Teño que lle dar algúns tiros máis. Moi bons días a todos. Comezamos o pleno ordinario deste mes de maio. O primeiro punto a tratar é a aprobación se procede da acta número 5 do ano 22 da sesión ordinaria celebrada o día 29 de abril de 2022. Hai algunha alegación, algunha intervención neste punto? Ti falaches co secretario? Sí, xa lle deixei. Eso xa se corrigeu, non, César? Sí, son 21, cando abandonaron a sesión son 21, vale. son 11, non 21. De acordo. Moi ben, pois entón vamos a votala. Voten, por favor. A ver, espera un momento. Iniciar votación. Espera. Ahora. Ben, decir que neste pleno faltan dúas personas, falta Román Santalla, que non vai vir, non? Alba, xa non ven. Falta Román Santalla e falta Karen, que está no do esmanamento dos Linden. Polo tanto, en vez de 21, somos 19 persoas as que compoñemos o pleno de hoxe. Polo tanto, votos emitidos 19, sí 19, non 0 e abstencións 0. Bueno, a ver, xa me deixa o sistema. Imos co punto 2. Decretos de alcaldía. Ten a palabra o secretario. Non pises que xa lle dou. Sí, ten a palabra, César. Bos días a todos. Señor alcalde presidente, dá conta da relación de decretos que dictou dende a data anterior convocatoria, que foi no mes de abril, ata o martes desta semana, que foi cando convocou. Teñen copia, quedan enterados. Se non teñen, poder obtela. Moitas gracias, César. Aquí non hai votación. O punto 3 é expediente de modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito número 5. Ten a palabra a concelleira de Facenda e teniente alcalde. Hola, bos días. Vai. Si, tes a palabra, Faz. Bos días. Bos días. No, pero por favor, a ver, en cada pleno que hacemos, dou a palabra desde aquí, non lle toquedes o aparato, que senón é peor. Eu xa vos dou a palabra desde aquí. Pero non lle toquedes ao chisme, non tedes que pedir a palabra para poñer no chisme. A ver. Ahora sí. Sí, claro, non ves o rojo. Sí, veña. Nada, neste punto o que presentamos é unha serie de investimentos que pretendemos que se leven a cabo e que van ir con cargo a remanentes de tesorería para gastos xerais por un importe de 1.852.183 euros. Esta nova consignacións que se presentan é que a intención de reforzar e complementar as accións que xa se aprobaron en plenos pasados e das que xa sodes coñecedores e que, en algúns casos, xa están en proceso de contratación para levar a cabo a súa execución. Todas elas, todas as que vamos a detallar, responden a necesidades prioritarias da nosa veciñanza e que, co criterio tamén deste grupo de goberno, nós estimamos que sí que son necesarios. Abranguen tanto departamentos como obras, comercio, cultura, patrimonio municipal, urbanismo, medio rural, parques e xardíns, investimentos que son tamén transversais a todas as concellerías. Vou a facer un desglose, aínda que xa o tedes tamén cada un de vós nos vosos expedientes,
Deste 1.852.183, unha parte vai para rehabilitación superficial das rúas de Lalín, como son as avenidas Xosé Cuíña e a Rúa Castelao, Memorias dun neno labrego, a Rúa C ou sustitución do pavimento dun tramo da Rúa X. Tamén hai un tramo situado entre a Rúa Luís González Taboada e a traseira dos edificios que van dar á Praza da Vila. Outro apartado destas actuacións é para mellorar a seguridade peonil en Saxán e a Ronda Leste por unha cantidade de 194.386 euros. Esta actuación trátase dunha construción de dúas sendas peonís para dar seguridade a varios viaria dos peóns que a diario que realizan ese tránsito. Outra incorporación vai destinada á mellora dos firmes en Zobra para dar por asfaltado os núcleos rurais de Zobra e Acevedo. Tamén se van a cometer diversas actuacións en parroquias do noso rural, como son retanqueo de muros en Moa e Parada, construción de muros en Cristímel e Ateán, a construción da ponte en Sestelo, a reforma do pontón en Vilar do Río, a construción de depósitos de agua en Cercio, Carballeda e Xastelodeiro, a rehabilitación de lavadoiros na parroquia de Bermés en Ois Grande, en Bustelos en Vilatuxe, ou a fonte de Bustelos tamén en Vilatuxe, a fonte do Camiño Real en Bermés, lavadoiro de Don Ramiro, lavadoiro do Losón e a fonte de Vilameá en Sello. Outro apartado fai en referencia para o suministro de biondas para mellorar a seguridade. Tamén vai destinado unha parte da compra dos inmobles da casa de Don Álvaro, neste caso é a cantidade que fai cubrir unha das 4 anualidades nas que se fracciona o pago deste inmoble. Tamén se contempla unha partida importante para a compra de terreos e parcelas con distintas funcións e en distintos enclaves. Por un lado, é no lugar de Eirexe na parroquia de Noceda, no lugar de Cercio, dúas parcelas na Ponte dos Cabalos, na parroquia de Parada, e tamén unha parcela importante para a compra das sauces. No Departamento de Comercio tamén vai destinado para toldos, fabricación, mantemento e montaxe de almacemento das aldeas de Nadal. Reforzarase tamén o parque móvil. Para a Romería dos Maiores tamén está previsto esta incorporación para as actuacións de Feira Deza e para mellorar a sinal mediante antenas parabólicas en algunhas parroquias que non teñen ou é moi deficiente. A Maiores tamén vai un suplemento de crédito para a modernización de multimedia no Auditorio Municipal, suministro de material de sendas e limpeza de cunetas e zaorras. Agordamos que o consideren necesario e que aproben e consideren como a nós necesario. Terminouche o tempo, Paz. Turnos de intervención. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Sí, bo día. Nós non imos votar nunca en contra de lo que sexan propostas de interés xeral e ben certo é que aquí varias das que vostedes propoñen son. Mais tamén hai algunhas cousas que nós non podemos e nos inhabilita a posibilidade de votar a favor deste expediente porque obviamente estamos en contra de onde se dirixe ese importe de cartos porque entendemos que non é nin a prioridade nin o momento nun dos casos e noutro desde logo un auténtico derroche, non? Refírome concretamente ao tema de mercar o da casa por 650.000 euros. Nós xa non é xa nin esta cantidade, senón que estaríamos falando seguramente que habería que engadirlle esta cantidade de 650.000 euros multiplicar como mínimo por 2 ou 3 para a súa posta en marcha, non? Polo tanto, entendemos que hai outras prioridades moitísimo máis urxentes para a nosa veciñanza que facer este tipo de gastos. Moitas veces é moito máis doado mercar un inmoble, o problema despois é rehabilitalo, mantelo, dotalo de persoal, etc. Entendemos que este non, desde logo, non é o momento
E, en segundo lugar, pois algo que nós fomos críticos desde o primeiro segundo, que é o de Mercalalín, que creo que a estas alturas ninguén dubida do seu fracaso, e que vostedes siguen empeñados, aínda fai pouco lle meteron outra cantidade, eu non sei a que responde exactamente que se lle sigue inflando cunhas cantidades tan importantes a este proxecto, porque despois, desde logo, non se reflite ningún tipo de resultados. Entón, non sei se os resultados se buscan é para outra cousa, pero, desde logo, para que os comerciantes teñan unha ferramenta útil para mellorar a situación, é máis que evidente que non está nin funcionando. E, por certo, eu insisto que non vexo que os cartos que aquí se aproban para Mercalalín vayan para Mercalalín. Eu, polo menos, así o percibo e o digo. Gracias, señor Francisco Javier. Javier, non. Francisco Xavier. Eu que pon aquí, ó. Non, pero pon Xavier, pon. Dixen eu mal. Por parte de Osoe, Alba. Alba Forno ten a palabra. Bueno, bo día a todos e todas. Hoxe ven a pleno unha modificación de crédito na que se mestura un pouco de todo, dende pavimentación de vías, accesos a núcleos, antenas para o terreno rural, etc. En moitas das actuacións que aquí se plantexan estamos, por suposto, de acordo, son moi necesarias, algunhas veñen de vellos, xa que os veciños e veciñas as están reclamando estas melloras dende fai moito tempo, pero nalgúnas outras partidas temos discrepancias. Poño, por exemplo, os 17.000 euros que se van a destinar, neste caso, á plataforma Mercalalín. Creo que é entendible que se errase nun primeiro momento, creendo nun modelo de promoción do comercio que non era o axeitado, e creo que así quedou demostrado. O que non chegamos a entender é que despois de varios investimentos a maiores do inicial nesta plataforma se siga metendo diñeiro a pesar de que non está dando froito ningún, ou polo menos é o que o comercio nos traslada e é o que podemos percibir ao entrar na páxina. En todo caso, gustaríanos saber se teñen algún tipo de cifras ou datos para volver a facer un investimento nada despreciable, por certo, nesta plataforma. Nas redes sociais, as últimas publicacións de Mercalalín son de decembro do 2021. Imos gastar 17.000 euros en algo que leva medio ano sin actividade nas redes sociais. Os seguidores que se indican na memoria indexada no expediente son inferiores a día de hoxe. Non sei se é porque os datos eran errados ou se é que foron baixando ante a inactividade das páxinas. E pregúntome, ademais, vendeuse algo a través deste portal? O comercio está contento con ele e co seu funcionamento? Utilízano? Igual se estes 17.000 euros se invertiran en dinamizar o comercio de outro xeito, diría mellor ao sector. E remato a primeira intervención dicindo que tamén veñen neste punto 30.000 euros para a modernización do sistema de audio e vídeo do auditorio, cofinanciado con fondos do Next Generation, e si, escoitaron ben, esos fondos dos Next Generation que sei que non ian chegar a Lalín de ningún xeito, os mesmos que nos plenos de outubro e novembro do ano pasado trouxeron mocións para chamarlle a atención ao Goberno Central porque aos concellos como o noso non ia chegar ningún peso. Por todo o que dixen antes, entendo que moitas das actuacións son moi esperadas e necesarias e, por suposto, estamos de acordo con elas e por iso non imos votar en contra, pero non é menos certo que tamén hai outras partidas das que xa falei coas que non estamos de acordo en absoluto. Por tanto, nós absterémonos na votación. Gracias, Alba. Por parte do compromiso, ten a palabra Teresa Varela. Bos días a todas e a todos. Nada, nos este expediente hai cousas nas que estamos a favor e hai cousas nas que discrepamos. Entón, por iso xa anuncio o noso voto que vai ser a abstención. A diferencia na forma de proceder nosa e a que facía a oposición cando nós fomos goberno é totalmente diferente. Vos traía por rutina, votabades en contra dos expedientes das modificacións de crédito, cando estes expedientes de modificación de crédito só sirven para atender as necesidades dos veciños. Nós non facemos eso, non é o noso tipo de facer política, é dicir, estes son proxectos que podemos estar máis ou menos de acordo, que nós faríamos outras cousas ou non, pero, sin embargo, non imos votar en contra destas cousas. Aquí neste expediente, como xa ben se dixo desde as bancadas da oposición, tanto polo Bloque como polo PSOE,
Nos ca compra da Casa de Álvaro sí que estamos de acordo, consideramos que non é o momento axeitado para facelo, porque a maiores isto supón que imos ter un endeudamento a maiores 3 anos máis, porque se vai pagar a plazos, co cual incrementamos a deuda, pero este ano xa se pagou primeiro. Entonces quédanos outros 3, entón o Goberno debería cambiar nas urnas en maio do ano que ven, co cual o Goberno que o colla xa ten 2 anos que seguir pagando isto. Despois non é só adquirila, o problema é que hai que rehabilitala e hai que poñela para poder usar. Iso vai levar un custo económico moi elevado, en torno aos 2 millóns de euros. Hai arquitectos que xa se pronunciaron neste sentido e o señor alcalde xo sabe. Entón, volvemos ao mismo, en gastar nun momento que ao mellor non é o proxecto prioritario. En canto á plataforma online Mercalalín, ingresarlle eses 17.000 euros, eu, que todos nos coñecemos, son de mercar no comercio de Lalín. Preguntei en varias tiendas, porque sí que accedín varias veces á páxina, para mercar desde a páxina, porque moitas veces é cómodo. Non é unha páxina que a mí me resulte moi cómodo, a mellor é que non estou familiarizada tamén, porque prefiero o cara a cara e o trato co comercio. Eu creo que, e estes días preguntei nas tendas, e sí que me sorprendeu que nas tendas todas que preguntei, ningunha vendeu nada a través da plataforma. Pregúntolle se lle constan que alguén o vendeu, e todos me dan o mismo exemplo dunha tenda que só vendeu 2 cousas. Entonces, eu creo que a repercusión de retorno, de volta, desta inversión é nula. Entón, se algo non funciona, eu creo que ao mellor habría que pensar noutra cousa. E hoxe en día, todas e todos, se queremos comprar no comercio de Lalín, casi todos teñen unha páxina web propia, móvense moi ben nas redes sociales, e eu creo que eso sí que lle está xerando un retorno a esas tiendas. Entonces, ao mellor habría que invertir, pois, axudarlle a eses pequenos comerciantes que non teñen ao mellor a súa páxina web todo o ben que se debería, e non seguir invertindo nun proxecto que non funcionou. E é tan fácil como ir tenda por tenda e facer a mesma pregunta que fixen eu, é dicir, e todos che poñen o mesmo exemplo, que só lle constan 2 ventas que se dixo nunha reunión, e os outros dinche todos que nadie vendeu a través deso. Entonces, eses 17.000 euros invertidos en outro tipo de axudas ou en outro tipo de liñas tería unha repercusión moito máis beneficiosa para o noso pobo. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, Teresa. Maripaz ten a palabra, tenente alcalde. 3 minutos. Ben, o que recollen estas 26 partidas, e, bueno, e queda refrendado tamén polo discurso de cada un de vostedes, pois, bueno, son as actuacións que se van a levar tanto no casco como na zona rural. Ese é o criterio, que haxa un equilibrio entre as dúas partes. Coinciden os 3 no Mercalalín. Ben é certo que hoxe non está a compañeira responsable desta área, pero, bueno, ela sí o fará, como xa o fixo con anterioridade, valoración do que foi a primeira implantación do Mercalalín, e ao igual que tamén se fará un análise desta nova volta de levar a cabo o Mercalalín. Si se fai, cando se lanza algo, todos coñecemos que hai que generar non a necesidade, aquí xa había unha necesidade latente, unha necesidade que se incrementou máis a raíz da situación que todos vivimos da COVID, e que se considerou que era un mecanismo para darlle ese pulo que o comercio necesitaba. Pasada esa fase, seguimos pensando que hai que seguir fomentando ese uso, quizá ao mellor non ten o aproveito e a rentabilidade para cada un dos comerciantes que esperamos, e que sexa o obxectivo que se cumpla, que se fará nesta segunda volta de seguir tendo vixencia o Mercalalín. Non cabe dúda que, como calquer medida que se implanta, farase esa análise, e no caso de que se necesite incorporar melloras para que redunde, porque o obxectivo neste caso é único e clarísimo, que é a mellora do noso comercio de Lalín, facilitar as compras, que se compre aquí, que o que se invista, o que se invirta toda a xente na compra, que quede en Lalín,
e, desde logo, a ferramenta así o cumplo. Agradecer tamén o bo entendemento que tuveron con estas partidas, con esas pequenas discrepancias. Hai que tamén decir que moitas veces as compras teñen un momento e ese momento hai que aproveitalo e, bueno, este goberno gestión non lle falta. Polo tanto, o que veña a continuación de aquí, pois xa se verá e xa somos conscientes do que estamos facendo e seguramente que quedará ben atado e non generará maiores trastornos, senón que será patrimonio municipal para uso e disfrute de toda a veciñanza. Non teño nada máis que aportar. Gracias, Paz. Paco, tes a palabra. Paco, tes a palabra. Sí, moi breve. Eu quería facer unha pregunta. Cando foi o último pleno onde se trouxe unha aportación e a cantidade que se fixo para Mercalalín? Paz? Non sei. Por decirche unha data e decirche equivocada, prefiro non decirche. Vale. E a cantidade tampouco se lembra. Vale. Mire, se nun ano xa trouxemos aquí a aprobación de 24.000 euros para Mercalalín, a mí me gustaría que alguén deste pleno que me dixera se foron 24, se foron 20, se foron 17, os que foran, en que se invertiron. Que un só comerciante se plante neste pleno e que diga, pois eu notei esos cartos que se lle pagaron a tal empresa, pois que me beneficiaron nesto. Eu, de verdade, cando todos e todas os que estamos aquí sabemos que é unha ferramenta completamente inútil, que non cumpliu ningún dos obxectivos para que se creou, eu, de verdade, basta xa de malgastar os cartos dos veciños de Lalín, porque todos e todas sabemos que non estamos axudando o comercio de Lalín e o que estamos dilapidando é outros 17.000 euros máis. Eu creo que hai que ser realistas. É que vostedes, insisto, eu pido explicacións de onde se invirten os cartos que se trouxeron aquí. Non fai moitos meses, en que se invertiron e estes tamén en que se van invertir. E, desde logo, xa non digo en beneficios que trouxo, porque non hai ningún. Eu creo que cada día que pasa, se cotizara en bolsa, obviamente xa estaba expulsado da cotización este valor, porque non vale absolutamente para nada, e así, eu creo que non hai un só comerciante en Lalín que diga o contrario, non? Por lo tanto, se xades serios, invertides estes cartos no comercio de Lalín, contaredes con o noso apoio, pero en cuestións que, desde logo, lle sexan beneficiosas para o comercio, pero non en plan malgastar. Non sei por que a certas empresas para darlle estes cartos. Que, insisto, que me gustaría que me explicaran en que se gastaron. Se alguén o sabe neste pleno, Estame sobrando tempo hoxe. Termina xa. Sí, Alba, ten a palabra. Nada, vou ser moi breve. Se o obxectivo de Mercalalín, como dixo Paz, é facilitar a compra e axudar ao comercio, en 2 anos non logrou nin facilitar a compra por parte dos consumidores, nin facilitar a venta por parte dos vendedores, e o comercio non entende que esta ferramenta lle está axudando en absolutamente nada, algo falla. É dicir, os obxectivos para os que estaba diseñada non están funcionando. É de verdade que eu non entendo como nos poden estar dicindo aquí que ímos meter 17.000 euros máis a Mercalalín cando levan 6 meses sen facer ningunha soa publicación nas redes sociais da plataforma e que as teñen absolutamente abandonadas e que eu creo que nin eles mesmos creen niso. E máis cando fai, o que se dixo, un ano que se invertiron outros 24.000 euros máis. É que non é serio, eu creo que non é serio. E, por certo, que antes non me lembrei de comentalo, tamén vai nesta modificación de crédito, van varias pavimentacións de rúas ou de vías públicas,
entre elas a da Xosé Cuíña, e gustaríanos saber como está o proxecto do DUSI, e lembrar, por certo, que levamos 4 anos dende o 2018 pasando por fochancas nesa rúa, porque daquelas o PP, xunto co Tránsfuga, impediron unha modificación de crédito para pavimentala. Sei que daquelas non lle facía falta. E remato. Moitas gracias. Teresa Varela ten a palabra. Rafa. Rafael. Gracias. Queda ben claro por parte de Compromiso, xa deixamos públicamente que non estamos a favor da compra da casa de don Álvaro. E sei que, ademais, no punto de vista de sucesións, unha das propietarias da casa, coñecida en Lalín, unha persona moi respetada, chamada Tatala, que creo que coñecemos moito, creo que deixou dito que lle gustaría que ese inmueble que fose destinado a algún día que fose parte do patrimonio dos lalinenses, é dicir, que o adquirise o Concello. Dito iso, eu teño que decir que tamén na vida privada, do punto de vista empresarial, estivemos vendo ese inmueble e a verdade é que a parte de arriba ten un nivel de un estado a día de hoxe que mandamos ali dous arquitectos prestixiosos que coñece tamén o señor alcalde, que me consta que o respeta, e fixeron unha valoración de que eran para a rehabilitación que eran necesarios casi 2 millóns de euros. Non chegaba, pero casi 2 millóns de euros. Eu sei que el ten un compromiso por parte da Xunta de Galicia de polo menos unha partida importante, pero son cartos públicos. Eu sempre digo que decía, vostedes son dun partido conservador, unha das súas referencias, polo menos para o señor Aznar, era Margaret Thatcher, decía que non existen os cartos públicos, que son os cartos dos contribuintes, que son cousas diferentes. Bueno, pois estos son cartos públicos, tanto os da Xunta como os do Concello de Lalín. Por eso nos parece excesivo en momentos tan complicados nos que, cando eu vou a reunións ou con Cáritas ou con Vencer, dignos que están aumentando exponencialmente os casos de persoas que teñen necesidades en este pobo, non? E seguramente coa crise que ven aí, coa posible recesión, isto vai seguir incrementando. E entón, eu digo que estamos a favor de mercar esta casa, que se ben claro, pero si digo que o mellor que non é o momento. Non sei se pode facer algún tipo de aluguer da casa con opción de compra para máis adiante, pero en este momento investir en 4 anos 650.000 euros a min pareceme que roza o indecente partindo da base de que se fai de boa fe, é dicir, é un inmueble que, insisto, que é interesante, igual que me parece o Cine Balado. Reúnme varias veces con directivos da banca e falaban de uns 300.000 euros negociables hasta 250.000. Eu creo que é un inmueble que ten que pasar a formar parte algún día tamén do patrimonio municipal. E, polo tanto, por isto é o noso sentido do voto. E o de Mercalalín, bueno decir vulgarmente, non hai por onde collelo. Non está hoxe a señora Fernández, pero dígolle directamente ao goberno, aínda que Begoña me está torpedeando a intervención, pero dígolle claramente que non é, señores, o momento de investir no que non funciona, senón que afianzar o que evidentemente aínda funciona. Nada máis. Moitas gracias, señor Cuíña. Ben, traemos unha modificación de 1.852.000 euros, donde de 26 apartados, pues cuestionan dous. Bueno, tampouco é tanto, é dicir, menos mal. Cuestionan o da compra da casa e, máis, cuestionan o de Mercalalín. Con respecto a esas dúas cousas, teño que lle decir que non puxen o tempo. Sí. Bueno, que me parecía. Quedanche 2 minutos. Non. En primeiro lugar, a compra da casa de don Álvaro terá que vir a pleno, porque a compra, de momento, o único que hai é un documento que firmei eu, como alcalde de Lalín, co representante da familia, da propiedade, e que, obviamente, agora hai que fazer todo o expediente para materializalo e ten que volver vir a pleno, porque ao ser unha compra plurianual ten que vir a pleno. Mire, sobre a oportunidade da casa ou non, é ahora ou nunca. Vostedes poden presumir de ter información privilexiada, eu tamén a teño. Entón, eu falei con quen tiña que falar, que ten que ver realmente co funcionamento desa familia, querían vender a casa, ahora querían a vender,
e querían a vender, e se non é a nós iba a ser a outros. Entón, isto si se escapaba ahora, nunca máis volvería a ser para o Concello. Nunca máis non, durante moito tempo non volvería a ser para o Concello. Eu prefiro que esta casa sea para todos os lalinenses, que non para un. Sobre o particular de que a casa vale máis ou menos, home, é opinable, pero é o que dicen os técnicos de aquí e o acordo que demos chegado ca familia. Eu podo decir que desde que se nos dou, digamos, o ok de palabra hasta que firmamos o documento, foron moitas as peticións e as presións que tuvo esa familia para comprarlle a outras persoas. Que eu saiba polo menos tres, que eu saiba. Desde que se dixo, desde que saleu na prensa, públicamente, pois houve polo menos intentonas de deixarnos sin ela. Bueno, eu a persoa que tratei, creo que é unha persoa seria, reputada, e obviamente nin se o cuestionou, porque ademais é certo que querían que fora para o Concello, tamén hai que dicilo. En condicións iguales iban nos dar o dereito de tanteo, porque ese era un compromiso que tiña pois, a persoa que leva eso conmigo, de que se alguén a quixera comprar, antes de comprar, que íbamos ter pois, un dereito de tanteo. Por lo tanto, eu creo que o momento é ahora. Sobre o arreglo depende do que se queira facer. Se ti queres facer un chisme de lujo ou tal, con habitacións e tal, é moi costosa. Para facer o que nós queremos facer, en principio, pois non ten por que ser tan costosa, que é unha oficina de turismo, que... Non teño nin idea porque non falei con ningún arquitecto, pero en todo caso, eu das palabras fíome, eu fixen un trato con Román, se nós comprábamos a casa, a Consellería de Cultura arreglaba. Por lo tanto, poñerémolo no tema a Román e seguro que o fará. Sobre a plataforma Mercalalín, sin dúbida a plataforma Mercalalín podía funcionar moito mellor. Eu non estou nin moito menos satisfeito co seu funcionamento, pero en canto que a nova directiva da AD xa temos falado a posibilidade de sentarnos con eles e facelo con eles a medias, porque eu creo que aí a única posibilidad que pode funcionar é así. E o resto dos investimentos, pois bueno, vamos comprar moitos terreos, que son importantes, na Ponte dos Cabalos, en Noceda, en varios sitios, Ponte dos Cabalos, en Cercio, ali onde a iglesia, que tamén saben que hai un problema que non hai ali moito onde aparcar, e logo imos arreglar dúas pontes importantes, e sobre todo en pavimentacións, que aquí pavimentacións traga o que se lle bote máis, metemos en pavimentacións de distintos tipos máis de 800.000 euros en pavimentacións. Entón, a ver, de 1.800.000, pois cuestionados 160 máis 20, cuestionado uns 180.000 euros. 180.000 euros é o que estades cuestionando. Sí, pero a da casa ou se compra ahora ou se perdemos. E tampouco quero decir aquí públicamente nin quen estaba interesado nin non, pero é que se non se compra ahora, boaba. E eu quero que sea para todos os lalinenses. As oportunidades son cando son, ou a pillamos ahora ou non a pillamos nunca. Con que a comprar a alguén, olvídate. Con que a comprar a alguén, olvídate. Algún quería comprar para arreglala e arrendarlle ao Concello. Falou comigo. Así que compraste a casa, sí. Pois quería comprar eu. Pero para que queres esa unha casa? Quería para comprala, para arreglala e arrendarlle ao Concello. Pareceme ben. E a persoa esa, moitos non, pero algúns de vos coñecedela. En fin, o Concello ya alquilaba. Vamos a votar. Votamos. Votamos todos, sí. Votos emitidos 19, sí 10, non 0 e abstencións 9. Queda aprobada por maioría. Imos co punto 4, recoñecemento extrajudicial de créditos número 17. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Este expediente trátase, por un lado, de levantar a nota de reparo sobre 3 facturas que son de suministros de consumos eléctricos por un importe de 8.629.888 e, a continuación, aprobar o recoñecemento extrajudicial que conforman estas 3 facturas por este importe mencionado. Son 2 facturas de Naturgy e unha de hidroeléctrica de Silleda. Nada máis, non teño... Moitas gracias. Paco, non interves? Vos intervides? Sí. Ten a palabra Alba. Bueno, vou ser brevísima.
un pleno máis veñen facturas daquela maneira para levantar reparos. Vin estes días na prensa que en Pontevedra o partido da oposición, neste caso o PP, acode á xusticia por unhas cantas facturas de limpeza que ademais teñen que ver coa pandemia, que se abonaron sen contrato, e pregúntome eu que teríamos que facer nós aquí en Lalín con milleiros de euros pagados deste xeito. En fin, vemos como están a facer de un trámite que debería ser algo extraordinario, algo habitual, están a convertelo no pan de cada día. E só vou dar un dato, creo que é esclarecedor e cada un que saque as súas conclusións. A falta das xuntas de goberno da metade do mes de abril e de todo o mes de maio, no que vai de ano 2022, foron 429.418 euros o importe das facturas que lle tuvemos que levantar reparos. En total, 216 facturas en 4 meses e medio. E remato. Moitas gracias. Teresa, ten a palabra. Sí, colleume o argumento, Alba. Eu teño unha especial boa relación co Partido Popular da cidade de Pontevedra, polas persoas, non pola organización que a respeto. E a miña Pepa Pardo, do Partido Popular, decía, e sale aquí o titular, levará a autoridade competente as irregularidades detectadas en facturas do goberno local. Por cuestións que aquí levamos este mandato bastante máis, o se co dato que aportou moi ben Alba, bastante máis de 3,5 millóns, casi 4 millóns en facturas reparadas a día de hoxe, non? Eu quero lembrar que no pasado mandato vostedes pedían facer unha selección de facturas, unhas as aprobaban, outras non, en función de se as empresas eran de Lalín ou eran de fora. Algún exconcelleiro dime que non sabería a día de hoxe con que cara se presentaría aos plenos para ter que defender esta cuestión. Teñen sorte, sobre todo algún concelleiro, que nós non judicializamos a vida política, ni moitísimo menos, pero o Partido Popular, ao que vostedes siguen pertencendo de momento, o da cidade de Pontevedra está anunciando medidas judiciais precisamente pola reiteración e creo que comparado co que está pasando en la línea é pecata minuta o que denuncia Pepa Pardo, non? Vostedes verán, eu non sei se as reglas de xogo son exactamente iguais para uns e para outros. A min o que me din persoas do Tribunal de Contas é que ten pouco pase isto coa reiteración que teñen no tempo. Os informes da intervención son absolutamente demoledores en este sentido. Estánlles advertindo semana tras semana desta circunstancia. Se aquí tivésemos, eu que sei, por inventar, digo, algún, eu que sei, non adscrito, algún tránsfuga, disposto a facerlle traballo sucio á oposición, cousa que nunca pasou no Concello, pero mellor, non sei, no futuro pode pasar, non? Pois o mellor isto levaba na xustiza e vostedes tiñan un problema con esta cuestión. Pero, insisto, parece que cando goberna o Partido Popular pode facer o que lle veñan gana e cando está na oposición ameaza con accións judiciais como pasa na cidade de Pontevedra por parte do señor Domínguez, da señora Pardo, do señor Juncal, os que aprecio moito, pero dende a distancia ideolóxica, non? Nada máis. Ben, aquí o que se trataba é de dúas facturas, que unha é de Naturgy, porque sabe perfectamente os presentes o que pasa cas facturas eléctricas, unha de hidroeléctrica de Silleda e outra é de Naturgy. Son as facturas que traemos hoxe aquí. Escoita, esas son as facturas que traemos hoxe aquí. E é do que se trata o punto do orden do día. Que podemos incorporar un montón de cousas? Sin duda. Podemos incorporar o que nos dé a gana ao debate. Vostedes son moi libres, pero que ten que ver eso con outra cousa. Fíanse de Pontevedra. Mire, o Concello de Pontevedra fixo unha calle, inaugurouna públicamente e 2 meses despois adjudicouna. O Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular levou no xulgado. Pois perdeu o Partido Popular. Vale? Fíjase, eu dixe... Bueno, sí, perdona. Daña o Concello se fora como usted dicía. O Partido Popular de Pontevedra é para meterlos nunha reserva índia. Perdome, no. Quero dicir que adjudicouse unha obra 2 meses despois ou 3 de haber acabado, Paco. No, pido perdón por comparar con amigos míos. O Partido Popular de Pontevedra non ten nada que ver. Mire,
Eu que lles digo é que, a ver, estamos falando do reconhecimento extrajudicial de dúas facturas de luz que saben o que pasa cas eléctricas. O das eléctricas é un mundo aparte que o conocen perfectamente porque o estarán sufrindo, supoño. Facturan cando lle peta, cando lle dá a gana, como lle dá a gana. Bueno, pois é o que temos. É como enganchados á luz temos que estar. Vamos a votalo. Tamén. Non, eso tamén pasaba no pasado mandato, pero no pasado mandato nós éramos a oposición e agora somos goberno. Entón, o papel que estábamos facendo nós, facéndolo vos, e viceversa. Entón, que ocurre? Nós polo reconocimiento, nós protestábamos polo levantamento de reparo, pero levámonos algunha vez ao xulgado por eso? Non, ben, non sabes, porque eso sabíamos que non tiñamos. Bueno, xa veremos. Ben, votamos entón, por favor. Voten. Estamos falando de este dúas facturas. Alba, non entrou o teu voto. Ahora sí. Paco, ti votas ou non? Era o de reparos, o de reparo. Votos emitidos 19, e si 10, non 5, 4 abstencións. Apróbase por maioría. Imos co punto 5. Modificación ordenanza reguladora, municipal reguladora do precio público para a prestación de servicios nas instalacións deportivas municipales do Concello de Lalín. Ten a palabra Maripaz, concelleira de Facenda. Bueno, enténdese que hai un interés público na eximencia do pago para o ano 22, en principio nos sucesivos tamén, para os usuarios das instalacións da piscina exterior. Para isto, bueno, tense en conta e tivos en conta tamén para facer esta proposta o perfil das persoas que maioritariamente acuden ás piscinas e que son familias e usuarios de menor renta. E, polo tanto, estando esta maioría de persoas as que utilizan as instalacións en período estival, estivamos necesario traer a pleno esta modificación. Polo tanto, o que propoñemos é a modificación da ordenanza municipal reguladora do precio público pola prestación de servicios nas instalacións deportivas municipais do Concello de Lalín, e quedarán exentos de pago as persoas que ali acudan a partir agora xa dos meses vindeiros. Polo tanto, o que se suprime é o anexo 1 que fai referencia ás entradas diarias en todos os conceptos que aparecen recollidas así nesta ordenanza, que fan referencia á piscina exterior de adultos, a piscina exterior de menores de 16 e maiores de 59 anos e tamén o bono familiar da temporada para familias con escasos recursos. Isto, unha vez que pase aquí a aprobación do Pleno, pois saiga publicado no boletín da provincia, pois estará no tabuleiro durante os 30 días e logo xa entrará en vigor. Nesta primeira intervención, pois non teño nada máis que aportar. Intervencións? Paco Vilariño, ten a palabra. Non. Nos estamos de acordo e imos votar a favor. Alba, ten a palabra. O mesmo, nós estamos de acordo e votamos a favor. Ben, pois entón votamos. Fernando, non entrou o teu voto. Fernando. Fernando, dalle aí. Ahora sí. Votos emitidos 19, si 19, por lo tanto, unanimidade, apróbase, teremos as piscinas de fora gratis este ano. Vamos co punto 6.
Porque a nosa idea xa saben que é facer unha piscina nova fora. Porque a piscina de fora ou se arregla, e se lle mete un arreglo considerable, e incluso se amplía, ou se non... Perdón, non falan desas obras agora como ano pasado, Non. Eu só aviso. Ahora non. Digo que a piscina fora é cativa. Pero foi cativa desde hai moito tempo, non é de agora. Imos co punto 6. Vamos... No, que cando ti eras pequena era outra. É fonda. Que queu ali un botando os fuegos e casi a fogo o señor, e nós sin sabelo. Imos co punto 6. O punto 6 é a declaración de deserto expediente de contratación de operación de crédito lotes 1 e 2. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Este expediente ten un antecedente, como todos coñecemos, no Pleno Municipal do 24 de febreiro aprobouse o expediente de contratación da operación de crédito de inversións do orzamento municipal do ano presente, do ano 2022, por un importe de 6.908.011,82 euros. Posteriormente, a Mesa de Contratación, o 6 de abril, declarou a inadmisión das ofertas presentadas para os lotes 1 e 2, porque as ofertas que se presentaron foron presentadas, valga a redundancia, fora de plazo. No anterior pleno xa falamos tamén deste expediente. Entonces, o que se propón a este pleno é por aprobar e recoñecer que este expediente de contratación recolle e está tramitado como así explico, e esta operación queda deserta. E o que se trata é de que, unha vez que se adopte este acordo neste pleno, pois se publique no perfil de contratante declarando esta adxudicación deserta polo motivo que expliquei. Aproveito tamén este momento para indicarlles que onte, 26 de maio, celebrouse a mesa de contratación e un dos expedientes que iba a esta mesa de contratación pois era novamente a adxudicación destes dous lotes 1 e 2. Xa lles podo afirmar que se presentaron 3 entidades bancarias, a banca CaixaBank e Santander. Polo tanto, non é presumir, pero é resaltar a xestión e decirlles a vostedes o que no anterior pleno nos manifestaron rotundamente de que non había ofertas que estuveran interesadas en presentarse ao Concello de Lalín. Queda unha vez máis manifestado e demostrado que as ofertas foron presentadas e foron presentadas fora de plazo. Cando hai feitos, pois é a mellor forma de demostrar o que se está facendo, non é a veces falar por falar. Non teño nada máis que aportar nesta primeira intervención. Gracias, Paz. Paco Vilariño, ten a palabra. Bueno, eu non iba a intervir, pero claro, é que Paz a min é que... A ver, Paz, é verdade que non iba a intervir, pero claro, que ti digas que presumides... Non dixo que presumías, dicía que nos presumistes vos. Non, claro. Que non nos daban crédito. Que presumides da boa xestión. A ver, se isto ven aquí é porque cando se fixo a oferta houbo cero. Home, es que vayan fora de plazo, agás en certos contratos menores que falaremos despois, non contan. Vale? Entón, en prazo, cero. Que eu admito que me parece moi sorprendente que non houbera ofertas, e claro, non falamos dunha empresa de Valencia, que son dous amigos, falamos de entidades bancarias que, home, saben ler un boletín, saben os plazos, verdad? De números saben, non? Entón, home, eu creo que non as busques, digo, foi nefasto e vergonzoso. E eu, insisto, non entendo como as entidades non lle pode interesar, por iso para min foi moi sorprendente, e agora que se presenten 3,
pois tampouco é para tirar bombas, pero non creo que sexa pola vosa xestión, porque ademais, como ti dís, se outra vez se presentaron fora de plazo, pois, bueno, será que as entidades bancarias pois destacan por ser inútiles funcionais e non saben ler os boletíns e os plazos nos que se moven, e neste caso, pois, houve, non sei, contratarían xente especialista en saber cando se abren e se pechan os plazos para presentar ofertas. Pero, hombre, non nos tomedes por pardos. Creo que entendiches mal o que quixo dicir Paz, porque Paz non falou de presumir de que non fixemos gestión para que viñeran as empresas. Falou de que... Sí, textualmente, é que o apuntei porque o dixo textualmente. Tiñamos solvencia, por eso se presentan tres, o banco non se presenta para perder cartas. É que o dixo textualmente que o apuntei, por eso cando... Sí, textualmente, se non está o vídeo para verlo. É igual, é igual. Veus arriba, non pasa nada. Alba, vos, quen fala? Ti, ten a palabra, Alba. Eu nada, vou ser moi breve tamén. Parece un pouco raro que queden desertos os lotes, sobre todo nesta época na que estamos acostumados a que calquer banco ou caixa teña persoal específico, cualificado e dedicado exclusivamente a ofertar créditos tanto á empresa privada como á administración pública, co cal é moi raro ou estrano que se lle pasen puntos tan importantes como as datas ou os prazos. Igual é que non lle interesaba. A ver se ao mellor o collemos por aí. En definitiva, eu creo que nos temos que quedar co tema de que con todos estes créditos que están a contratar o Concello, os larinenses teñen que ter en conta que cando vostedes entraron no goberno non tiñan débeda prácticamente, e cando vostedes se vayan, pois van ter unha débeda dunha cuantía canto menos elevada. E remato. Moitas gracias. Por parte do compromiso, quen fala? Se quere decir varias cousas. Sí, quere decir varias cousas. Bueno, como vamos unha semana de viaxe a Argentina, o señor alcalde máis eu xuntos, non teño moitas ganas de agrear o debate porque tampouco é estar unha semana xuntos levándonos mal, non? Entón, polo tanto, este pleno penso estar tranquilo con el, pode estar tranquilo o resto do pleno. Eso. Ao que vou, será o titular, bueno, será un deles. Ao que vou é que, miren, dixeronme que onte dixera... non te preocupes, eu espero o que faga falta. Digo porque só che dá cando estou eu, será alerxia, claro. Mira que non levábamos ben. Bueno, estornude vostede o que considere, non hai problema. Miren, quería decir, señor Crespo, que me dixeron que vostede onte en Radio Lalín dixera que eu mentira co das entidades de crédito. Vou dicir dúas cousas. Ratifícome absolutamente no que dixen no seu momento. Eu non dixen que non querían ir ás entidades de crédito, senón que algunhas entidades de crédito me constaba que non vían a operación, dende un punto de vista da solvencia. Ratifícome no que dixen. Sabe vostede que pola miña vida privada, un grupo empresarial máis ou menos importante, home, algo de relacións coa banca teño, E o que lle digo é que a mí me transmitiron que na cuestión do Concello, casualmente as que non se presentaron, non o vían. Punto 1. Punto 2. Querolles lembrar, e aquí está a interventora accidental, que é unha persona que sempre digo que teño o máximo respeto polo seu traballo, que sabe que cando fomos con 1 millón de euros a petición de crédito precisamente para os fondos EDUSI, presentáronse absolutamente todas as entidades de crédito que teñen sede en Lalín. Todas. Non é o caso desta. Eu alégrome que haxa bancos dispostos a darlle crédito ao Concello de Lalín. E sinto que non sexan todos. Isto quede claro. Porque me di xestión. O que había que falar aquí mal é de mala xestión interna daqueles que se presentaron teóricamente fora de plazo. Non creo que se deba a súa xestión, señora Tenente de Alcalde, de que os bancos poidan ver interés ou non en unha operación de crédito. Non sei se que ten pouca experiencia na vida na empresa privada ou non, que non o sei, pero así non lle funcionan as cousas cos bancos, que quede ben claro. E despois, presumir, como escoitei tamén que presumiron vostedes da solvencia do Concello de Lalín, punto 1, alégrome. Punto 2, nas condicións que entramos no ano 15, pedir un crédito de 9 millóns de euros sería ciencia ficción, de 7 millóns de euros, sería ciencia ficción. Grazas a que o Concello de Lalín quedou inmaculado dende un punto de vista da tesorería e da solvencia, hai entidades que lles pode interesar a día de hoxe este crédito e outras polo que se ve non. Pero que non consinto, sei que non foi de mala fe e que é política, señor Crespo, sei que non foi de mala fe, que é política e que diga que eu mentín, porque eu non mentín en absoluto. Ratifícome letra
por letra, fonema por fonema, do que dixen porque me consta, absolutamente. E nada máis, moitas gracias. Non pasa nada, que non estaba mandando ningún WhatsApp. No. Ben, eu se queren, para non alargar moito o pleno, cerramos o debate, presentáronse. A ver, vostede sabe como a min, Rafael, que, a ver, o Concello de Lalín é un concello solvente para calquer banco. Outro casa, usted sabe como a min tamén que hai bancos que non lles interesan as entidades e as administracións. E non se presentan. Imagínese, por exemplo, escoita, hai bancos que non lle interesan. A ver, mire, escoite, mire, vamos a ver, os bancos, dependendo para o que, dase conta que as ofertas que nos fan, xa se verá, pero as ofertas que nos fan van por baixo de, é dicir, prestan nos cartos a un interés ridículo. Sí, pero xa se verá no que vamos a xudicar, xa se verá. Quero dicir que neste momento o que pasou foi que as entidades bancarias, sabe vostede que esperan a última hora para ofertar, porque se hai máis plicas, fago unha oferta, se hai menos plicas, fago outra. Iso sabe que é así. Entón, que ocorre? Esperan a última hora e despois, porque unha non entrou por, creo que 3 segundos, 3 segundos, e da outra vez. En todo caso, sí, porque, pero 3 segundos é como se fora un mundo, non? 3 segundos ou 3 minutos non me fa caso. Entón, quero dicir que o Concello de Lalín é unha perita en dulce para calquera administración, perdón, para calquera entidade bancaria, sin duda. Eu creo que ahora mesmo a solvencia dos concellos galegos, houbera que poñela, digamos, houbera que facer unha lista de solvencia, desde logo, no tercio máis solvente de Galicia está Lalín, sin dúbida. E pois eu xa lle dixen, quero yo repetir por favor, para que quede claro como vamos a facer, porque depois vai parecer que parece unha operación de ingeniería. E quero que pedir, mire, nós pedimos agora moito crédito para poder ter dotación presupostaria para axudicar cousas que son ou ben compromisos electorais ou ben cousas que nos pediron os veciños. Pero para o ano que ven, cando teñamos os remanentes, que imos ter remanentes, home, eu non sei, pero eu calculo que bastantes, calculo que bastantes. Nós, o que vamos facer, xo dixen que vou amortizalo, é dicir, é que os bancos non poden estar moi interesados porque eu non engaño a ninguén. Escoite. Cantos xuros vas pagar e cantos públicos por aseguro, non sei exactamente, eu sin calculalo. Escoite, mire, eso non é así, porque se non fora, a ver, se non se pide, a ver, se non se piden, a ver, pois xa verás como é a operación. Bueno, xa verás como é, xa se verá, non sei, de momento abrirnos a primeira mesa de contratación, xa se verá. Eu que lle quero dicir é que, a ver, para poder contratar cousas como as que vamos contratar, necesitamos ter dotación presupostaria, porque a lei estatal é así, senón non faría falta, porque iríamos sobre a marcha se fóramos como unha empresa, pero non somos unha empresa, obviamente, somos unha administración. Entón, necesitamos ter o crédito. Pero eu xa digo que, conto, cando fagamos a liquidación do ano que ven, xo anuncio para que digan, agora, os remanentes, vou nos dedicar todos os que podo, e se podo todos, a amortizar a deuda do Concello, a que nos quedou dese millón de euros que pediron vostedes po DUSI, e a mala nosa, con que poida vou amortizar toda, xo digo. Por iso os bancos non están moi interesados porque eu fixo no público. Eu fixo en público que, po ano, se podemos amortizamos un montón de crédito. Entón, pedímoslo agora porque é necesario para adxudicar as obras. Pero cando veña o remanente do ano que ven, amortizámoslo xa. Por lo tanto, concho, eu estou dicindo, non estou contando unha película, estou dicindo que imos facer. Entón, cando cheguemos a maio do ano que ven, veremos a deuda que ten o Concello de Lalín. Verémola. Entón, que importa que eu se pido agora 6 millóns de euros, en marzo o devolvo? Eu sei, pero ainda así, dependendo dos remanentes que haxa, todo non, eu non digo todo, digo unha parte importante. Todo non se pode amortizar, unha parte importante sí. Bueno, vamos pedir este crédito, presentaronse 3 empresas solventes, que son Santander, a Banca e a Caixa. Son as 3 que se presentaron.
CaixaBank, bueno, CaixaBank son tres empresas solventes, tres solventes de sobra. Perdón. Aquí a votación era para anular. Como é aquí o sentido do voto, César? Para declarar desierto. A proposta? Declaración de deserto expediente. Isto hai que votarlo realmente? Sí. Pois non ten moita lógica, En fin, votemos logo. Declarar deserto. E logo se non declaramos non queda. Non pode seguir tramitando por ordenanza. Pois, bueno. Teresa, non entra o teu voto. Alba e máis Mariluz tampouco entra o voso voto. Ahora sí. Alba, ahora sí. Estamos todos. Votos emitidos 19, si 10, non 0 e abstencións 9. Apróbase por maioría. Punto siguiente. Amortización da plaza de auxiliar administrativo do urbanismo contemplada na RPT 2023-2022. Ten a palabra a concelleira de Persoal. Bueno, pois este expediente temos que traerlo aquí en cumprimento da normativa e seguindo as indicacións dos técnicos municipais. Isto tamén garda relación e é motivado porque en diciembre entrou en vigor a Lei 2021 de reducción da temporalidade das administracións para dar cumprimento a esa lei e, polo tanto, polo que temos que traer este expediente aquí. Esta lei o que indica é que hai que estabilizar as administracións, teñen que estabilizar as plazas que permitan que estén en condicións para levar a cabo ese proceso de estabilización. Esta plaza en concreto non cumple os requisitos que se establecen, os requisitos que establece esa lei é que, ao igual que ocorre nas ofertas de emprego público, na estabilización, saen as prazas vacantes presupuestadas. No de estabilización, as cubertas de maneira temporal e ininterrumpidamente 3 anos anteriores ao 31 de diciembre de 2020. Desta plaza da que estamos a falar, o nomeamento fíxose por resolución de alcaldía con data 7 de febreiro do 2019. Polo tanto, ese requisito para poder estabilizar esta plaza en concreto non se cumple, motivo polo cal tuvo que acordarse esa amortización e é o motivo polo que se trae esta proposta a pleno. Consta con todos os informes favorables e, aínda que, bueno, somos conocedores e o sufrimos tamén de que é unha mágoa non poder contar con esta plaza polas carencias tan grandes que temos de persoal neste concello, tamén é certo que non podemos deixar de non cumprir a normativa e o que impón a legislación. Non teño nesta primeira intervención nada máis que... Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Bueno, pois vamos a empezar co pleno non amable. Ben, eu creo que vostedes amortizan o que lle dá a gaña e noutros casos, e que esta oposición eu creo que non abriu a boca porque entendía que era justificado polas carencias de persoal que ten esta casa, pois non o fan. Este é un caso que, se non é por unha cuestión de vendetta persoal, non ten ningún tipo de justificación en base a ningún tipo de lei, porque nos entendemos que a lei que vostedes lle queren aplicar é posterior á da persoa que estamos falando. Se algo funciona auténticamente mal nesta casa, bueno, casi todo funciona, pero que funciona aínda máis mal, e que vostedes admiten nesta casa, que é o Departamento de Urbanismo, se lles suprime, se lles permiten vostedes o luxo de que a única auxiliar que había, quitala, o sea, estamos falando que en urbanismo había 2 auxiliares, 2,
Na nova RPT vostedes xa contemplan unha e resulta que non contentos con eso, que esperar a RPT, pois veñen aquí a amortizala. Díganme se isto non é, obviamente, actuar de mala fe. Mire, é máis, vostedes, nunha contratación do persoal da Diputación, cando votaron esta persoa deste xeito tan raro e tan injustificable, estivo ali unha persoa sustituindo a 2 semanas e depois creo que esa persoa a trasladaron para a contratación ou para outro departamento e deixaron urbanismo que, como funciona tamén o urbanismo, verdad, porque lle sobra o persoal, pois sin un auxiliar total, para que máis dá que a xente espere ou non, total, é o de menos, non? Entón, claro, para nós é gravísimo, e para nós é gravísimo que se permitan o luxo, de prescindir, ademais, dunha traballadora que eu creo, e se non, vostedes digan, se non era unha traballadora nesta casa exemplar. Unha traballadora que, facendo funcións exclusivas de auxiliar, incluso foi requerida por concelleiros de outros departamentos para facer traballos que non lle correspondían e que así os fixo. Entón, claro, a min, e señor secretario, diríxome a vostede agora, esta persoa ten presentado un recurso contencioso administrativo, porque o recurso que presentou a esta casa vostedes desestimárono, e obviamente unha das cuestións que pide é que, claro, polas consecuencias gravísimas que puidera ter, é a medida cautelar de que non se amortice esta plaza neste pleno. Que pasa si gañan no xudgado, como é moi probable que o faga? Que pasa, pregunto? Que é o que a vostedes lles leva con tanta urxencia a traer isto aquí? Porque, señor secretario, insisto, isto é un problema gordo, e espero que usted se pronuncie, e me estou dirixindo a vostede, cando remate a intervención, que pasa e como este goberno non ten en conta agardar a que se resolva desde logo ese contencioso presentado no xulgado, porque desde logo despois o dano vai ser moitísimo maior. Para nós, insisto, que este Concello, e sobre todo con esa nova RPT que está facendo esa persoa que lle poden facer na terceira planta un despacho xa e que insulta sin ningún tipo de problema aos funcionarios desta casa e este goberno non abre nin a boca e é tan sumamente noxento e impresentable que iso aconteza, porque a nós tamén cando gobernábamos había altos funcionarios desta casa que nos facían informes que non nos agradaban en absoluto e non por eso pois os insultábamos ou permitíamos esos insultos e que nese caso, claro, vemos como unha RPT que xa contempla unha plaza de auxiliar, será porque o urbanismo vai a full, todos os veciños de Lelín están quixándose, pero vostedes pensan que en urbanismo, xa incorporaron unha persoa que debe facer todas as funcións, entón, pois nada, que lle fai falta. E concretamente das 2 plazas suprimen esta ainda por encima. Fíxense se aquí é todo moi oscuro este tema, non? Porque outro caso... Gracias. Partido Socialista, Alba. A primeira intervención. Teresa, ten a palabra. Sí que somos coñecedores da existencia desa lei que nombrou a tenente alcalde, pero sí que me chama a atención que esa lei non foi nomeada en ningún momento nos informes, é dicir, no informe do señor secretario non se baseou en ningún momento nesa legislación para a amortización da praza. Entonces, aquí hai moita xente que, por o transcurso do tempo, ben feito, mal feito, como se queira ver, conseguiu esa praza de indefinido neste Concello. Entonces, o que chama a atención, dada a necesidade que hai de persoal, sobre todo de grupos baixos neste Concello, porque se abundan neste Concello son grupos altos, pero os baixos non hai. É dicir, todos os departamentos teñen funcionarios do grupo A, pero en poucos departamentos hai funcionarios do grupo C. Entonces, que traigan aquí
hoxe esta amortización de praza, cando o sorprendente do tema é que o señor da praza, que era titular da praza que hoxe se amortiza, o primeiro escrito xa o trouxo no ano 2015, é dicir, foise cubrindo esta vacante por necesidade, é dicir, sacouse, e a persoa que agora se lle amortiza a praza aprobou esa oposición con carácter temporal, é dicir, era unha interina e hai esa lei, pero sí que é sorprendente e sí que me gustaría que o señor secretario se pronunciara neste senso e tamén sí que me chama a atención que nas conclusións tamén pregunta a concelleira delegada de Urbanismo que lle indiquen se a dependencia de urbanismo sen contar con ningún auxiliar administrativo e ningún administrativo funciona de xeito normal e coñece quen desempeza as funcións a dita praza ou se non son precisas. Entón, eu non vexo ese informe que o señor secretario solicita nas súas conclusións, cousa que tampouco entendo que un político teña que informar desto, máis ben, señor secretario, terían que ser os técnicos, para iso temos un técnico de persoal, non creo que a concelleira sea quen para facer ese tipo de cuestións, é dicir, pero é algo, unha apreciación. Entonces, Bueno, non, pregúntolle se non lle importa explicalo, pero... claro. Entonces, bueno, se nos vai explicar, ao mellor arrojanos máis luz e na segunda intervención seguimos falando. Grazas. Ben, eu non sei... A ver, vamos a ver. Eu creo que aquí partimos de algo erróneo, e é que, hombre, que o señor Vilariño diga que se trata dunha vendetta. Mire, esa funcionaria... Eu quería que seguira no Concello. A funcionaria é unha boa funcionaria. Non teña dúda ninguna, non poña esa cara. Quería que seguira no Concello. É unha boa funcionaria e tiña o ok de todos os concelleiros, porque todos os concelleiros, aínda que non fueran do urbanismo, que fueran por ali con un tema relacionado co urbanismo tal, arregláballes, era voluntaria. De todos. Teño a millor das informacións dela, a millor. E o gallá, cando haxa plazas aquí, e se salga, se presente e aprobe, o gallá, porque, desde logo, non iba a ser malo para o Concello. E digo yo, porque eu preguntei, a mí informa, mira, vanse cumplir os 3 anos, hai responsabilidade ou non? Saben o que pasou aquí no Concello de Lalín, o que nos pasou a nós, non a vós, pasounos a nós, que pasaron os 3 anos de contrato, quedan indefinidos, por van denuncian, indefinidos. Iso non volve a pasar, que ocorre? Pasou, e non pasou nada. Pero que agora o Estado di, se pasa e non pasa nada, e responsabilidade penal. Entón eu agarro e digo, hai algún problema con que siga esa persoa aí, sin facerlle contrato, ni nada, nada? Entón díseme, se queda aí, con contrato, a partir dos 3 anos, despois reclama ser indefinida, e vai ao xulgado e ganache. E queda como todos os que tes, pero o problema é que hai responsabilidade. Entón eu pregunto, eu como alcalde e como xefe de persoal teño responsabilidade penal? E dime, sí. E aí foi onde se me acenou a ramar. Senón, que a necesidade que temos de persoal, que ben sabedes, e iso sabedelo vos, porque tamén tiñedes o mesmo problema, crees que íbamos ser tan tontos como que a necesidade que temos de personal de agarrar e prescindir dunha persoa que xa nos gustaría que estuvera? Se efectivamente, como di Paco, hai unha excedencia que marchouse, aí había 2 plazas, e quedámonos sin a única que temos. Incluso miramos a posibilidade, se para esa que había vacante, se se podía, ou pasala para a vacante que había, se podía, e dixéronos que non tuvemos forma humana. Por tanto, mire, eu acepto que podemos ter millor ou peor xestión, pero non acepto o que usted me di, señor Vilariño, dunha vendetta, porque é xusto o contrario, porque a mí non me deixaron alternativa, porque eu preguntei non. A ver, e dixen, claramente dixen ao concelleiro, non sei se foi a Maripaz ou a Abelino, os dous, dixen, mirade, se nos poñen algún escrito que non temos responsabilidade, que quede. Porque a nos interesábanos que quedara, por necesidades obvias, pero dixéronos que non, dixernos que non había posibilidade, motivo polo que houve que finiquitala sin querer. E a min pareceme de mal gusto que se diga que quixemos ir a por ela cando é todo ao revés. Yo gallá aprobe cando haxa aquí oposicións, porque está formada e sabe facer as cousas, e facía cousas que non tiñan que ver con urbanismo. Por lo tanto, é unha desas persoas que realmente podemos, o gallá estuvera traballando no Concello. Entón, eu podo entender que si
os informes que temos son tan claros que nos dicen, sabe o que pasa, señor Vilariño? E aí pode dicir que foi culpa nosa. O que pasa é que en 3 anos esa plaza tiñamos que haber sacar a oposición, pero non demos sacado nin as que había vacantes. Nós o que tiñamos é que durante os 3 anos que diante tiñamos que haber quitado a oposición. Aprobaría ela outra, pero tiñamos que haber quitado unha oposición. E non a quitamos, pero non a quitamos porque non demos quitado ningún que temos debaixo. É dicir, acaban de sacar agora, acabamos de sacar que non sei se acabaron os policías, sacamos agora 4 policías, é dicir, acabaron as oposicións, por certo. Acabaron xa. Bueno, entón... Ahora sacamos a bolsa de administrativos e... Sacamos a bolsa de administrativos e... É dicir, é que temos que andar sacando bolsas porque non damos sacadas plazas. Entón, non damos sacadas plazas que había de vello, que a policía local, como tiñamos e como temos, non damos sacadas plazas de vello, porque cantas plazas sacamos nestes 3 anos, xa o viron vostedes. Entón, non damos sacadas de vello e vamos sacar esa. Non demos sacado, pero non demos sacado porque, obviamente, non se podía sacar. E sacar a plaza non significa que aprobe ela, vale? Tamén ten que quedar claro. Sacar a plaza non é, vámoslle sacar a súa plaza, non. Sacamos unha plaza a concurso que aprobará ela ou outro. Por tanto, ten que quedar claro. Perdón. O secretario despois non lo aclare. Eu que non entendo é por que se amortiza esa plaza na RPT. Claro. É dicir, porque ti que finalices un contrato para non facelo indefinido, entendémolo todos, porque hai a lei, já hai responsabilidade política, penal, na nova legislación. Esa parte entendémola todos. E sábelo ben. Pero o problema é por que se amortiza na RPT? Porque algún técnico non lo dixo. Non traemos isto aquí a pleno como comprenderá. Será necesario que sei. Pois eu non entendo. Entón, eu quero que o alto funcionario desta casa nos faga esa mención e despois permita que se crean grupos CES na nova oferta de emprego. Entonces, a nova oferta de emprego volvense crear, que saleu. Sí, e volvense crear postos da mesma categoría. Entonces, visto desde fora, sin ter acceso a todos os informes, sí que queda un pouco... Deixámosle que falo o secretario. Exacto. César, tes a palabra. Bueno, neste expediente, empezando polo principio, eu non teño constancia de que haya un recurso contencioso administrativo. Hubo un recurso de reposición que resolveuse polo Concello, desestimatorio, e neste expediente, como en todo o de personal, pois interven o xefe de servicio de personal e a empresa que está facendo a RTP, que é a empresa CIEM. No meu informe fixe constar que, porque hai unha proposta, se hai unha proposta, hai unha vontade de suprimir, de amortizar esta praza. O Concello pode facerlo. Obviamente, cando se cubriu esta plaza interinamente, o Concello tivo un tempo, 3 anos, para sacar a cobertura en propiedade da praza. Non se fixo. Se sacaron outras, pero esta non se fixo. Entón, claro, agora, ao final, cando chegan os 3 anos, pois o Concello non pode facer nada, pero pudo haberlo feito durante 3 anos. É certo, sí. E, por outra parte, no Departamento de Urbanismo, o que consta no meu informe, é que, claro, se hai 2 plazas de auxiliar administrativo, amortízase esta. E as funciones que fai que están encomendadas a esta praza, non se sabe a onde van, ou se non son precisas, ou se pode funcionar ese departamento sin ningún administrativo, sin ningún auxiliar administrativo, non sei. Todo isto, máis bien, había que reconducir o departamento de personal que o que dirixe e o que manda, e o xefe de personal que é o alcalde. Moi ben, pois eu xa lle digo, eu se teño, se ustedes me buscan un informe que me diga que non teño responsabilidade, ningún problema, pero claro, que me busque un técnico de responsabilidade. Vamos ca segunda ronda, se parece, vale? Paco, ten a palabra. Ben, se algo quedou demostrado das palabras do secretario, só que eu lle preguntei ao secretario e non contestou sobre o que é a medida cautelar en caso de que gañe precisamente esta persoa ou de que esta persoa gañe o contencioso que ten presentado no xulgado. Non consta aquí no Concello. Sí, pero digo eu, vale, que isto está presentado e xa no escrito que ela presentara aquí poñía que efectivamente que se fixera esa medida cautelar porque despois a ver como se repara o dano. Como é posible, se isto non é unha vendetta, que se amortiza a súa plaza e non a outra? Ou como é posible, como vostede admite, que se houbera interés, non se sacara esta praza? Como non se sacara esta praza en 3 anos? Como é posible que en urbanismo
vostedes sexan tan incapaces de pasar de 2 auxiliares a 0. Esta casa é un caos. Os que viñan aquí prometendo que sabían xestionar, vostedes son incapaces de xestionar nin tan siquiera unha plaza de auxiliar, nin tan siquiera iso. E se lles encha a boca de dicir que esta persoa en concreto é unha gran traballadora, pois miren vostedes como agradecen as grandes traballadoras nesta casa. Son, desde logo, antítese do que debía ser un bo goberno. E para nós, claro, vostede o di tamén, claramente, e ten razón, é vontade política, é decisión política suprimir en concreto esta praza. Fíxense se é unha decisión política deste goberno. Eu insisto, que pasaría, señor secretario, e eu desde logo estou moi convencido que vai ser así, se gaña o recurso contencioso no xulgado, que pasa con esta traballadora? Cando se lle está suprimindo aquí a praza, que pasa con esta traballadora? Que responsabilidades ten este concello? Entón, como nos entendemos que houve fórmulas para que precisamente, non pola persoa en cuestión, senón porque se hai, como nos podemos permitir o luxo de perder máis persoal? E como nos podemos permitir o luxo de entre 3 anos, home, de verdade, non ser capaces un goberno de sacar unha praza antes de que se perda? E como nos podemos permitir o luxo de unha das persoas contratadas vía plans da Diputación, a levamos para ali 15 días e depois a sacamos? E en urbanismo hai 0. Eu non sei se a concelleira de urbanismo pois está feliz con que haxa 0. Debe que o de urbanismo é, de verdade, é o caótico, o máis... Bueno, eu na primeira abstívome porque quería ver as intervencións. O que pasa que é un pouco lío entender esta situación, e sobre todo cando se fala de temas tan distintos, porque, bueno, unha cousa que non se pode seguir co contrato por o que se comentaba da responsabilidade penal, e outra é o motivo de que se amortice esta praza na RPT. E eu o que non entendo é cal é o motivo de que se amortice esta praza na RPT, porque o traballo non creo que non creo que claro, que falte, que estén sobrados de man de obra. En fin, eu creo que non temos toda a información, ou a mí dame esa sensación, e creo que estamos mesturando temas distintos, e nos, polo menos, a nós seguimos tendo moitas dúbidas en canto a este tema, e César tampouco nos aclarou moita cousa, a verdade. Entón, eu vou seguir escoitando as intervencións, a ver se nos aclaran algo máis. E remato. Perdón, gracias, Alba. Teresa, tes a palabra. A ver, é que neste expediente votanse, ou eu voto en falta, ao mellor ter acceso a outros informes, porque claro, a temporalidade é a que é, pero, sin embargo, a empresa externa sí que fai mención a que, como é anterior a contratación, ni siquiera lle é aplicable a normativa de temporalidade, é dicir, é a empresa externa a que o di e despois di que é o Concello que decide se quer amortizalo ou non, que é normal, que son a vontade política que decía o señor secretario, pero nós sí que basamos non en vontade política, nin a personalizamos, eliminar esta plaza de RPT cando para min é un posto estrutural necesario e queda un departamento sin funcionarios. Despois vemos, por outro lado, a incoherencia de aprobar unha oferta de emprego público na que se crean categorías semellantes. Entonces, é un pouco como xurídicamente se fundamenta isto. Entonces, esa resposta non a temos. Entón, como, baixo o noso punto de vista, o expediente non está nada claro, nin arrojou ningunha luz nas intervencións, nin a nivel político, nin a nivel técnico. Gracias, Teresa. Sí, sí. Ben, vamos a ver. O que quero que quede claro é o seguinte. Que nós, se traemos isto aquí ao pleno, é porque os técnicos nos din que hai que traelo porque hai unha empresa que se chama Cian, que está facendo RPT, que nos dice que esa plaza ou se amortiza ou se non, porque na nova RPT vai creada a plaza, polo tanto non se amortiza. A RPT que imos aprobar, bueno, se a damos aprobado,
A RPT, que está prevista, que está xa moi avanzada, pero que está prevista, a RPT, a empresa, eu creo que é unha boa empresa, crea esas plazas. Entón digo eu, por que hai que amortizar? Porque se non dan feito, non sei que pasa co plan de estabilización, porque é un tema técnico que eu non entendo. Hai un plan, agora estamos facendo plan de estabilización e mal RPT. Ben, pois hai algún problema burocrático hai, porque esa plaza sí se vai crear, ou sea, en urbanismo se vai haber plazas, pero na RPT entón non ten lógica ninguna desde o punto de vista meu digamos, de non entendido na materia. Pero desde os técnicos que hai aquí e máis desde a empresa que está facendo RPT recomendannos eso, non por nada. Paco, ti dixeches que había posto un contencioso administrativo, a nós non nos costa e ao secretario tampouco, pero supuxo ten todo o dereito do mundo. E sabes que lle digo? O Gallao ganara. O Gallao ganara. Se o gana ningún problema. Podo lle asegurar unha cousa, que se gana... Escoite, mire, se o gana, mire, se gana o contencioso administrativo, se o puxo, e o gana, sabe o que lle digo? Que con que en primeira instancia o gane, se usa un alcalde, nin apelo a sentencia. E a Sorboa. Pero vamos a ver. Pero é un problema... A ver, mira, deso, eu non sei, é que eu deso podía discutir ao mellor o secretario e a Teresa, eu non entendo do tema que non son especializado. Pero vamos a ver. Mira unha cousa, do contencioso dilo ti, porque a mí non me costa yo o secretario tampouco, se ela, as dixo conste porque cho dixo ela, por moi ben, ten todo o dereito do mundo, e xa che digo, se gana o contencioso, eu son o primeiro non apelar, eu se gana o contencioso nin apelo a sentencia, porque quero, inmediatamente incorporaríamos, é onde incorporamos, se gana o contencioso, Paco, incorporase en calquera das vacantes que hai de sobra, porque na RPT na obra vanse crear. A ver, pero vamos a ver, Rafa, pero non podemos porque, a ver, é que o Gallá pudéramos retiralo, mira, sabes que, o Gallá pudéramos que esa persoa volvera para aquí a traballar mañá mismo, o Gallá. Pero se xa estades incumplindo o acordo que tiñades... Sí, mira, ti porque como non firmas ti, e ti cos cartos do máis que listo és. Home, claro, é que a mí dixense eu podía firmar e dime que non, que teño de responsabilidade penal, non te fastidia. Firmo, oye, César, podo delegar en Paco Vilariño para que firme el o contrato e xa acepto o direito? Non sei se é posible. Eu delego, eu sou delego, o que pasa que o problema, non sei se será legal que ti firmes o contrato. Teño que te deixar de alcalde 24 horas polo menos. 24 horas van marcar isto, pero non tengo en cuanto. Bueno, vamos a votar. Eu aseguro vos que é como vos conto. E é como digo, o Gallá pudera seguir traballando, que é unha funcionaria, non tiño ningunha queixa del ninguna, é das boas que hai nesta casa, vamos a votalo. Perdón. Paco, cando tiñas un tema complicado para firmar, en vez de delegar en paz, delego en ti a alcaldía, 5 minutos e fírmalo ti. Oye, perdona, unha cousa, señor secretario, unha cousa informal. O alcalde pode delegar a alcaldía en calquera dos 21? Tenente de alcalde. Teño que te nombrar primeiro tenente de alcalde. Eu en 5 minutos fago 20 decretos. Si, non... Seguro. Votos emitidos 19, si 10, no 1 e abstencións 8. Apróbase por maioría. Vamos co punto seguinte. Expediente de desafectación. Begoña ten que ausentarse. Desafectación do uso do camiño público dun camiño público. Ben. Pois realmente non, pero agora, despois da miña explicación, espero que se poida entender. Legalmente ten que salir. Pero ten que salir... No, vai falar que... Se eu vou falar depois non digades que... Hombre, eu aviso, Pero ti aviso o que queiras. Está dentro do cuarto grado, entón ten que absterse. Sí, pero escoita, pero vamos a ver, ten que absterse na votación, pero no debate podrá estar. No, no debate nada. Non pode estar ni no debate ni nas...
A ver, vamos a ver. A ver, como non vai poder estar no debate? Ela non poderá intervir nin votar, pero no debate, o debate é público. Non hai ningún. Non, que non nos deixa o secretario. A ti deixábachos, non? A ti deixábachos. A ver, nas xuntas de goberno vos Santalla e máis Carracedo non iban? No, aseguro yo que no. No, Por nos nosos tampouco, nos nosos tampouco. Aseguro xo eu. Aseguro xo eu porque non nos deixa o secretario, senón sí. Porque eu non considero que sexa ningún secreto de Estado unha xunta de goberno. Pero bueno, oye, é normativa. Ben, como este é un tema que levantou un revuelo político e lóxico, vou explicar o que realmente pasou con este tema, que eu cheguei ás comisións informativas sin saber ni como, tuve que me informar a posteriori. Eu informeime a posteriori desde que saleu a noticia. Entón pregunto, pero que cousa máis rara que pase isto, a verdade é que non ten moita lógica. Entón, o que pasou aí foi o seguinte: dous señores, entre eles un tío un familiar cercano dunha concelleira, dous señores piden a desafectación dun camiño público que leva sin funcionar. Bueno, a min constan porque eu funo ver, indo a fun ver outro día, despois da polémica funo ver, collín e funo ver. Aquilo é unha silveirada que aquilo a mellor leva 30 anos sin tapado, sabe Dios o que leva. Estreito que nin siquiera dá pasado un trator con unha desbrozadora, é dicir, aquilo habería que desbrozala a mão, nin siquiera se dá desbrozado. Bueno, o asunto é que este camiño público piden a desafectación como se lle dou a outros de camiños públicos que hai por aí, que desafectamos algúns, que non tiña objeto telos, os informes favorables dos técnicos. Aquí os técnicos fixeron os informes favorables, todos eles, sin excepción. O ingeniero, o asesor jurídico, vai todo ao dedillo. E fan os informes técnicos de que efectivamente ese camiño que se procede a desafectalo e tal. Eu que non sou moi partidario de desafectar os camiños públicos, non sou moi partidario, pero si é necesario, como neste caso sí, porque desafectamos, eu creo que desafectamos 3 ou 4, me parece. Agarro e teño dito aos técnicos da casa que a desafección do camiño se está clara así, senón se hai un mínimo resquicio que non. Este camiño, unha persona pide desbrozalo. Pide desbrozar unha persona ese camiño. Que raro un camiño polo que non pasa nin un jato desde hai X anos que haxa que desbrozalo. Pero por que pide desbrozalo? Pide desbrozalo porque con un dos dous propietarios, un é o tío de Begoña e outra persoa, con un dos propietarios tiña un problema doutra índole e quería arreglalo. Entón, para chantaxealo, pide desbrozar. Entón, se pide desbrozar é porque vale utilizar, polo tanto, ese camiño público xa pasa a ser utilizado. E que fan? Un cambalache de meter un escrito pedindo o desbroce e unha semana despois dicindo que negociaron entre eles e que xa non quere co desbroce. Kafkiano de todo, surrealista. Xa non quere co desbroce. O sea, póñense a negociar entre dous particulares un camiño público. Hasta aí podíamos chegar. Pero a verdade é que o camiño, que eu son de parroquia de Guallás, como sabe, a verdade é que o camiño non se utiliza por ninguén desde hai moitísimos anos. Pero miren a malicia que podía haber por parte nosa, independentemente de que poida alguén pensar que como está un tío dunha concelleira implicado que era unha cacicada. Mire, a cacicada tan sencilla como ao ver un tío dun concelleiro, ese concelleiro queda inhabilitado para votar. E para desafectar calquer cousa fai maioría absoluta. Non maioría absoluta, fan falta 11 votos. Non fai falta que haxa un voto máis. Fai falta 11 votos, a maioría absoluta do pleno. E nós non a temos. Por lo tanto, eso, se algún dos grupos non votades a favor, que non vale nin siquiera que vos absteñades. Imaginadvos, se os grupos políticos non hai un voto a favor, non se pode desafectar. Por lo tanto, eso queda como quedará, supoño, a ver o que decides, queda sin efecto. Queda sin efecto. E, polo tanto, non se fai, punto. Pero quero dicir que, a ver, nós non é que sexamos moi listos, pero torpes de todo tampouco. Entón,
Nós sabemos que neste pleno non está Karen, porque lleva o tema dos Linden, non está Karen, xa tiñamos un voto menos. Se nós non contamos con votos vosos, eso non vai para diante ni bom. Entón, montas unha película como se fóramos fazer unha cacicada tremenda, cando realmente eso é algo normal que se lle pode. Calquer veciño que teña un camiño público en desuso, sempre que non utilice ninguén, pode pedir a súa afectación. Outra cousa que se lle dé, que eu xa digo que non son moi partidario de desafatar camiños públicos, pero si, como neste caso, non utiliza ninguén, porque non salía unha silveirada. É que se lle pon pouco precio. Pónselle pouco precio porque aquela é unha silveirada que poñelo non é un prado, non son uns metros de prado, é un metro de silveira que hai que quitar os balados, hai que quitar o caxalí e preparalo todo, e, polo tanto, vale o que vale. E ese precio, obviamente, puxo-llo o técnico municipal, non nós. Pero, en todo caso, que quede claro que nós non nos chegan os votos nosos, inda que votemos todos, ou inhabilitar un deles. Encima, neste caso, dous, porque non está Karen. Entón, Concho, xa sabíamos que non o podíamos quitar, é dicir, se nos faltan 2 votos, é imposible o que temos, salvo que algún de vos vote a favor. Por tanto, en conciencia, votade o que vos pareza. O que vos parece é o que queirades. Se non o vedes, pois queda sin efecto, punto. Ningún problema. E máis, o voto non vale a abstención. Diz, bueno, pois a mí dame igual, pero me dá igual, absteñome. Non, non. Ten que ser votos favorables. Se neste pleno non hai 11 votos favorables, e nós non nos temos, e podíamos traer para outro pleno, e serían sendo 10, hoxe había 9 votos favorables. Para o próximo día hai 10, non chegan igual, non vale para nada. Por lo tanto, que quede claro eso que parece, coño, como se fóramos a atracar a alguén cando nada máis reso da realidade. Son 2 veciños, que collen o camiño, a mitad para cada un. Bueno, vale, porque está o camiño morto de risa, non por eso. Ben, turnos para intervención. Paco Vilareño, ten a palabra. Que me acaban de facer un comentario que é 100% afortunado. Ben, mire, vou falar ben de vostede, pero ao mesmo tempo, claro, a min un moi bo amigo meu di cando empezas falando ben de alguén nunha intervención para facerlle un flaco... Un bo amigo meu sempre me di, cando empezas falando ben nunha intervención túa de alguén, faslle un flaco favor porque acabas falando mal del, e este vai ser o caso. O único que lle creo a vostede de toda a súa intervención é que vostede non tiña nin idea. É certo, porque vostede non poño en dúbida que sabía de sobra como ten que aprobarse isto. Que pasa? Que lle deixou o expediente que en o fixo. E eu insisto, vou falar de vostede porque vostede non quere intervir neste pleno, cousa que eu lle anunciei que iba a falar de vostede porque vostede na prensa é moi valiente insultando. Pepe Primo, se a mí me poñen director da NASA, vai haber o mesmo resultado que se Pepe Primo incoa un expediente. O sea, que vai ser un auténtico desastre. Que pasou? Que non ten ni idea, nin tiñan coñecemento no goberno, porque a prepotencia que teñen é, temos maioría absoluta, somos uns campeones, e pa diante. E se hai empate, pois nada, voto de desempate do alcalde, e pa diante. E iso é o que pasou. Iso que pasou, non o vistades de outra forma. Mentides descaradamente na vosa argumentación. Cando dis que o escrito da señora que quiso chantaxear. E o escrito da señora, o primeiro, é do 11 de novembro. Onde está? É do 11 de novembro. É do 11 de novembro. E o expediente... O anuncio expediente 4.609 do 2001, a Xunta de Goberno en sesión ordinaria celebra o pasado día 1 de marzo do ano pasado. E o desta señora o primeiro do 11 de novembro do ano pasado, onde di que se abra un camiño público. E efectivamente, de días despois, a señora pide a retirada porque di textualmente, cuidado co que di, solicito a retirada do escrito porque arranxamos amistosamente entre os interesados. É certo, Paco. Hostia bendita. Olé, se está admitindo que aquí se negocia sobre camiños públicos. Olé. Que non admite? A señora. Ou a señora nun escrito. A señora nun escrito. Ole. Ben se ve a malicia que pode ter a señora. E van vostedes, porque nós sí que no noso goberno nos negamos a facer estas cacicadas, e entón eu agora que lle digo a xente, todo mundo que teñades un camiño,
pois obviamente non se desbroza un ano e depois o pedido e se este goberno vos lo vai dar a precio de saldo. Mirade como, por conte, claro, sai o campeón de Pepe Primo na prensa dicindo temos os informes que avalan. Mirade que dos informes. Informe do técnico, como avala? Está intransitable, colonizado por silveiras e ervas doutra natureza. Entre paréntesis, por se alguén pensa el que non é como el, pon matorral, totalmente en desuso. Home, claro, se está así intransitable porque o Concello non mantén o camiño público nas condicións. E o informe xurídico tampouco ten desperdicio ningún, onde pon, con desafección literalmente, e posterior hallamento do camiño en cuestión do Concello obterá uns recursos económicos sempre necesarios que poden destinarse a melloras doutras vías de comunicación de interese na zona a maiores líbrase da obriga da súa conservación. Olé po informe xurídico, olé. E, claro, a valoración é 277 metros cuadrados a 2,95 valor. Resulta que o asesor xurídico di que con 817 euros vanse investir en amañar camiños nesa parroquia. Bueno, é de auténtica coña o que avala isto. E porque, ademais, nós temos a conciencia moi tranquila porque nós, entendes, nós nunca fixemos nada disto por peticións que houbo. E agardo que o que vostedes din que llo fagan a outros veciños que piden o mesmo. Agardo que llo fagan, porque, se non, e eu sigo mantendo que isto é unha cacicada con todas as da lei, e que obviamente hoxe non lle vai pasar, e non lle vai pasar porque eles son tan prepotentes de sacar adiante algo que vostede non coñecía, porque senón vostede xa, obviamente, non se lle ocurre traer isto porque sabe que a oposición non lle vai pasar, ou polo menos falaría co oposición. Entón, eu a vostede, pero o problema, por iso digo, eu lle digo eso, pero tamén lle digo que nos colleu ese goberno, a que ten liberados, a que vostede escolleron, e a que o povo... Gracias, Paco. Vamos que interven Alba Forno, ten a palabra. Bueno, pois neste punto, nada, dos veciños propoñen a compra dun camiño público, é dicir, de todos os veciños, en concreto 277 metros, máis ou menos, alegando que o camiño está cheo de maleza e en desuso. Claro, se está cheo de maleza, é complicado que se lle poida dar uso e que se poida transitar por el como se indica nos informes. E mire, se non tiveran nada que ocultar, non actuarían como fixeron. Este expediente tratouse nas comisións informativas. E é ben certo que non se ruborizan absolutamente por nada. Pois preguntouse un par de veces. Paco levantouse varias veces e preguntou de que iba o tema. Sacouselle importancia. Non se deu ningún tipo de explicación. Mais alá de algo así como, dos veciños que queren comprarlle un trozo de camiño pequeno ao Concello. Algo así dixeron. O que nos dixeron foi todo o que había detrás. Nin sequera nos dixeron que había concelleiros presentes nese mesmo momento, nesas mesmas comisións, que eran familiares directos dos interesados. Eu estive preguntando, e non é ni moito menos un trámite habitual, dixo antes Crespo, que xa se desafectaron algúns camiños. Pois, nos últimos anos, polo menos, dende logo non. Eu levo aquí sentada 3 anos e é a primeira vez que se plantexa isto. Preguntei, e no cuatripartito, dime que non se fixo absolutamente ningún. É dicir, nos últimos 7 anos e pico non se fixo nada deste estilo. Polo menos habitual non se pode considerar. En todo caso, si que nos comentaron varias persoas que se plantexaron accións similares e non se lle deu pé e non saíron para adiante. Entre as múltiples cousas sorprendentes neste expediente, que non son poucas, é o escrito que o compañeiro Paco xa fixo mención, no cal outra persoa, veciña do lugar, solicita a apertura do camiño do cal se está a pedir a desafección e poucos días despois pide retirada do escrito alegando que xa chegaron a un acordo entre as partes. O sea, están acordando cousas e negociando cun camiño público, o sea, un ben que é de todos. En definitiva, cal é o motivo de que non se use este camiño? Que a xente non quere usalo ou que é unha silveira e está a monte? Non vou falar xa, non vou meterme a falar no de aplicar unha reducción do prezo establecido a nada menos que un 70%. Dirán tamén que é o habitual. Home, a mí un 70% non me parece habitual.
E remato dicindo que penso que é un caso bastante escandaloso e que deberían, canto menos, ruborizarse. Eu estou convencida, como di Paco, de que non sabían que necesitaban os 11 votos para que isto saíra adiante. Pensaron que coa súa maioría, que tiñan máis que suficiente, como a sempre, entonces deronlle para adiante a todo. Nas comisións non explicaron nada, pero claro, cando saleu o tema na prensa, entonces empezaron a facer contas, a facer números e deronse conta de que, claro, non lle iba a salir para adiante. E así é. Por suposto, nós imos votar en contra polo fondo, polo contido e polas formas tamén. Vale, Alba. Nós non sabíamos que neste pleno non iba a estar Karen, verdad? Sí, pero que non sabían é que necesitaban os 11 votos. Vostedes sí, pero a mellor outros non. Pero vamos a ver, é que se non está Karen xa non temos maioría absoluta, incluso co voto de Begoña. Incluso se valera o voto de Begoña, non tiñamos maioría. Pero se eles non sabían que Begoña se tiña que ir, que se tiña que ausentar, non sabían que Karen non estaba. Por parte vosa, quen intervén? Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días a todos. Bueno, pois, nós, mire, eu tamén íbamos por Pepe Cuñarro, que, lóxicamente, Cuñarro, lóxicamente non sabería o que pasou no mandato anterior, non? No mandato anterior, vostedes, por un camiño en Bendoiro, voulles enseñar, porque teño aquí, funlle facer unha foto. O camiño en Bendoiro, que está totalmente cerrado como está este. Pois vostedes hasta nos pediron a comparecencia do alcalde Rafael Cubiña. Era un camiño que estuve eu ali co asesor xurídico e levaba, pois debía levar 15 anos cerrado así. Incluso tiña un carballo que tuvemos que tirar para poderlo abrir. Tamén o veciño que o pedía, como dixo ben vostede en Goiás, era porque dous se levaban mal e un pideu ao outro para desbrozar porque se levaban mal e tal. Este Bendoiro igual, era igual, hasta estaba cerrado, había unha das fincas que estaba cerrado, que tiña patacas e todo, e tuvémoslo que abrir. Con toda a guerra que nos armaron vostedes. Despois, temos outro camiño igual ingresante, igual. A un lado, hai unha pista asfaltada, que, mire, tamén está que tampouco se dá entrado a él. É o mismo. Os veciños piden cerralo, porque non é necesario. Ademais, teñen firmas. Creo pensar que tiñan 100 e pico firmas cando nos las presentaron. Lóxicamente, aquí non era o asesor xurídico, aquí era o ingeniero técnico do Concello, tiña un informe en contra de que non se podía cerrar. Despois temos outro en Alpriz, igual tamén, o mismo. O camiño por onde están pasando está moito mellor co que tuvemos que abrir. Ali estuven co asesor xurídico, que fixo outro informe que eu agora cando vin, a verdade agora cando vin os informes tanto do asesor xurídico como do ingeniero técnico, quedei alucinado, porque os informes que fixeron dos outros camiños, estou enseñando 3, pero hai moitos máis, que posiblemente non fagan falta, pero aquí o que non se pode é a unhos veciños facerllo e a outros veciños non facerllo. Ou lle facemos a todos ou non lle facemos a ninguén. É así de claro. Moi ben, para esta intervención nada máis. Moitas gracias. Como Paco quere que fale Pepe Primo, eu non teño inconveniente en que fale Pepe Primo este segundo turno, que interveña él, entón doi a palabra a Pepe Primo, a José Cuñarro, ten a palabra 3 minutos. Bueno, bons días. Empezando polo tema do camiño este, o camiño este solicitaron ao Concello que se desafectara este camiño. Como é normal, fan unha petición por rexistro, vai ao técnico municipal, valora se realmente ese camiño se pode desafectar ou non. Entonces, nesa desafección foi cando se pasou o tema á Xunta de Goberno, veu a Xunta de Goberno, e despois veu aquí ao pleno. É dicir, é que dixades que realmente non sabíamos que Karen non estaba, iso é mentira, porque hai máis dun mes que se falou de quen iba ali e sabíamos perfectamente que era neste pleno que non iba a estar Karen. E a parte de eso todo, nesto non hai ninguna maldad, porque se houver alguna maldad, vostedes ben saben que cando entra un rexistro
ou queda aí no registro ou se adjudica un expediente. Hai as dúas propostas dos veciños que se adjudicaron ese expediente. Aí non hai maldad ninguna de ningún tipo de quererlo facer. É dicir, sí, bueno, é dicir, arxicouse ao expediente o registro que meteron por entrada non houve ningún problema pola nosa parte de adjudicalo, nin se fixo ninguna trampa do que usted quere facer, chegar aquí. É dicir, o registro desa persona meteuse, adxuditouse ao expediente que hai sin ningún problema. Bueno, vale, pero é que usted... No, gracias non, pero que vostede... Deixa de intervir o vostede o que quere facer sempre é decir que temos algo que ocultar, aí que non hai nada que ocultar ni nada. Hai outros camiños que teñen o mesmo problema, que están aí parados, e o que hai que facer é, desde o noso punto, é darlle traslado, traerlos ao pleno e votámoslos. É dicir, que se quere dar para diante, pois vamos dar para diante. Hai outro en Maceira que ten o mesmo problema. E o que non se pode é deixar pelexar aos veciños. O que hai que facer é ter a coraxe política de traerlos aquí e nós decidimos entre todos que facemos. Se o queredes facer nun grupo de voceiros, pois eu estou aberto a facelo, sin ningún problema, pero que non se pode deixar aí os veciños e enredar e realmente non contestar. Iso é o que non podemos facer os políticos, realmente. Ao mellor que sí que aí ao mellor sí que temos razón que podemos haber falado antes, pois ao mellor podemos falar antes, pero como non tiñamos nada nin que ocultar, nin realmente nada que nos preocupara, trouxémoslo abertamente ao pleno. E realmente, se o fixemos mal, non foi con mala intención, senón non o veramos traído. A ver, aparte de todo, home, señor Vilariño, eu xa sei que non son para conducir unha NASA, pero vostede sempre está co tema dese camiño, usted estuvo aquí 4 anos nese camiño e realmente tampouco o desbrozaron vostedes, nin o desbrozamos nós agora, nin nada. É dicir, ese camiño estuvo parado aí, é un camiño que realmente nadie utiliza. Como? Non, porque dixo antes, era. É dicir, eu non teño máis que dicir neste tema. Porque ten que firmar tamén o secretario. Terminaxe, Pepe. Ben, segundo turno. Agudinho, tes a palabra. Depois desta intervención gloriosa, mira, isto é unha cacicada e punto. E xa está. E é unha cacicada que supoño, que eu non o vexo, obviamente, pero que supoño que o alcalde, algún de vos vos chamou ao despacho e vos puxo de volta e media. Porque sodes malos caciques. Porque sodes malos caciques. Porque tedes tanta prepotencia que queredes pasar por riba de todos, sin coñecer, desde logo, como é tal. Mira, eu dos informes de verdade. Os informes son, eu poderei, desde logo, como digo, en base a estes informes, xurídico e do técnico, calquer camiño que un goberno non desbroce, podemos traerlo aquí o ano seguinte. Porque deixa de estar en uso. Vale. Entón, todos estes veciños que se lles negou esa posibilidade, agardo que iso facto, tal. Claro, a máis, imagínense, es que lle venden 277 metros cuadrados en rústico, moi ben, que suman 817 euros para este concello, algo, vamos, que vamos mellorar medio Goiás con 800 euros. Pero, claro, compran en rústico a casi 3 euros e ese camiño non se vai anexar a unha urbana. Aquí sí. Por lo tanto, non vai ter uso rústico. É un pelotazo. Ademais, dunha cacicada é un auténtico pelotazo. Como me di vostede intenta vender a moto que se quixeran ocultar non podía ir no expediente o escrito da señora? Home, claro, pois eso é algo que se chama prevaricación. Claro, prevaricación. E que iría pola vía penal, o sea, usted non me venda, xa sería o colmo, claro. Pero claro, que a señora diga literalmente que arrasaron amistosamente entre os interesados un camiño público, verdad? Pois eu que vostede non pida aquí perdón, porque cando isto ven dun ano antes, que xa iniciou vostede isto, aquí hai toda mala fe, hai toda ocultación. Na comisión informativa vostedes se deron de conta que eu non sabía, nin coñecía, nin quero entrar neste debate en familiares. Pero a mí o que me chocou é que o goberno se desfaga de patrimonio público. É algo que non me entra na cabeza. Entón, aí, pero vostedes non. Vostedes, como vostedes non iban, non abriron a boca absolutamente para nada. Claro, chegou o comandante e lles dixo que isto non vai así,
e que están facendo o máis absoluto ridículo e que incluso os propietarios que se viron na prensa neste camiño terán que estar moi contentos de como vostedes xestionaron os temas, porque quedaron como auténticos caciques, quedaron como auténtica actuación de amiguismo e desde logo verán moitos veciños que se lle negou esta posibilidade que estarán que trinan, igual que están moitos veciños que preguntaban a vostede de ollas indignados co trato de favor a esta xente. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, eu dixen que vostedes non sabían que non ia estar Karen, entendo que o sabrían, bueno, eso non sabían, é que me dá igual. Eu non dixen tal cousa, eu dixen que vostedes, cando prepararon este expediente, seguramente non sabían que precisaban 11 votos para sacar o expediente para adiante. Estou convencida delo. Ollo, que eu tampouco sabía cando vin este tema por primeira vez. E non pasa nada. Non pasa nada. A diferencia é que vostedes non o saben, nin o miran, porque a súa prepotencia política llo impide. Eu non o sabía, e mirei, e non pasa nada. O que non podemos facer os políticos e os concelleiros, como dixo vostede, é pechar camiños públicos porque os veciños pelexen. O que deberíamos facer é defender os bens públicos que son de todos os veciños e veciñas e non de un nin de dous. E repito, nas comisións pedíronse explicacións, vostede estaba aquí. Non mintas, eu non estaba aquí. Bueno, é igual. Eu non estaba. Pois pensei que sí. Bueno, vostede non estaba aquí. É igual. Aquí había... Sí, va a ser igual, pero dá igual. Vostede non estaba aquí, eu pensei que sí. É igual, había non sei cantos membros... Pepe, escoita un pouco. Pensei que estabas aquí, pero non estabas. Perdona. Había... Cantos membros do teu equipo había aquí? Cantos membros do teu equipo hai nas comisións informativas? Houve algún que dixera algo? Non, digo xo eu, non, pero están aquí para contestar, Non houve ningún que dixera nada. Hai familiares das persoas implicadas neste expediente que estaban aquí. Non dixeron nada. Unha venta así entre dos veciños que pediron que lle venderamos un anaco de camiño que está a monte. Esa foi a explicación das comisións, Entonces, a ver, non me digas a min, non. Se non houbera nada que ocultar, explicarías o tema. Dirías, por mira, aquí pasou isto e isto e isto, hai este escrito desta señora, pasa isto, reduciuse o precio un 70%, etcétera, etcétera, etcétera. Pero non, unha venta de dos... Claro, o día seguinte levantamos pola mañá, este é tío daquel, outro non sei... Non, hai moitas cousas que se ocultaron e que non se dixeron cando preguntamos 2 ou 3 veces. Creo que eso está demostrado. Non teño nada máis que decir. Gracias, Alba. Turno para Miguel Medela. Perdón. Sí, eu quería preguntar a Pepe Primo si cando miraron para facelo, lóxicamente, o primeiro que irían serían o ingeniero ou o asesor xurídico. Entendo que sí, entendo que primeiro con quen falarían serían con eles os dous, porque son os dous que lle podían facer un informe, que lle fixeron un informe ao final para facelo. E se lle preguntou, porque eu faría e fíxeno cando me tocou, se sabía algún antecedente de algún camiño como eses, porque claro, hai 3-4 anos que pasou, e tovemos moito jaleo, además con algúns do seu partido que están aquí. Mira, hasta non sei, hasta con... Bueno, pediron a comparecencia de Rafael Cuiña máis de Celia, creo que de Celia tamén, polo tema de Bendoiro, tamén o pediran, sí. Sí, porque dicían tamén que era unha cacicada. Claro, a de Bendoiro é unha cacicada, a de Grasanda é unha cacicada, pero a de Goiás non é unha cacicada, é porque fai falta. A mí o que máis me chama nisto é eso, se falou cos técnicos antes de traer isto todo antes de que eles, non sei se o foron ver, eu entendo que irían velo, porque eles a min chamaronme e tuvemos que ir ver eses camiños. Eu entendo que a Goiás, vostede, supoño que é vostede, si que iría ou co asesor xurídico ou co técnico para poder facer os informes, nada máis. Eu gustaríame que me respondera a estas preguntas. Moitas gracias, señor Medela. Ben, eu creo que está
a cousa suficientemente explicada. Calquer camiño público abandonado que calquer veciño de aquí, de Lalín, pida de súa desafectación, o trámite vai ser exactamente o mismo. Primeiro, calquer veciño que pida a desafección dun camiño público por rexistro, como ten que facelo, os técnicos municipales emitirán un informe. Se ese informe é desfavorable, obviamente xa non prospera. Se o informe dos técnicos municipales é favorable, virá a pleno. E decidiremos cada un que voto que lle dé a gana, faltaría máis. Virá a pleno, calquera veciño de Lalín, que haxa un camiño público. E señor Vilariño, home, faime gracia como se vostede non fora concelleiro do goberno aquí, verdad? Agora non. Como se vostede non fora, pero ten historia, e foi 4 anos. Mire unha cousa. Os camiños públicos pódense desafectar de 2 maneiras. Un é, como pretendemos facer aquí, que é facelo como procede, e outro é, botándolle unha pala encima, que a mitad dos desafectados caen Lalín son desaxeito, vale? E vostede debía sabelo, porque foi concelleiro. Houbo veciños que... Non, é que estou insinuando que vostede non ten nin idea de como é Lalín, non ten nin idea de como é o rural de Lalín. A mitad dos camiños públicos que estaban en desuso, que fixeron os veciños? Meteronlle unha pala, allanaron, xuntaron as fincas e acabouse. Iso é o que non se pode facer. Porque aquí os camiños públicos, de repente había un camiño público que había, eu vexo ali na miña parroquia, o camiño real, nada menos, o camiño real, que iba por Sello, que pasa polos outros, iba por Sello. Aquel camiño allanaron dun lado a doutro e anulouse un camiño real. Por que? Porque se fixa a carretera das Cruces, no seu momento, a carretera das Cruces obviou ese camiño, a xente non utilizou, vía que non pasaba ninguén por el, que fixeron? Pero que viñeron ao Concello pedir aquí que tal, non, meteronlle a pala, colleron para dentro, ninguén dixo nada tal. Que ocorre? Que cando alguén mete a pala un camiño e o colle para dentro, sai un veciño que protesta, entón sí que se volve a abrir o camiño. Pero cantos casos? Nós abrimos bastantes camiños de xente que había botados encima deles e que habían nos denunciado e mandámoslo volver a abrir. Mais dun, de 2, de 3 e de 10. Pero algúns non, porque nin te enteras. Se hai camiños que son auténticos gatufeiros. Usted sabe o que é un gatufeiro? Eu gollase unha parroquia moi grande, pois hai uns gatufeiros alá cara a Fonte da Porca, e tamén por Mouroces, bueno, por Mouroces esa outra historia, chamase Fonte Grande. Todo eso, hai gatufeiros que ali non pasa nin, home, un jabalí ao mellor pasa, pero que aqueles desde neno están totalmente cerrados. E son camiños públicos, sin duda, porque teñen un balao dun lado, outro balao do outro. E non nos utiliza ninguén. Obviamente, ese camiño non era mellor se alguén quixera traballar a zona que os puxera en valor. Sin duda. Por lo tanto, calquer veciño de Lalín que queira vir aquí, é que se o ven os técnicos municipales, ben, se non o ven os técnicos municipales, xa non deba vir aquí. Mais a isto poden desafectar. Eu vou pedir a pista que vai por diante da miña casa, que non má desbrocedes, pero se che ocurra, bueno, está sempre por Vamos a votar, señor Vilariño. Votamos. Votamos, por favor. Votamos, por favor. Votamos, por favor. 18 votos emitidos, 9 sís, 9 nós, abstención 0, como fai falta a maioría absoluta da corporación, 11 votos, queda rechazado. Vamos co punto seguinte, que é o punto proposta de aprobación do plan de medidas antifraude obligatorio para a xestión de fondos europeos. Ten a palabra a concelleira de Facenda, tenente alcalde. Paz. Pérez. A ver, sí, este expediente que se trae para aprobar o plan antifraude para a ejecución do plan de recuperación, transformación e resiliencia e publicar, unha vez aprobado, publicar no portal de transparencia do Ayuntamiento. Bueno, este expediente que hoxe ven aquí ten un antecedente. Este antecedente é que no mes de diciembre do ano pasado se formalizou un contrato para levar a cabo este plan. A través deste contrato, a empresa que resultou para facer levar a cabo esta asistencia técnica para obter este certificado ISO foi a empresa Enucoa,
e ao longo destes meses estiveron levando a cabo as tareas e todo o que contiña e o que ten que conter este plan, que o teñen no seu poder tamén este plan para revisar, e o que contén, o obxectivo deste plan é darlle conformidade para que os fondos europeos, a través deste plan de recuperación, transformación e resiliencia, se leven a cabo cumplindo todas as normas aplicables, en particular o que se refire á prevención, detección e corrección do fraude, da corrupción e dos conflitos de intereses. Está nombrada unha comisión e no plan que se presenta tamén están recollidas todas as mecanismos, por así decirlo, no que se vai levar á práctica. Pouco máis teño que dicirlle porque todo é teoría, o que contén o plan. Repetila aquí, o que xa teñen no documento, sería casi unha pérdida de tempo que non procede, porque é unha cuestión puramente técnica. Pola miña parte, nada máis que decir nesta primeira intervención. Gracias, Paz. Queredes intervir neste punto? Vale. Nada, dicir que a presentación deste plan é a prova de que vai haber fondos para a LIN, a pesar de todas as trabas que puxo o seu propio partido a todos os niveis, e todas as veces que o criticaron en pleno. Hai que dicir tamén que no anterior mandato se apostou fortemente neste terreo, formando a traballadores que incluso foron a Bruselas e creando unha estrutura de fondos europeos. Imos votar a favor, obviamente, pero pedimos que non se faga como no DUS, e que parece que se poden estar a saltar todos os conflitos de interese. Se todos fan declaración de intereses, cando se intervén nun contrato, porque non se reuniu a comisión para tratar os conflitos de intereses que hai coa contratación de familiares. E se así se fixo, non sabemos se estudaron medidas antifraude e se trataron conflitos ou se está operativo o buzón antifraude. E rematei. Gracias. Votámoslo entonces. Bueno, xa foron os podes confirmar que sí, que se está facendo, está creada a Comisión Antifraude, está se reunindo e está se levando todos os procedimentos. Faltaría máis un contrato como un expediente como dos fondos europeos. O buzón está operativo? Sí. Moi ben. Votamos, por favor. Faltas ti, Fernando. Vale. Ben, entón estamos todos. Votos emitidos 18, si 18, non 0, abstencións 0. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte. Moción do Grupo de Goberno relativa á rectificación da medida de prohibición de queimas agrícolas e silvícolas establecida con carácter xeral pola Lei 8 de 2022. Ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente, César Reboredo. Bo día a todos. Perdón, César, antes de darche a palabra. Tal e como falamos na última xunta de portavoces, nas mocións, o ponente ten 8 minutos, os que non son ponentes teñen 5, e na segunda 3, tal e como acordamos. Entón, tes 8 minutos, César, que non creo que che fagan falta. Vale, bo día a todos. Espera un momento que non me vai o cacharro. Biz. Bo día a todos. Espera, César. Ainda non? Redemo. Ahora sí. Non desconta isto, mira, o tempo poño 8 minutos, non desconta, pásame 5. Doulle os 8 minutos, mira, doulle 8 minutos. Pon 8 minutos e ahora pasa a... bueno, debe ser que a presencia de informático xa se puxo a cousa.
Bueno, bo día a todos. O Boletín Oficial do Estado, o pasado día 9 de abril, aprobou a Lei de Residuos e Solos Contaminantes para unha economía circular. A nova Lei Estatal de Residuos, que entrou en vigor o 10 de abril, con carácter xeral que non está permitida a queima de residuos vegetais xerados no entorno agrario ou silvícola. Cando menos o autor desta lei descoñecen a realidade de Galicia e de parte da agricultura de España. Notase que é unha lei feita nun despacho sin ter miras á realidade. Lóxicamente é como se fixéramos unha lavadora sin nada, co mecanismo exterior posto e nada por dentro, que hai meténdollo pouco a pouco. É unha medida que causa enormes prexudicios á xente do rural, do campo, que se ven obrigados a realizar queimas agrícolas no seu día a día. E agora non se lle ofrece alternativa, é dicir, non se lle ofrece ninguna alternativa a desfacerse deses residuos. Establecer unha medida dese tipo con carácter xeral non ten sentido. Atenta contra os intereses dos ralinenses e dos galegos, pero tamén de moitos españoles que teñen o seu medio rural, o seu medio de vida. Non esquecemos que é unha lei estatal. O normal sería teria sido non establecer unha prohibición con carácter xeral, senón fixar aquelas casuísticas determinadas da non realización de queimas. Hai unhas casuísticas especiais cas que se poden chegar a razóns. Varios concellos, sobre todo na zona de Valencia, na Comunidade Valenciana, porque hai moito laranxeiro e tal, e teñen moitísimos problemas neste sentido, xa se pronunciaron en contra desta lei. En Andalucía tamén xa algúns concellos están pronunciándose porque deixa os agricultores neste sentido indefensos. Estes agravios teñen que haberse evitado. O Goberno do Estado, Ministerio de Transición Ecológica, establecer un diálogo e unhas consultas previas cas comunidades autonómicas e cos concellos afectados e con organizacións do sector. Non se trata dun problema menor, posto que afecta a un sector agrogandeiro na súa maioría, é dicir, total. E tamén porque a cuantía económica das sancións establecidas no artículo de sancións vai de 100.000 euros a 3,5 millóns de euros. Como xa está en vigor, o que pedimos é ao Goberno e ao Ministerio que entre en razón e rectifique canto antes mellor, porque esta medida de prohibición das queimas agrícolas e silvícolas é un sentido e ataca directamente ao mundo rural e non fai máis que agravar a fenda entre o rural e o urbano. Como non hai alternativa ninguna, a lei está clara e pon contundentemente prohibida as queimas de restos agrícolas e silvícolas. Para esta primeira intervención non teño máis que decir. Gracias, César. Gracias, César. Turno para Paco Vilariño. Ben, bueno, pois nada, aquí as mocións constructivas do Goberno que son sempre contra o Goberno do Estado. Madre mía, é que de verdade, tedes un nivelazo de mocións que vos preocupa exactamente cero, onde facedes ademais un grau de demagoxia terrible e onde, desde logo, a política do lume que presuma o Partido Popular, cando, desde logo, vos o que apostades non é pola prevención, senón, desde logo, polo contrario, pois, home, xa está ben de traer aquí mocións. Eu, de verdade, que me aburre moitísimo este a moción contra o Goberno de Madrid por tal e non sei que, pero é que non o facedes nunca con mínimo sentido constructivo, senón sempre vamos meterlle aí... En fin, a mí me aburre moitísimo este tema. Punto. Gracias, Paco. Turno para Soe. Ten a palabra Mariluz. Ten a palabra Mariluz. Vale, primeiro, bos días a todos e a todas. Vamos a ver, eu vexo que isto é unha manipulación total e absoluta dunha lei que sacou, porque ti liches un fragmento, eu vou ler da propia moción que vos entregastes. Con carácter xeral, non está permitida a queima de residuos vexetais xerados no entorno agrario ou silvícola. Hasta aí liches ti. Únicamente poderá permitirse a queima destes residuos con carácter excepcional e sempre e cando conten coa correspondente autorización individualizada que permita a dita queima. É un cambio brutal, porque hasta agora cada un queimaba cando lle daba a gana.
Non chamabas a Xunta para pedir permiso dicindo quen queimaba e onde queimaba. Esta lei o que di é que hai que fomentar unha fixación de carbono ao solo, no eido de emitir carbono CO2 á atmósfera, que é o principal gas de efecto invernadeiro. Que esta moción a defenda un concelleiro de Medio Ambiente é sangrante. Esta lei o que si di é que fai falta unha autorización individualizada, como ata agora, e que non se poden queimar plásticos, neumáticos nin residuos que non son agrícolas nin silvícolas, como ata agora, que ademais depende da Xunta, non do Goberno Central, porque está delegado. Desde o noso partido xa estamos fartos de que o PP de Lalín traia sempre protestas e mocións contra un Goberno Central, e inda por riba neste caso, que son cousas que dependen da Xunta. Tedes que preocuparvos máis dos veciños, é un consello. É moi triste que coa crise climática mundial que hai agora mesmo, coa gran seca que está afectando a España e a Galicia, que a mes de maio hai concellos que están facendo restriccións que tomaban antes en agosto, que o noso concelleiro de Medio Ambiente este máis preocupado de que non deixan queimar aleatoriamente, porque como ben lin, se se pide autorización, si se podería, que este máis autorizado en queimar que en fixar carbono solo, non o entendo. Que traia unha descalificación gratuita e sin sentido para o Goberno nunha lei que non afecta o que xa está. Eu o que vexo é, e o que vemos nós é, unha falta de sensibilidade ambiental, un intento dunha desinformación absoluta, unhas ganas de crear controversia contra o Goberno Central e un fomento do lume fora de lugar. Incluso creo, e aquí hai máis xente enterada que a min da PAC, que na PAC estáse valorando positivamente un tratamento circular dos residuos orgánicos, que é o mismo que estou dicindo eu, unha fixación de carbono solo. Deixade de ir a por un Goberno Central, que é o que agora mesmo aumentou a proporción de contratos indefinidos, que deu axudas para gandeiros, está dando axudas para gandeiros e agricultores debido á suba de piensos, de combustibles e de luz debido a unha guerra en Ucraína, e de que está sacando novas leis para defender as mulleres. Deixade de usar este pleno para eso, atendede os lalinenses. Se falamos do Goberno Central, coas cartas que leva xogado agora mismo Sánchez, cunha pandemia mundial, con desastres naturales e cunha guerra, gustaríame vervos a vos, despois de ver como xestionastes un Yakolev, un Prestige e uns atentados do 11M. Como xestionastes? O partido. Vos ides contra o Goberno Central. Esta lei está claro co que acabo de ler que non está prohibindo as queimas agrícolas, está fomentando que se fixe carbono solo no eido de facer queimas e expulsión de CO2 á atmósfera, un dos maiores e máis importantes gases invernadoiros que hai. Nada máis que dicir. Sí, gracias, Mariluz. Por parte de Compromiso, Fernando, ten a palabra Fernando Vilariño. Bos días. Sí, Fernando. Bos días a todos. Bueno, nós desde Compromiso creemos que o uso do lume é moi cuestionable. É dicir, que hai outros métodos para desfacerse dos residuos agrícolas. De feito, estáse facendo. Estamos en contra incluso de que se fagan queimas controladas que están permitidas pola administración e incluso estamos en contra deso porque sería moito máis factible aportaríase moitísima máis riqueza ao terreno desbrozándoas. De feito, os agricultores estamos facendo eso en casi todas as explotacións, estamos facendo os desbroces. Nada de facer xa queimas. Que queimas están facendo? Con permisos da administración, que eso sigue igual que estaba, xa se estaban facendo, pedindo permisos para facer queimas de residuos os mínimos que se poden generar en explotacións agrícolas. O que sí nos interesaría máis era de que
que se aportara máis para comprar maquinaria de desbroce, para convertir as materias orgánicas en compostaxes, e iso sí tiña que existir un pouquiño máis, que non se deixara perder tanta materia orgánica. Despois, do resto, eu creo que todo sigue igual, incluso se dá permisos, en caso de plagas, dase permisos para facer queimas de erva, palla, en Castilla estáse facendo, en caso de plagas. É dicir, que a lei non proíbe totalmente as queimas, ou así o entendemos nós. Bueno, a partir de agora, eu creo que seguimos no mismo que estábamos. Eu non noto moita diferencia. E nada máis. Ben, gracias. César, tes a palabra. Vamos a ver. Vou contestar aí ao PSOE, é dicir, sangrante é a legislación feita desde o despacho de Madrid sin coñecer o rural. Esa é sangrante. A miña preocupación como Concello de Medio Ambiente é polos veciños, polas inquedanzas que hai. Visito o rural todos os días, e os veciños teñen inquedanzas, entonces nós estamos aquí para arreglarlas. Eso é punto 1. Neste ano levanse pedidas, isto di que non se piden os permisos, 1.245 queimas pedidas este ano, xa non lle contar do ano pasado, pedidas oficialmente. Estou de acordo con vostede de que non se poden queimar plásticos, lógicamente estou en contra. Pero tamén lle vou dicir a vostede unha cousa. A alternativa posiblemente sea o biotriturado, non? Sea unha alternativa ás queimas, pero van contaminar bastante máis as trituradoras, que hai que botar aí gasoil, chucu, non sabes, se fume que bota, que realmente as queimas. Está comprobado. Eu sou concelleiro de Medio Ambiente e estou moi preocupado polo medio ambiente neste pobo. E, gracias a Dios, o traballo que se está facendo este goberno estáse notando. E isto das queimas pareceme, pois non sei, que hai que miralo, que hai que legislarlo, pero non facer unha lei e que, ao monte, non? E pois os demais que se merden por aí. Non é así. E vou dicir outra cousa. O carbono fíxase no solo. Por se isto non o sabe. Eu lín toda a lei. Claro, digo por se non o sabe, porque parece ser que o carbono se vai. Mire, contamina bastante menos. Unha queima, escoite. Non lle explico nada. Eu estou falando o meu tempo, depois falo usted se quere. Depois intervén vostede. A ver, despois, mira. Mire, a ver, por favor. A ver, se non respetades ao concelleiro un seu turno de palabra, cando vos falades farán vos o mesmo. Por lo tanto, garden silencio, por favor. César, continúa con tranquilidade, que che queda 1 minuto e 8 segundos. 1 minuto e 8 segundos. Non, digo eu que o que estou falando aquí, vostede non sabe o que as queimas teñen beneficio, porque se volve a resolver. O que non se resolve son os motores dos avións, o que non se resolve son a navegación, o transporte, entende? A agricultura, pois sí contamina, lógicamente, pero temos que ter unha alternativa para iso. E non nos a dan. Aquí nos poñen unha lei, aí vai. Non, é que se soluciona o problema. Teño máis unha cousa máis que dicir, mire, é unha lei tan importante sobre os residuos e os chan contaminantes para a economía circular, esta lei que é tan importante que fixaron, que está tan coxa, para un sector tan importante como é o agrícola e o silvícola, que, non sei, o que fixo, desde logo, estaba dormido. Eu se estaba dormido, non sei. Gracias, César. Non, non acabei aquí. Dicir, que se non hai alternativa, o que vai pasar é amontonar a leña nun sitio, bichería, peligro de lumes e todo. Vai ser complicado. Gracias, César. Turno para Paco Vilariño. Eu quedo tranquilo con que César este preocupado co chuf. Parece unha preocupación lexítima, pero mentiches nun tema, César. Digo que mentiches nun tema cando diches os datos das solicitudes de queimas de Lalín. Non, escoítame, pero, a ver, estás escoitando? Vale. Porque estas a quen lle afectan, César? Claro, e ti incluíches a todo o mundo. Eu teño solicitudes de queima feitas neste Concello e a mí non me afecta.
Entón, non des os datos xenéricos cando aquí son específicos sobre o tema da PAC. Pero, hostia, pero... Quero te queimar a ti. No, pero... No, pero aquí afecta sobre o tema da PAC, ou non? Entón, eu, en todo caso, César, de verdade, eu creo que estás tan preocupado por cousas que se isto fixera, mira o que che digo, se gobernara o PP en Madrid, a túa preocupación non existiría. Home, se eu fora do PSOE ou do Bloque, seguro que sí. Moi ben, César. Claro, entón, estás admitindo, Bueno, notase que a mí se me pode interrumpir e os demais non. Tamén non interrumpistes a él, Eu non, pero vexo que... Bueno, veña. No. César, por favor. No, ben, que o tomes así de coña a mí non gusta, non, porque describe, acabas de admitir o que facedes, que só, se chega a gobernar o PP en Madrid, non presentas, o mesmo non presentas isto, bueno, pois nada, pois tamén podemos utilizar as pantallas para poñer outras cousas que queiras, igual nos divertimos máis, o sea que podemos facer risas de todo o que queiras, pero a min, vamos, non me fai ninguna. Ti estás de acordo coa lei, non? No, eu non estou de acordo coa lei. Vale. O que non estou de acordo coa demagoxia. Entendes? Isto era como cando trouxechedes o rollo do maltrato animal, non sei que estabades en contra. Por que estabades en contra? Home, por favor, de que se maltrate un animal. A lei deste goberno, Dios mío. A lei deste goberno que Dios nos colla confesados, con todas. Vos reunides e dices, a ver, que podemos... No, ti votaches todo o contrario neste pleno, Ti votaches a favor do maltrato animal. Ti votaches a favor do maltrato animal, non me veñas de campeón, Ai non. Si, no, pero vostede non me veñas aquí de defensor de nada. Terminouse o tempo. Mariluz ten a palabra. Oiga, a ver, estamos de broma ou que? Aquí xordo non hai ningún, Uns teñen máis audición que outros. Eu esperei educadamente e me interrumpiu varias veces. Eu non estou subindo a voz. Mariluz ten a palabra. Sin ningún problema. Mariluz ten a palabra. Hombre, claro. Deixa de falar a Mariluz, por favor. A ver, eu xuro que cando leo intento que se me entenda. Únicamente poderá permitirse a queima destes residuos con carácter excepcional e sempre e cando conten coa correspondente autorización individualizada que permita dita queima, como a día de hoxe. Ti hoxe, se queres facer unha queima, tes que chamar, pedir permiso, decir quen eres e onde vas queimar. Non pillo a diferencia. Asegúrovolo que non pillo a diferencia. Eso punto 1. Outro. As queimas pídenselle á Xunta, porque ao final é a Xunta as que che aproba ou non che aproba as queimas. E agora, respecto ao ciclo do carbono, vamos a ver, o ciclo do carbono. Por onde empezo, César? O carbono, se se queima, o CO2, formase un composto que se chama CO2, vai á atmósfera. É o maior causante do efecto invernadoiro, non porque sexa o máis grave en causar efecto invernadoiro, senón porque é o que en maior concentración se está no ambiente. Se ti colles uns residuos orgánicos e os trituras e os introduces no solo, produces unha degradación nese carbono e queda incluído e fixado no solo. Contando que o solo de Galicia, debido á súa cantidade de materia orgánica enterrada e dos que máis teñen fixado carbono en España, e incluso se plantexa utilizar como argumento dentro da Unión Europea para que así permitan unha maior cantidade de cabezas de ganado debido a que é un modo de fixar gases invernadoiros no chan, o sea, gases que teñen efecto invernadoiro no chan, e incluso se plantexou desde a universidade facer estudios para facilitar eso e que así teñamos maior capacidade de cabeza de ganados medioambientalmente. Cando queira sigo explicándoche o ciclo de carbono. Non sei se sabes que, aparte de bióloga, estudiei na especialidade de edafoloxía, de suelos. Teño o DEA, o TIC
prácticamente a tese escrita respecto a suelos, a fixación de carbono. Doctorado. Por favor. Tes un doctorado de carbono? Non teño doctorado porque non acabei de facer a tese. Teño toda a experimental desarrollada e faltame escribila. Se algún día tes que quixera escribila, como sea. Non penso. Non penso. Bueno, máis ou menos teño ao nivel de Sánchez. Entonces, que me digas que probablemente eu non sei nada do ciclo do carbono, Mellor si, eu non sei, eu descoñezo. Doeme. Neste caso non. En que? Espera, por favor, cedo yo turno de palabra a César para que me rebata. Home, hasta aí podíamos chegar. César, por favor. Moi ben, pois turno para Fernando. Fernando Vilariño, turno. Fernando, ten a palabra. Pero para falar... 3 minutos, Fernando. Bueno, pois solo decir que nos animemos todos a que o lume non é a solución. As queimas debían estar prohibidas totalmente. Non é que eu diga que eu queira impoñer eso, pero debían estar prohibidas porque o único que empobrecen é os terrenos. Poñer máis medios para facer desbroces, para destruir a materia orgánica que temos, bueno, a materia que producimos nas explotacións, en fincas, en montes e por aí. O que non nos está dando exemplo é, por exemplo, a Xunta de que en vez de poñer xente que podía haber cuadrillas de desbroce en montes que están queimando sin plantar, a Xunta non debía permitir eso de facer queimas controladas, non se debía facer eso. É que estamos dando unha imagen tremendamente mala. Cando hai xente, maquinaria para poder destruir esa materia orgánica que hai aí. E iso é facilísimo facerlo. Despois, outra cousa, incluso para estar en contra dos lumes, estáse gastando cartos en prevención de lumes? Nada. Ou casi nada. Houve mellores subvencións nos anos 90 que hai actualmente para desbrozar os montes comuns, os montes particulares, incluso. Ese é o que tiñamos que estar agora reivindicando a que se fixeran as cousas ben para poder sostener o medio ambiente. E nada máis. Ben, tema suficientemente debatido. O Estado, o Goberno do PSOE, cada vez que fai unha lei, desde hai 4 anos que vai cumplir para a semana que ven, hai que botarse a temblar. Hai que botarse a temblar, porque non hai unha lei, casi ninguna, que haxa por onde collela. Son leis solo demagóxicas, son leis totalmente para enfrentar a mitad de España que a outra mitad, son leis perniciosas para a normal convivencia de España. En todos os eidos, en todos os eidos. E neste caso, que non ten que ver con outras leis, é unha lei que tamén nos deixa moi mal parados os galegos, porque é non coñecer para nada como é Galicia. E Fernando, que ti non queimes, é así, eso non o crees nin ti, porque logo queresme dicir que cando... Outra cousa que pides licencia, eu supoño que sí, va. Permiso, licencia non la dan, danos permiso para que... Bueno, xa. Licencia non la dan. Bueno, pero permiso. Ao mellor se cadra queima sin permiso, pero se non con permiso, vamos a ver, se tes alrededor da finca, eu cando corto a xirma da finca, que lle fago? Eu desbrozo. Es que eu tamén a desbrozo. Eu tamén a desbrozo. No, tamén pido eu. Verdade, Avelino. Tamén pido eu, pero cando son torramalleiras todas, poño as ali e pégolle lume con permiso, pero pégolle lume. Pégolle lume. Por tanto, mira, non conocer Galicia. Imaginadevos ali na Ribeira Sacra con esa viticultura eólica que os jarabullos eses que quitan cando podan as xirmas, que o tuveran que agarrar e trituralos para, en vez de queimalos, ao mellor. É dicir, que hai... Mira, non conocer Galicia é unha desgracia, pero en todo caso, se vos estades felices con esa lei, seguide felices porque nós estamos totalmente en contra.
o queimar certas cousas que se poidan queimar e que non prexudiquen o medio ambiente vale máis moitas veces a corda que a vaca. E ora parece ser que imaginadevos que todos que non deixemos queimar aos veciños, xa vexo o Concello comprando 20 ou 30 macro desbrozadoras para desbrozar todo e moer todo e despois tratalo. Iso é imposible porque, como comprenderán, aquí a vegetación medra o que medra. E é unha cousa que cortas hoxe, dentro de 3 anos ou 2 anos xa está outra vez moi grande e hai que volver a cortar e hai que volver a desbrozar. E iso non hai medios humanos. E os gandeiros, cando cortan os ramallos dunha silveira, ou limpan unha finca que ao mellor ten xestas e toxos e tal, bueno, pois sí, claro, que se pode triturar, sí, que sería ideal, sí, pero o custo que ten eso é inasumible. Por lo tanto, vamos a ser prácticos, ninguén o vai facer. Que vai ocurrir con eso? Vai ocurrir algo tan sencillo que cando tal, pois poñen ali nun montón, pegan o lume e quen lle pegou? Sabe Dios, e arde. É moito peor eso, porque se cadra origina un incendio. De outra maneira, se un fai unha queima controlada, pide permiso e acouta o lume. E de outra maneira, que vai facer? Vai ter ali un montón de cousas e cando tal, concho, mira que mala suerte houve que eso pegoulle lume. E pegaño intencionadamente, pero vamos a ver, se estánlle pegando lume intencionadamente a un montón de cousas, non lle van pegar a eses refugallos que vai haber aí, que non vai haber que nos triture, por suposto. Mira, perdón, mencionaste o de Ribeira Sacra, precisamente eu estudo na Ribeira Sacra, e casi todos teñen xa a máquina para destruir as vides, o que pode. E alá desde o fondo do sil, quítano para arriba e lévano para meterlo á máquina. Pois están facendo unhas máquinas pequeninas a correr, tritúralo e pa fin contra vez. A parte... Na estrada ten aí andado. Eu estudo nunha poda na estrada. A ver, apliquémonos a ver, vamos a ver o que nos importa na nosa comarca. Na nosa comarca, as queimas que fan os agricultores, ti crees que se podrían desbrozar, o sea, que se podría triturar todo? Non é posible. Xa se fan un 80% menos. Bueno, hombre, fanse menos das que se facían, pero, mira, hai unha idea de que o Ministerio de Medio Ambiente, a ministra, ten unha obsesión ca electricidade e cos coches eléctricos e tamén cas queimas e con todo. E ao mellor as queimas ao mellor en Castela e León non afectan tanto, pero en Lalín, en Galicia, que medra tanto a maleza, é outra historia. Vamos a votalo. Voten ustedes. Votación. Sí, votos emitidos 18, si 10, no 3 e extensión 5. Queda aprobado por maioría. Imos co seguinte moción. Moción de compromiso solicitando a comparecencia do Concelleiro de Obras e Servicios en relación ao expediente de contratación de suministro vestiario para persoal de Obras e Servicios. Ten a palabra o señor Cuíña. Perdón. Sí. Que deche... Agora, moi ben, digo que moito estou aprendendo neste pleno despois de 7 anos no Concello, varios sonidos guturais, chuf, trrr, merda, jarabullos, bueno, este é o nivel que estamos vendo. Garabullos, dixen. No, Usted sabe que é un garabullo? Dixo jarabullos. Eu sei o que é un garabullo, digo jarabullos, non sei, bueno, está ben. Está ben aprender este tipo de... É un garabullo, saberei o que é. Outra cousa, se cadra non, pero garabullo... Jarabullo, dixo. Ben. Podes dicir garabullo ou garabuxo. Quero lle dicir... Perdón, que me está correndo... Un gatufeiro. Estáme correndo o tempo. Señor Crespo, estáme correndo o tempo. Este é un tema serio. Primeiro quero lle dicir en 30 segundos aos concelleiros do goberno, neste caso non o alcalde, porque ten máis callo como lle pasa a min. Miren, asegúrolles, e doulles a miña palabra de honra, que en este grupo ninguén, empezando por min, ten ningún tipo de cuestión persoal contra ningún de vostedes, porque digo que a política vense chorado da casa. Eu aprendi no hai tempo. Eu, por exemplo, o señor, sempre digo, o señor Seijas, para min é das mellores persoas que coñezo na Lalín, parece unha gran persoa, e os demais non teño absolutamente nada contra eles, con uns teño máis relacións, con outros,
Pois digo porque vexo que nas redes sociais que se cabrean con este tipo de cousas. O señor César Reboredo ten todo o dereito a meterse no pozo do boi. Eu, cando vexo eses vídeos, digo que... Perdón. Digo que a min con... Podo dicir, eu digo que con eses vídeos incluso me fai... Señor alcalde, gustaríame continuar, señor alcalde. Digo, señor César Reboredo, que non o tome como algo persoal, que incluso podo decir que eu dubido da miña condición sexual vendo eses vídeos que vexo de vostede. O sea, que isto non hai... Eso está moi ben. Bueno, ao que vou. Ao final sempre chego a mesma conclusión, pero faime dubidar da miña condición sexual, eso sí. Ahora, temas máis serios. Temas máis serios. Bueno, está ben. Está ben. O resultante final vai ser o mesmo. Bueno, ao que vou. Señor Cuñarro, vostede que deles tamén que pensa que hai cuestións persoais, eu non teño... Bueno, creo que sabe, ademais, que non teño absolutamente nada contra vostede. É máis, que a me dá, quero que o saiba. Mire, o que é indecente, agora poñéndome máis serio, o que é indecente é perxudicar a empresas de Lalín, conscientemente, ademais, non? O que non pode ser é que cando se saca concurso, que este caso un concurso menor, por exemplo, temas tan simples como unha cuestión de vestuario laboral, se nos intente insultar a intelixencia dos que estamos aquí no pleno, dicindo que é absolutamente normal que se lle faga, como di a lei moi ben, como se lle faga 3 peticións de oferta a empresas e que casualmente unha empresa sexa de Lalín, o cal me alegro por ela, porque penso que sempre debe estar en competición, e as outras 2 empresas sexan unha de Euskadi e outra de Castela e León. E claro, eu, que algo coñezo ese sector, puxeme a mirar, a ver que pasaba aquí, atópome con que, curiosamente, as 3 empresas pertencen as 3 ao mesmo grupo de compra, que se chama así. E tamén teño serias dúbidas que ratifiquei esta mañán, porque así me confirmaron en contratación, vendo o expediente, de que nunca se pedira oferta a estas 2 empresas que pertencen á mesma que pertence a Lalín. Entón, claro, eu xa pasei algunha do señor Abelino Souto en este sentido de contratacións menores un tanto raras, xa sabe a que me estou referindo, pasei do tema, pero en esta non penso pasar, señor Cuñarro, e dicirlle que non insulte a miña intelixencia con este tipo de cuestións, que ten toda a pinta de presunto concurso dirixido, e o que sí é certo, outro día, nas miñas noites de insomnio, vía un debate nas Cortes Españolas nas que unha deputada da oposición se dirixía ao ministro do Interior chamándolle ministro Perejil, porque decía que estaba en todas as salsas. Vostede é o concelleiro políticamente falando Perejil, porque está en todas as salsas. Está no tema do campo da feira, está no tema dicindo que ningún veciño protestou por esa cuestión cando sabe perfectísimamente que sí que protestaron, legítimamente ademais. Tiveran razón ou non, pero legítimamente protestaron. Está vostede no tema que falamos tamén da pista de Goiás, está vostede, polo menos, na acta da Xunta de Goberno en este expediente, e eu estou convencido que se isto fose un mandato anterior, isto estaría xa en manos da Xustiza. Teñen vostedes bastante sorte que eu non fago isto, meu grupo non fai isto baixo ningún concepto, porque non nos dedicamos a fastidiar e a molestarlle a vida persoal a ningún membro deste pleno, porque súfrese bastante. Aseguro yo, señor Cuñarro. Pero teñen bastante sorte, porque eu creo que isto é un tema de xudado de guardia. E máis, anímolles, ahora é unha pena que non este a señora Raquel Lorenzo, que no pasado mandato había 2 bandos no Partido Popular, un que estaban a favor de denuncias de compañeiros, outros que non. A señora Raquel Lorenzo era das que estaba a favor das denuncias ao resto de compañeiros. Oiga, que a señora Raquel Lorenzo interpoña unha denuncia contra o señor Cuñarro, se ten todo claro que non vai pasar nada, e que nos deixen evidencia. Ou, señor Cuñarro, autodenúnciese vostede. En unha ocasión, o Diario del Mundo acusou a Xosé Cuña de unha serie de cuestións que Xosé Cuña colleu, autodenunciou ante a Xustiza e salou indemne porque non tiña absolutamente nada do que decía este diario, non? Oiga, autodenúnciese e díganos se foi un concurso dirixido ou non foi un concurso dirixido, porque non consta no expediente que se fixese nunca ningún tipo de petición de oferta a estas 2 empresas. Por que non lle pediu a máis empresas de Lalín que ofertasen esta cuestión? Ou, incluso, fago
un poquinho máis extensivo. Por que non se fixo con empresas da Comunidade Autónoma de Galicia, que supoño que sí que haberá? Aquí tense dito en este pleno que se contratan a empresas de familiares de membros do goberno porque non hai outras empresas que fagan ese servicio en Lalín. Podo chegar a entendelo, aínda que me soe bastante raro. Pero, oiga, non hai en Lalín máis empresas que podan ofertar tamén? Non hai en Galicia máis empresas que podan ofertar tamén? Dende cando vostede coñece empresas do grupo ASIDE en Euskadi ou en Castela León que, curiosamente, estén no mesmo grupo de compra que esta empresa de Lalín? Non sería máis lógico que competisen entre 3 empresas de Lalín que tivesen todas as mesmas oportunidades? Entón, claro, a min, eu o que lle digo é que vostede moteuse un problema, porque vostede firma precisamente esta inicio de contratación, expediente de contratación na ata da Xunta de Goberno, e meteu potencialmente, pois xa lle digo, poden estar tranquilos que por parte de quen lles fala non van ter ningún tipo de problema, poden estar tranquilos, pero decir, meteu en un problema potencialmente, se denuncia calquera empresa de Lalín, a toda a Xunta de Goberno que firmou isto, a todos. Eso foi o que fixo coa súa xestión para intentar, presuntamente, beneficiar a unha empresa que a min pareceme ben que o leves porque é competitiva e é unha boa empresa, pero que non deixaron o resto de empresas de Lalín estar en igualdad de condicións a hora de ofertar e, polo tanto, está potencialmente perxudicando. E un concelleiro do goberno o que ten que facer é mirar polas empresas de Lalín, non beneficiar a unhas, non sei por que clase de intereses bastardos, digo eu, e Gracias, señor Cuña. Turno para o señor Vilariño, ten a palabra. Bueno, eu ante a visión tan reduccionista que ten o señor Cuña neste tema, pois quero pronunciarme totalmente en contra do que el di e darlle os parabéns ao señor Cuñarro, porque ter un concelleiro que coñece a unha empresa de Valladolid e outra empresa de Vitoria neste tema, pois a verdade é que, joder, é ter nivel nesta corporación. Eu, de verdade, señor Cuña, creo que vostede se equivoca. Isto é o resultado do coñecemento exhaustivo do señor Cuñarro por unha empresa que está no polígono San Cristóbal de Valladolid e outra madre que la parió, Capalamendi de Vitoria. Un concelleiro con ese coñecemento, pois eu creo que non hai que vir aquí a vapulealo. Bromas son bromas, pero mire, eu creo que a lei, eu sempre fui así, de opinión. Eu creo que cando a lei pois xa non permite contratar empresas de Lalín a ser un contrato maior, xa non hai nada que facer, pero cando permite empresas de Lalín e neste tema que hai bastantes ou hai varias empresas de Lalín que se lle podían solicitar, pois me parece un auténtico escándalo. Non xa non é a primeira vez desde o BNG que denunciamos que lle dá deschollo a empresas de fora. Pero é que, neste caso, yo queredes dar unha de Lalín dirixida, vale, mira hasta o que che digo, repartido chollo entre as empresas de Lalín. Pero, desde logo, non me vayas preguntarlle, entendes, dicirlle a esta empresa, máis claro, un día, o mesmo día, cunha diferencia de media hora entre unha e outra, presentan o rollo, non? O que lle levou a mesmo, bueno, en fin. Entón, a cuestión, e claro, fora de precio as outras, casualmente, claro, hai empresas que non teñen máis que facer que presentar ofertas que van fora de precio, entón que quedan excluídas. Eso a ninguén se lle ocurre que un empresario lle diga ao seu traballador, mire usted, o empresario este de Valladolid, que debe ser un fenómeno, e o de Euskadi debe ser triple, e lle di a un administrativo que teña, ou el mesmo lle di, mira, hai unha oferta ali no Concello de Lalín, que non sei onde queda, pero mira, é moi interesante esa oferta, e entón, preséntala, pero fora de precio, para que quedemos excluídos. Eso, calquera empresa que queira gañar cartos é o que fai, verdad? Mas isto é verdade, é que sodes uns chapuceiros. Entón, a min me parece eso, repartide, pois que así o digo, legalmente o chollo entre as empresas de Lalín, porque pagan os impostos aquí. Que pensarán o resto de empresas de Lalín desto, desto? Menuda cacicada, menuda cacicada.
dirán, lle piden unha empresa de Euskadi e unha de Valladolid antes que a min. Manda cojones, e perdade pola expresión, é un cachondeo. E se yo queres dar a esta, e digo dar, en plan repartir chollo, polo menos disimulado con outras, jolín. Porque es que de verdade, é que isto non hai por onde collelo. Non hai por onde collelo. E eu creo que efectivamente hai que dar explicacións deste tema, porque é tan cantoso, que nos, de verdade, a mí non me gusta judicializar a vida política e de sempre o sabedes, pero de verdade, isto cuidadito, co que vos está descolando, Gracias, Paco. O PSOE, quen lle dou a palabra? Mario, ten a palabra. Sí, vou a ser moi breve porque penso que está todo dito. Xa anunciamos que imos votar a favor desta moción que presenta o grupo de Compromiso por la LIN. Non deixa de sorprendernos este tipo de actuacións que perxudican claramente os intereses económicos das empresas de la LIN. Creemos que deben ser as empresas de la LIN as que opten e compitan por este tipo de contratos. Por suposto, en igualdade de condicións, evidentemente. Non entendemos que se poida convidar a empresas de Valladolid, Vitoria, en este caso, cando en la LIN sí que temos empresas que poden competir. Por que non llevamos dar as empresas de la LIN? Ou de Galicia, se queremos, pero mellor se as hai en la LIN, pois coño, en la LIN. E ademais estas de fora, pois, ofertando por riba das empresas de la LIN. En fin, é que, de verdade, non me gusta dicir isto, pero estamos ante un contrato presuntamente amañado para favorecer a unha empresa. As administracións públicas teñen que ser impecables en este tipo de contratos. Son feitos moi graves. É que se está a xogar cos cartos dos veciños e as veciñas de la LIN. Perxudica claramente as empresas da contorna. Por iso, por todo isto, queremos escoitar as explicacións do concelleiro, xa te levaba, señor Cuñarro. Dixen que iba a ser moi breve, eso, non teño máis. Bueno. Gracias, Mario. Ten a palabra Begoña. Bueno, pois moi boas a todos e máis a todas. Nada, notase que xa estamos en ano electoral, de logo, que é o último ano, que xa empezan os ataques por todos os lados, disparar continuamente contra uns, contra outros, contra veciños, contra empresas que ao mellor non se está tan de acordo con elas. Se alguén favorece as empresas de la LIN, dende logo, que tratamos de ser sempre nós. Aquí contratouselle roupa a moitas empresas, e citoas tamén para que se sepa, Deza Protect, a GSI, a Dofeca, foron empresas que se lle colleu roupa, hai outras que sí é certo tamén teñen roupa, pero non se dedican a iso, entonces nós cando é para comprarlle roupa, pois se lle comprou esas empresas, tratamos de favorecer as empresas de la LIN sempre, sempre, salvo en ocasións que cando saen a licitación pública que se pode presentar calquer empresa, pero tratamos de favorecer. Recórdolles que antes de gobernar nós, estiveron vostedes tamén durante 4 anos, hai moitos expedientes que se poden mirar con lupa, moitísimos, e a vista está, e moitos tamén nos mancaron os ollos moitas veces cando os vimos, pero nada, están aí, poderíanse mirar tamén. O que volvo a recordar é que é un expediente, primeiro, que é totalmente legal, que cumple totalmente os procedementos da lei de contratos, que se vostedes non están de acordo con este expediente, que poden denuncialo, estando no seu dereito. Eu recalco que cumple os procedementos, que ten o seu informe de necesidade, que está solicitadas 3 plicas a través de correo, que ten o seu RC, ten a súa proposta, está aprobado, ningún problema. Entonces, seguindo os procedementos que temos que seguir e sendo aprobado, non ten ningún tipo de problemas. Parece que deixan claro que vale absolutamente todo, que lles dá igual que se contrate a unha empresa de la LIN ou non, xogan a súa política, que é unha política sucia, unha política de demagoxia, donde empregan totalmente tamén o populismo continuamente. Nos viñamos aquí a traballar, non nos vamos a meter en liortas políticas, non nos interesa sacar os intereses dos veciños, o que solicitan os veciños, é no que nos vamos a centrar. En este caso, precisábase de forma urxente
tamén a roupa dos traballadores, que sempre hai carencia delas, quixemos facer un paquete un poquinho máis grande para non estar continuamente collendo a roupa, eso está resolto, que é o que nos interesa, e volvo a repetir unha vez máis, porque ao final é o importante da cuestión, que este é un proceso totalmente legal, que cumpre os procedimentos totalmente legais, e nada máis, nesta primeira intervención nada máis. Moitas gracias, Begoña. Turno para o señor Cuíña. Impresionante, Begoña, impresionante. Lo malo de los que se creen en posesión de la verdad es que cuando tienen que demostrarlo no aciertan ni una. A frase de Camilo José Cela era da súa corda política, ou incluso un poquinho máis á dereita. É o que lles pasa a vostedes. Acaba de certificar exactamente o que está denunciando este coordinador. Vostedes fixeron un proceso do que ninguén dubida da súa legalidade. Aparentemente, en canto ao procedimento administrativo, o que estamos dicindo é que é evidente, e acaban de dicilo porque acaba de dicir outras empresas de la LIN coas que contrataron. Eu prefiro dirixirme ao señor Cuñarro porque vostede seguramente está en outras cuestións máis musicais que son da súa competencia e non esta cuestión que non é da súa competencia. O señor Cuñarro non se atreve por razóns evidentes e o mellor porque tamén ten a mecha corta. O señor Cuñarro pide esa comparecencia dele, non vai intervir el. Perdón, déxame continuar. Estou facendo política, se me permite. O señor Cuñarro é evidente que non se atreve e porque sabe a realidade como sei eu deste tema. Este tema é éticamente impresentable. Este tema é presuntamente dirixido. Este tema o que fai é perxudicar a empresas de la LIN. A señora concelleira de Cultura, agora metida a concelleira de Defensa de Vestuario Laboral, tamén dentro das súas competencias, dedicación exclusiva, está dicindo que efectivamente o Concello ten contratado con outras empresas de la LIN que se dedican a isto. Oigan, en un contrato menor, a quen teñen sempre que pedir precisamente ofertas, se existen no municipio de la LIN, son empresas de la LIN. E sobre todo non me fagan pasar a min por parvo, que teño moitos defectos, pero parvo non son, como creo que penso que teñen claro a estas alturas, contratando empresas que vostedes non sabían nin que existían, que non coñecen esa empresa de Euskadi, pero para nada, e non coñecen esa empresa de Castela e León de Valladolid, pero para nada. Quen si a coñece seguramente é o xerente da empresa de la LIN, porque están no mesmo grupo de compra. E como non creo nas casualidades, e como coñezo tamén a Interfectos que están polo medio desta cuestión, sé perfectísimamente o que fixeron. E o que están facendo é o prototipo de cacicada 3.0 que tanto lle gusta ao señor Cuñarro. Concelleiro Perexil, que están todas as salsas de todos os problemas. E xa se ten que acabar isto, señor Cuñarro. Insisto, isto, señora Blanco, é vostede moi valente dicindo que se hai algunha dúbida sobre a legalidade que levemos o xulgado, vostedes xa o terían feito. Vostede non, porque non estaba no pasado mandato. A señora Raquel Lorenzo seguramente nas reunións do Partido Popular estaría animando a que isto pasase, como fixo xa máis dunha vez. Pero isto non pode ser, e teñen sorte que nós non lle queremos fastidiar a vida a ningún compañero de corporación. Unha cousa política e outra cousa intentar fastidiarlle a vida a xente coa que nos temos que cruzar todos os días e contra as que no persoal non temos absolutamente nada. E creo que xo demostrei últimamente algunha vez tamén, señora concelleira tamén de Vestuario Laboral. Non sexan indecentes, e menos dando explicacións para nenos parvos que non somos aquí. Paco Vilarín ten a palabra. Bueno, eu non iba a intervir, pero visto o que acabo de escoitar, vou non facer. Resulta cómico quen fala precisamente para defender este tema, non? Eu creo que escollichedes a peor persoa precisamente neste pleno que podía defender algo deste tipo. Claro, di, nada, ano electoral, entón ataques por todos os lados, di, tal. Sí, conte eso, despois do que acabamos de discutir no anterior punto sobre un familiar directo de vostedes. Son ataques personalísimos, que vostede na comisión non se acordaba nin que era o seu tío, por eso non o dixo, verdade? E que claro, e tamén di que claro, que mentimos de trato de favor, xa vimos que vostede ten un concepto de non ter trato de favor que é o que rixe a súa forma de ser. E mire, unha cousa é a legalidade e outra a ética, son dúas cousas moi distintas. Quero recordarlle que os nazis gañaron electoralmente e o que fixeron despois, desde logo, non o defenderá a ninguén. E neste caso, o contrato pode ser legal,
pero éticamente, e dubido, insisto, que sexa legal por certas cuestións que son máis que evidentes, pero éticamente un escándalo. Eu supoño que o alcalde, madre de Dios, ten que estar contento con vos os dous últimamente. E mire, política sucia e de populismo, vostede é especialista neso, non? Por lo tanto, non nos veña a nos dar leccións. E di, o que a nós nos interesa, non lle vou entrar no xogo, a nós o que nos interesa son os intereses dos veciños. Claro que sí, por eso lle pedides un presuposto a unha empresa de Valladolid e outra empresa de Euskadi, claro, os veciños de fora vos interesan. E como nos tiña presa, pois fixemos así. Claro, como vos tiña presa, como dis ti, o de suministrar o material, pedides unha empresa de Valladolid e a outra de Euskadi. Home, claro, que é moi creíble. Foi a mellor intervención que eu escoitei na vida neste pleno. É que, de verdade, se é algo... Mira, é que eu nin vou cargar contra o concelleiro, porque o fixo mal, é unha chafuzada, xa está. Pero, de verdade, é que estás afundindo na miseria. A mí que ninguén me defenda como ti acabas de afundir na miseria o concelleiro. Pero, claro, el fai o expediente do teu tío, e ti ahora lle defendes. Bueno, está ben, pasádelo ben os dous no pleno, a mí me parece ben, que seades felices. Supoño que o Partido Popular isto notará nas urnas moito, e se estades tan preocupados polos veciños de Lalín, pois seguidelle pedindo ofertas ás empresas de fora. Moitas gracias, Vilariño. Turno para Mario, ten a palabra. Sí, ano electoral, di vostede, Begoña. Sí, é ano electoral para todos. E, por suposto, que hai que ir traballando con política e facendo política. E nós non dixemos en ningún momento que esta contratación non fora legal, no seu proceso administrativo, evidentemente. Dixemos que perxudicaba, e mantémolo, os intereses das empresas de Lalín. Por eso non nos convencen as súas explicacións. E seguimos pensando que este é un contrato presuntamente amañado. E vostedes sábeno, e nós tamén. Nada máis. Turno para Begoña. Bueno, facer política faise de moitas maneiras. Vostedes falas dunha forma, nós facémola doutra, respetamos perfectamente pois que vostedes queiran facer política con isto, que empreguen eses argumentos a veces tan descalificativos e tan persoais, que ainda que nos queiran vender que non son persoais, pero mire, ao principio comentaba outro día con un compañeiro da oposición, ao principio parecía que nos facía máis dano as cousas que nos decían de forma persoal. Xa non nos fai dano. Nós viñamos aquí directamente, entramos pola porta do Concello polas mañáns e temos claramente, xa sabemos perfectamente o que imos facer durante o día. Temos unhas cousas marcadas durante a nosa xornada laboral e son normalmente sacar cousas para os veciños. Non vamos entrar en polémicas con vostedes. Non se esforcen porque non vamos entrar en absolutamente ninguna polémica, e menos a nivel persoal. E cando vostedes se pretenden facernos dano con tantas cousas a nivel persoal, a nós non nos dá absolutamente igual, porque confiamos e sabemos como son, confiamos nos nosos compañeiros, somos boas persoas e non dubido de que vostedes tamén nos sexan, pero están do outro lado, entendo que tamén teñan que facer ese traballo. Isto é política. Quen non o entenda, pois ten un problema. É política. Nós seguramente fixeramos o mesmo, non lles digo que non, se estiramos no lado contrario. Pero miren, nada, eu se teñen algún tipo de fobia con respecto a algunha empresa, algún empresario, se teñen algún resquemor con respecto a outros tempos pasados, se esta empresa non lles parece a empresa adecuada para poder contratar, ou se este contrato ten algún tipo de puntualización que non lles está de acordo, que os que non están de acordo, pois bueno, e vostedes están no seu dereito, nós estamos no dereito de sacalo para diante e de defendernos nese sentido. Non temos por que estar de acordo todos, senón non estaríamos en distintos partidos políticos, dende logo. Repítolles que efectivamente é un proceso totalmente legal e que vostedes están no dereito de tomar as decisións que vostedes consideren oportunas. Nada máis. Gracias, Begoña. Un turno era un turno de gracia? Sí, no, decir que bueno, que está moi ben a segunda intervención. Eu creo que foi incluso máis brillante que a primeira, nóteseme a retranca. Mire,
sobre o tema personal, como teño tan demostrado, a min aquí tense falado da miña muller, dos meus fillos, das miñas empresas, da miña vida, dame exactamente, é que non perdo un segundo con vostedes. Algúns non estaban no pleno, outros sí estaban no pleno. Algúns que miran o móvil saben perfectamente do que estou falando, e non me refiro ao señor alcalde. Non se deu ninguna sola explicación de por que se perxudica a empresas de la LIM. Dixemos claramente que nos alegrámonos porque a empresa que o levou é unha empresa máis que solvente e que seguramente en competición con outras empresas de la LIM tería moitas posibilidades de leválo. Vostedes quixeron facelo presuntamente, directamente, e os empresarios de la LIM deben saber que este goberno que di que o único que busca é o mellor para la LIM, o que está intentando buscar tamén é o mellor para la LIM, o mellor para Castela e León e o mellor para Euskadi. Son un goberno expansivo en ese sentido, non? E eu creo que os veciños de Euskadi poden estar moi agradecidos. En tempos de ETA houve laineses que foron pechando listas en Euskadi porque non se conseguían para conseguir, e o mellor o que estamos facendo é compensando aqueles tempos precisamente coas persoas de Euskadi. Contraten con empresas de la LIM. Non lle den as costas as posibilidades de empresas de la LIM en épocas tan complicadas e de crise, porque senón serán vostedes colaboradores necesarios da ruína de algúns, colaboradores políticos necesarios. E deberíalles caer a cara de vergonza, porque son tantas as evidencias con este expediente de contratación que o que non sei é como nin se atreven a contestar, aínda que sexan con vaguedades, mellor ou peor formuladas por parte da concelleira de Vestiario Laboral, que dan vergoña absolutamente. Defendan o tecido empresarial de la LIM, defendan aos traballadores de la LIM e defendan as posibilidades que hai en la LIM de contratar con este concello, que serán as que sexan, pero vostedes están conculcando os dereitos destas empresas e tamén as necesidades, e serán corresponsables dos problemas que poden ter estas empresas tamén, e aquí estarei eu e algúns máis seguramente para recordarlo. Moitas gracias. Ben, para rematar o debate, eu só quero dicir un par de apuntes. Dá a sensación de que nós aquí, según vostedes, non facemos máis que atrapalladas. E creo que, bueno, o mellor é o mensaje que vostedes intentan venderlle á cidadanía. Obviamente, están no seu dereito, pero nós estamos no noso direito de defendernos cando, como neste caso, é xusto ao revés. Aquí é como o problema de haber gobernado, que Mario tiene un gobernaches, pero o señor Cuiña é máis Paco, sí, é que ao gobernar tes pasado, po bo e po malo, tes cousas boas e cousas malas. Todo o mundo ten gazapos, e todo o mundo ten acertos, e todo o mundo ten erros. E os contratos menores, nesta casa, igual que en todas, sempre foron iguales. Os contratos menores foron iguales. Perdona, foron iguales os contratos menores. Os contratos menores, a ver, aquí conocémonos todos, e como nos conocemos todos, por favor, ti fuches moi duro na túa interpretación e eu estou facendo. A ver, se vedes que hai algunha anomalía, algunha ilegalidade, levade ao xulgado. Eu pídolo por favor, non enmerdedes. Se vedes que cometemos algunha cousa de xulgado e guardia, eu pídovos, por favor, suplícovos que vaiades ao xulgado. É o xulgado que diga, porque ademais para vos sería fantástico que nos imputaran. Levade ao xulgado. A ver, Rafa, non me queiras perdonar a vida dicíndome que non vas ir ao xulgado para que che debo un favor, cando eu que quere xusto o contrario, quero que vayas ao xulgado, para que cando chega ali ao xulgado vexas que eso nin cho emiten a trámite. Pero ti como sabes que és listo e és zorro no bon sentido, non me entender mal, sabes que se vas ao xulgado que o trámite está correcto e que non hai nada que facer, entón perdirías un plus. Entón, querenos perdonar a vida, eu non vou ir ao xulgado, pero eu pido-vos, por favor, orde da oposición a todos, tanto a SOE como a Compromiso, como a Paco, que cando haxa algunha cousa que vexade que é do xulgado, por favor, levado ao xulgado, non nos perdonedes a vida, levado ao xulgado, de verdad, porque, a ver, o que non é normal é que te me digas que sabes como é administrativamente que este proceso ten algún problema legal. Non ten ningún problema legal. Que se lle podía haber pedido, que se lle voy a poder, que se lle voy... A ver, Rafa, ti fuches duro na túa alegación e eu quero dicilo, eu teño o mesmo dereito. A ver, ben. Non dixen que tivera un problema legal, non dixen eso, dixen irregularidade administrativa. Ben, eu que digo é que se hai
esa presunta irregularidade administrativa, pode dicir os tribunales, que o digan, a mí non me importa. Asegúroche que se vas ao xulgado con este tema, preocúpame cero, de verdad, pero que me preocupa cero, de verdad, porque non me perdonen a vida nese aspecto, por favor, preocupan cero. Que ocurre? Que, concho, aquí todo o mundo, os que gobernastes, porque Mario, Alba e Luz non gobernaron, e neste tema, pois non saben como é. Pero os que gobernamos sabemos como son os contratos menores. Todos. Todos. E non quero falar máis nada. Por lo tanto, home, a ver, Rafa, se ese contrato menor houbera ido para esa empresa que di de Euskadi, ou non sei onde dixo Paco Vilariño, bueno, home, non sei, se cadra, eu asegurolle que moitas veces preguntas para saber a que empresas lle pides porque non conoces ninguna. Mire, eu podo lle decir, escoite, podo lle decir que informática, perdón, pero escoita, pero podo lle decir que cando, por exemplo, hai algún traballo, cando son obras e por aí non o solver problema. Cando algún tema de informática hai que preguntar a quen se lle piden plicas. Non se conoce, que eu non as conozco. E mire, nós con contratos, a ver, nós en contratos menores como este de roupa, desde que estamos gobernando hai 3 anos, démoslle un contrato a Deza Protec, un contrato, digamos, menor, démoslle outro a Doceca, e tamén claro que yo demos a GSI, pero mire... Pero sí, claro, pero non me está entendendo, porque... Pero vamos... A ver, vamos a ver. Rafa, o que non pode ser é que cando ti intervés eu este calado sin rebatirche e cando eu interveña me estés interrompindo constantemente, porque entón non te estou chamando para boca, estou dicindo que, a ver, demos contratos menores a 3 empresas de la LIN nesa materia, materia de roupa. Obviamente, algunha que yo podíamos haber dado, pois ainda non lle demos, ainda estamos a tempo, pero quero dicir que, a ver, aquí parece como se fora a morte da vaquiña, non é ninguna morte da vaquiña. Os contratos menores, ti pide contratos a 3 empresas como mínimo, que é o que marca a lei. Pero mira, se houbera malicia, e eso sábelo perfectamente. Outra cousa é que obes, ese contrato menor, porlle que non pase de 5.000 euros, creo que este que é de 9, de canto era isto, Pepe Primo? De 9. Porlle un contrato menor de 5.000 euros, e para o ano que ven porlle outro contrato menor de 5.000 euros. Este porlle 9.000 euros para 2 anos. É a mesma cousa, concho. Entón necesitas unha plica sola. É que no fondo é como se nos tratará desde parvos. É que é increíble. Levas pasado non sei canto tempo, pero merece a pena escoitar. Ben, en fin, a ver, falemos en serio. Nos contratos menores, se os podemos darllos a xente de la LIN, estamos encantados. E se non podemos, porque hai algúns que non hai forma humana. Nos agora, por exemplo, sacamos... bueno, pero eso non foi un contrato menor, foi un concurso, unha agenda urbana, e nos gustaríanos que fora a mellor unha empresa galega, non vai ser, entende? Porque non ten a puntuación. Entón, quero dicir que gustaríanos, pero é que moitas cousas non salen. Agora, cando sacamos as obras todas, moitas veces xa me gustaría que fora algunha empresa, pero non hai forma. En fin, coñecémolas, pois mira, é tan sencillo. Eu voulle dicir como fixen un día cando me dice un concelleiro, é que non sabemos a quen lle pedir nin a primeira. Pois mira, vas a unha cousa que se chama Google, pero un terlle ali, empresas que vendan, imagínate, por exemplo, pois sacos de dormir, e benche. Eu digo de sacos de dormir porque busquei eu, cando foi para os ucranianos, había que levar sacos de dormir aquela noite, non tiñamos aquí que nos soubera, e buscamos sacos de dormir por Google, e non conocíamos a ningún. E neste caso, pois podíamos poñer algunha conocida ou buscar outras. En todo caso, non, a Google topa todo, Google sabe todo. Google sabe todo. A ver, seamos serios, todos nos conocemos aquí, o pueblo, o Beita é de ser un pueblo pequeno como o noso, de 20.000 habitantes, e que todos nos conocemos e todos sabemos como é o conto. Nos votamos
en contra da moción, poñémonos a votación entón. O Partido Popular vota en contra. Tens que votar paz. Votade, por favor. Cesario, non sale aí o teu chisme. Ahora sí. Está todo? Sí. Ahora, faltaba un. A ver, falta algún ou non? Non. Ahora non. Ben, votos emitidos 19, a favor 9, en contra 10, abstencións 0. Queda rexeitado. Imos co punto seguinte, moción do PSE da PSOE sobre enerxía solar fotovoltaica. Quen lle dou a palabra? A Mariluz. Ten a Mariluz palabra por 8 minutos. Bueno, hai sucesos que provocan puntos de inflexión. Inda que sabíamos que estábamos nunha inercia que non era boa, non facíamos o suficiente para cambiálo, o esforzo, hasta que chegou un revulsivo, estoupou todo na cara e obrigounos a facer un cambio de 180 grados. A guerra de Ucraína demostrounos unha alta dependencia que tiñamos do exterior, tanto en cereais como en aceites, como principalmente en enerxía. E ainda por riba, esa dependencia do exterior é en países, por dicirlo de algún modo, quizáis non moi democráticos. A factura da luz aumentou a niveles moi altos, tanto nas casas como en edificios públicos como aquí no Concello ou en industrias. E iso, pese a que as medidas do Goberno Central como a baixada do IVA ou conseguir en Europa a separación do precio entre a enerxía e o gas. Pode que a xente de aquí non lle inflúa demasiado, debido a que hai soldos moi altos ou que os sitios onde traballa, como por exemplo o Concello, pois a luz pagámola os veciños, non a pagan eles. A luz é un ben de primeira necesidade. Chega un punto no que rebaixar a factura un pouco fai que se impoña unha baixada importante na calidade de vida. E iso a nivel personal. Xa non falemos das industrias, onde as pode facer non viables. A ligazón da electricidade ao gas é algo demasiado doloroso, flagrante. Sobre todo, cos datos que vou presentar agora, que é, por exemplo, a maior fonte de enerxía que ten a terra é o sol. Galicia, no 2021, foi a segunda comunidade autónoma que produciu máis renovables despois de Extremadura, tendo en conta que é unha das comunidades con menos horas de luz. E España consumiu un 46,7% da electricidade o ano pasado de enerxías renovables. E iso, tendo en conta que as políticas en enerxías renovables, sobre todo en autoconsumo en España, son moi malas. E para iso vou facer un pouco de historia. Iamos por bo camiño. Surxiu a fotovoltaica e máis como recurso renovable que como aforro enerxético plantexouse un gran avance, pero houve un cambio de goberno. Entón, as empresas eléctricas presionaron e gravouse moito o autoconsumo, e desincentivouse. Apareceu o imposto a plantas xeneradoras de enerxía, os que moita xente chama imposto sol, e isto fixo que se reducira moitísimo o fomento a renovables e que a xente non as apoiara, os renovables a autoconsumo. Este parón foi por anos, de modo que agora mismo non estamos preparados. Perdemos moito tempo e temos moito traballo para poder engancharnos. Pero agora mesmo, o precio actual da enerxía e unhas novas políticas desde o centro e desde a Unión Europea en autoconsumo, en renovables, con axudas, coa eliminación do imposto sol e coa obrigación de comprar os excedentes, están facendo que a xente se volva a animar e que as empresas e as industrias se plantexen isto como un sistema para abaratar costes e aumentar a viabilidade. Hai que pensar outro factor, que é que a electricidade medra, o consumo de electricidade medra e ainda medrará máis. Estáse fomentando que a electricidade sexa unha posibilidade de enerxía limpa en oposición a combustibles fósiles, como gas, diésel, gasolina ou carbón, por dous factores importantes. Un, para poder reducir así os gases de efecto invernadoiro. E outro, e Europa nunca pensa só tampouco na ecoloxía, senón que tamén pensa na economía, é que en Europa temos luz, sol, vento e auga, e bastante tecnoloxía, pero non temos recursos de combustibles fósiles, de modo que se aproveitamos os nosos recursos e deixamos de depender dos recursos estranxeiros,
faremos que só dependa a electricidade de nós. E está visto que a electricidade fai que se altere o precio de todo. A autoproducción fotovoltaica e as comunidades enerxéticas non só servirían para cubrir unha porcentaxe da electricidade, sino que abaratarían custes, xa que é obrigatorio a venta a que nos compren a electricidade. Moita xente di que non a fotovoltaica, porque pensa que un tellado cheo só quenta unha cafeteira, que un día de chuvia, a día de hoxe, o 20% da electricidade que se gasta na casa coa luz estaría producida, incluso un día de choiva, que os excedentes se están pagando e se restan do custo da factura, e que unha vida útil de 25 anos para unha estación fotovoltaica non implica que deixe de funcionar aos 25 anos, senón que despois de 25 anos esas placas solares reducen a súa produción a un 80 ou un 75%, que non está mal. Hai demasiada falta de información e hai demasiada falta de medios, e por eso presentamos esta moción. Necesítase saber cales son as empresas enerxéticas, cales son empresas instaladoras con garantías, que permisos hai que pedir, que licencias, que seguros, cal é a potencia que debes contratar, debes usar baterías ou debes facer unha venta de excedentes, só funcionan se hai sol como estes días ou funciona cando hai pouca claridade, cales son as axudas que hai agora mesmo. Hai demasiadas dúbidas na xente. É un mundo totalmente novo. A xente está perdida e tense que enganchar moi pronto a isto. Queremos que este Concello que o faga ben. Pretendemos que, polo menos, dedes charlas informativas sobre todos os temas relacionados ca fotovoltaica de autoconsumo. Igual que se deron charlas sobre outros factores que importaron, como velutinas, como avispillas, como outras cousas, serían importantes para informar a xente. E queremos que haia puntos de información permanentes e específicos, os que se poida recurrir, o que a xente poida recurrir para ter unha información independente e veraz, sin que despois haia problemas contratando empresas que ao final, por exemplo, este caso coñezo, a instalación fotovoltaica da casa consuma electricidade, non a xenere. Un último detalle. As instalacións fotovoltaicas ben dimensionadas non só producirían un aforro da electricidade de consumo na casa. Poden producir un aforro na calefacción, xa que se tes un sistema como a aerotermia ou un sistema que dependa da electricidade, tamén aí aforrarías. Poden aforrar incluso na automoción, xa que se tes coches eléctricos para pequenos traxectos ou, agora xa están salindo novos modelos, tamén aforrarían en consumo de gasoil ou gas no que use o coche. Entonces, por favor, intentade conectar a xente coa enerxía fotovoltaica de autoconsumo. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño, non está. Turno para Compromiso. Sí, ten a palabra Ana Belén. Sí, hola, bons días a todas e a todos. Ben, nós estamos a favor desta moción que presenta hoxe os compañeiros do Grupo Socialista. A situación actual que estamos a sufrir dos precios das enerxías poñen de manifesto a necesidade de novas solucións enerxéticas, non só por un tema económico, sino tamén por un tema de máis eficiencia. A enerxía solar fotovoltaica é unha enerxía 100% renovable, inagotable e, ademais, non contaminante. Un dos graves problemas tamén que temos actualmente é que se pode producir en instalacións, como ben decía a compañeira, que van desde pequenos generadores para o autoconsumo hasta as grandes plantas fotovoltaicas que estamos a ver. Contribúe, ademais, á creación de empleos verdes e o impulso dunha economía local con proxectos innovadores. Por iso é importante que os diferentes gobernos, e neste caso o goberno local, se preocupen por este tipo de iniciativas, de tratar de leválas a cabo, porque tratarían de dar solución a este problema actual que temos de prezos dun ben de primeira necesidade, como pode ser a enerxía, e, ademais, que tamén contribuiría ao emprego de enerxías máis sostibles, e nada máis. Gracias, Ana Belén. Turno para Abelino. Moi bons días a todos. A verdade é que, en primeiro lugar, sorprendeume que por parte do Partido Socialista se fale da reindustrialización do noso país.
chamoume a atención, pero bueno, é unha observación que fago por... É unha observación que fago que me chamou a atención, a verdade. Ben, nós estamos de acordo no que plantean no fondo da cuestión de que hai que fomentar a enerxía renovable, que hai que fomentar a fotovoltaica, pero claro, hoxe diferenciase perfectamente unha bancada e outra bancada. Diferenciase perfectamente a bancada da oposición, que ten o seu labor de pedir e solicitar, e a bancada do goberno, que ten que decidir e que ten que tomar decisións. E claro, estando de acordo que hai que potenciar a enerxía fotovoltaica, vostede ao mellor non coñece, pero para o Concello é inviable votar esta moción a favor, porque claro, non temos personal suficiente para atender as instalacións municipales, non temos persoal suficiente para atender o que é competencia propia, como para ahora o Concello pois facer un punto de información con personal propio para informar aos veciños. Eu non digo que non sea interesante, que non sea importante este tipo de medidas, pero sin ninguna dúbida que lle corresponden a outro tipo de administración que non é a administración local. Logo, bueno, pon aquí unha ordenanza, que redactemos unha ordenanza que non entendo moi ben, porque creo que as licencias todas que se están pedindo neste Concello, e se non invito a que consulte os datos que se pediron o ano pasado ao beiro das subvencións da Xunta de Galicia para a instalación de placas fotovoltaicas, foron concedidas todas elas, máis dunha docena en tempo récord e en tempo suficiente para que non perderan as subvencións, e foron concedidas esas licencias solicitadas. En maior caso, por certo, tamén por explotacións agrogandeiras. Como lle decía, nós estamos de acordo con esta moción no fondo, pero non é asumible para o Concello, baixo ningún concepto, poñer un punto permanente de información con personal municipal, nin contratado, por suposto. Non é nosa competencia e nós vamos a seguir traballando no que é competencia deste Concello, que creo que ven bastante recordalo aquí neste pleno, que nós estamos apostando claramente polas enerxías renovables e pola mellora da eficiencia enerxética, e así o fixemos que a maior subvención da historia do Concello de Lalín, do IDAE, que supón 8,2 millóns de euros para os veciños, dunha subvención de 8,2 millóns de euros para renovar todo o alumbrado público, é que está supoñendo e vai a supoñer un aforro importante de cartos para todos os veciños que logo se poderán destinar para outras cousas. E tamén, pois, xa comenzamos a renovar o parque móvil do Concello de Lalín, como no caso do coche da Policía Local, pois pasando a coches híbridos. E como digo, pois nós vamos a atender ás demandas e ás obrigacións que ten a administración local e non asumir competencias que non son nosas. Moitas gracias. Avelino sabe que é un gandeiro que ten que poñer fotovoltaica, que teño eu na casa e el tiña que tela xa onde vai. Por eso te digo, entón, Avelino entende, non vai entender. Ten a palabra, ti non estuveches a tempo, polo tanto non podes falar. Agora ten a palabra Mariluz, segundo turno. Mariluz. Vamos a ver, eu non falei de que se xerara unha oficina ou de que tivera algo aparte ou que se contratara alguén. Digo que se dé información. Ti, alguén que este dentro do Concello, podelo formar, pode estar informado nestes temas para que alguén poida recurrir a él. Non necesitas unha persona 8 horas ao día, 5 días a semana para dedicarlle, porque tampouco hai tanta necesidade. É dicir, a cuestión é alguén que queira poñer unha planta fotovoltaica que poida acudir a alguén do Concello que lle dé unha información independente e veraz. Destes fostes capaces de dar charlas de outras cousas. Non creo que no Concello non se poida formar alguén para que así poida ir unha charla un día a semana a algún lugar a formar e a informar a xente, para que así se apoie isto. Entonces, non entendo cal é a negativa. Non estou dicindo que alguén se teña que ser contratado para que sexa solo para isto. Simplemente que formedes personal dentro do Concello que se poida recurrir para preguntar polas enerxías fotovoltaicas de autoconsumo. Nada máis. Se no fondo estades... Perdón. Gracias. No. Se no fondo estades de acordo, simplemente é buscar alguén que se poida formar, que xa este traballando aquí. Nada máis. Moi ben. Logo nos agrarias non fai esa labor. Eu pensei que era ela, que non facía. Paco Vilariñas. Non, eu digo que...
Unións Agrarias, son o que fai ese tipo de cambalaches. Sí, sí. Paco Vilariño ten a palabra. Se non miras aí en Google... Estamos de acordo. Ana Belén, ten a palabra. Nada. Ana Belén, tes a palabra. Nada, xa está. Abelino, tes a palabra. Bueno, moi brevemente, claro, eu cando preparo, cando leo as mocións, remítome ao que se escribe na moción que se presenta. Claro, vostede nesta moción presenta eso. Logo tamén dicirlle, con todo o cariño e desde a humildade, demostra vostede co que di que non coñece como funciona, como é este Concello e o personal que hai neste Concello. Porque propoñer que busquemos unha persoa no Concello para informar de algo que non é competencia nosa, cando os traballadores municipales non teñen aínda a capacidade para atender o que si é competencia municipal, pois demostra que non o coñece. Ben é certo que xa hai traballadores municipais que están informando a xente dos requisitos que teñen que ter para obter as licencias para instalar as placas fotovoltaicas, porque eso si é competencia e eso si que xa o están facendo. En todo caso, xa para concluir, como lle dixen, vamos a votar en contra, porque isto non é asumible, vamos a seguir traballando no que é as nosas competencias, e si que lle fago unha recomendación. Vostedes que teñen fío directo co señor eurodiputado, eso sí é competencia da Unión Europea e do Goberno do Estado, que nos mande para aquí el personal desde Europa, que supoño que terá algo de mando, e que informe a xente sobre as enerxías renovables que tanto presumen nas súas redes sociais, pois que nos mande persoal para vir formar aos veciños. Moitas gracias. Bueno, depende de que punto de vista se vexe. Claro, home. Claro, pero desde o meu... Pois desde o meu... Felicito da miña parte por vir a UNED, oiches? Felicito por vir a UNED. No, se estar falando con ele, aproveita para dicirlle noraboa por vir a UNED de Lalín. Ten a palabra para rematar o debate Mariluz. Nós tamén fomos, Sí, nós tamén fomos. No, digo que ten a palabra para rematar o debate Mariluz. Ti referes a do deputado. No, digo, nós tamén fomos a UNED. Levamos indo todos os días. Xa digo, por eso o cerrastes. Pero fustes porque nos abrimos, non ibades o carallo 29, perdón a expresión. Porque estaba pechada. Tamén vimos aquí ao Concello, porque levantou, claro, os homens non levantaron, non vamos, tiñamos que ir ao pequeno. Na UNED hai unha persoa decente ao fronte. Tamén. Ahora hai unha persoa decente. Eu ainda estou xa mañá non... Tes a palabra, Luz, tes que terminar a moción, ou non queres? Sí, pero estou esperando. Venga, sí. Sí, non é un segundo. Estou lendo aquí o punto 1 e o punto 2 e asegúroche que non vexo en ningún momento que se diga que hai que contratar a alguén. Nada máis. Vale, Mariluz, as mocións son escritas, despois outra cousa é o que diste. A moción, eu leo aquí que se poña un punto de información permanente específico. Sabes unha cousa? Para poñer un punto de información permanente específico hai que formar a unha persona das que hai ou contratala. Das que hai? Sí, claro. Entón, formamos unha persona das que hai que non dá feito o seu traballo para facer o que ten que facer outra administración. Que outra administración? A ver, quen ten a obligación de informar desto? O Concello ou as autonomías e o Estado? Os Concellos. Os Concellos temos que dar a licencia, non informar. Que nos manden cartos para informarnos. E nós con esos cartos contratamos unha persoa. O Estado e a administración hai cousas das que non ten que... O que está dicindo nesta moción é que collamos a un funcionario municipal, a ver se digo mal. Sí. Collamos a un funcionario municipal, o formemos nesta materia. Sí. E despois que teñamos un punto de información permanente. É que o traballo que está facendo, que deixe de facer o que está facendo, porque está moi sobrado, e lle dedique un tempo a eso. Estar dicindo eso, non? A ver, Crespo, cantas solicitudes pode haber de citas para unha persona que veña a informarse para poñer uns... Pero nós, as licencias se informan, pero para informar do que é unhas placas fotovoltaicas, como funciona todo eso, fai falta unha formación específica, e nós non vamos coller un técnico para formalo neso. Cada pau que aguanta a súa vela. Por esa regla de 3, logo habría que tamén aquí traer, eu non sei, hasta que informen de temas médicos, vamos, sería o colmo, vamos. Estaría ben. Estaría ben, claro. É con que... Sí. Que vergonza de emoción, Concho. Bueno, en fin, nós votamos en contra. Venga, votamos en contra. Votos, voten, por favor.
Si... Botas. Coberto do Walmart, botas. Por suposto. Pero é porque non o fai outra administración. No, claro, só... Pero outra cousa é funcionar co personal daqui, que o personal daqui... A ver, se o personal non chega nin para ti, como vas a utilizar para os outros? Non creo que Faltan alguéns por votar, A mí sáleme aquí Alba Forno sin votar. E sáleme Miguel Medela. Medela, sáleme ti sin votar. Ahora sí, ahora xa está todo ben. Votos emitidos 19, si 9, nos non 10, queda rexeitada. Imos ca seguinte moción. Moción, punto 13, moción do BNG relativa á creación dun centro descentralizado de exámenes de Dirección General de Tráfico. Ten a palabra o señor Vilariño. Perdón, déixame pulso aquí para volver. Ahora, espera un momento, por favor. Deixame poñer o aparello aquí a funcionar. Ahora, ten a palabra. No, estaba agora pensando, é unha introducción que nada ten que ver coa moción esta, que imagínense vostedes que houbera unha concelleira que enviara un correo electrónico a unha empresa pedindo os 3 presupostos para unha oferta. Unha concelleira que pediría... Imagínense que houbera unha concelleira que lle enviou un correo electrónico a unha empresa onde xa lle pedí que presente ela os 3 presupostos, que xa busca as outras 2 empresas. Obviamente, eso é un fallo garrafal. Garrafal, verdad? Vale, listo. Vamos alá. Porque quero aprobar esta moción. Nada, aquí o que pedimos é unha cuestión, evidentemente moi ambiciosa, unha idea que quizás, fai anos xa se, polo goberno de vostedes incluso, xa se traballou nela. Nos entendemos que desde aquela xa hoxe houve varios cambios sustanciais que permiten que volvamos sobre esta petición que sería tan importante para o noso concello e para a súa comarca, unha petición que ven avalada polas 4 autoescolas que temos no noso concello, porque saben o que tanto para as propias autoescolas como empresas, como para os alumnos e alumnas significaría de abaratamento, non? E de abaratamento por un lado e de comodidade polo outro, e tamén, por que non dicilo, da facilidade de aprobar o propio carné, quero dicir, que cambia moito que as prácticas as fagas onde ti vas a realizar o examen que non sexa así, non? Ben, isto para nós, entendemos que a LIN reúne absolutamente todos os requisitos. Había un fenómeno que decía, vi nas redes, que dicía que, que pena, porque non temos semáforos, entón dixen, bendito o problema, non? O problema que nos poñe o Ministerio, que non hai semáforos, sería cuestión de colocalos e punto para tal cousa, non? E sobre todo porque a información que ten o Ministerio minte, non? Claro, se imos a ela, vemos que o Ministerio di que os sitios onde se fan exámenes en Galicia son a Coruña, Lugo, Pontevedra, Ourense, Santiago e Vigo. E punto. E é unha auténtica mentira. E un que pasou, crédeme, bastante tempo mirando este tema, pois vemos como concellos como Foz, con unha poboación de 10.000 habitantes, realizanse ali os exámenes, como Monforte de Lemos, con 18.300 habitantes, ou o Barco de Valdeorras, con 13.000 habitantes. Son sitios onde se fan ali os exámenes tanto teóricos como prácticos, non? Por lo tanto, entendemos que en concellos inferiores ao noso e en concellos que reúnen menos características técnicas, por chamalo así, non? Do que pode ser un tramo de autoestrada gratuito, como nos temos, gratuito entre aspas, porque a ver se agora vai parecer que temos autoestrada gratuita, pero digo que sí que podes entrar e sair nese tramo para tal, onde temos unha nacional 525 con moitísimo tránsito, un casco urbano que obviamente reúne todo para facer os exámenes, pois entendemos que
que non, porque non Lalín podería contar con este servicio que obviamente se descentraliza noutras localidades con menos requisitos técnicos e moita menos poboación, porque non vai pasar en Lalín. Por lo tanto, é a petición que facemos, nos a trasladamos aquí, porque obviamente entendemos que ten máis forza se a corporación apoia unanimemente, pero tamén, como sabedes, xa fixamos esta proposta a través do noso diputado no Parlamento de Madrid, que é onde obviamente hai as competencias, non? Por lo tanto, pois eu creo que é ambiciosa, admitoa, pero que sería moi beneficiosa para o noso concello e para a comarca. Moitas gracias, Paco. Turno para Partido Socialista, quen fala? Mario ten a palabra. Ben, sí, nós, dende o Grupo Socialista, todo o que sexa bo para as veciñas e os veciños de Lalín, estaremos sempre a favor. Por lo tanto, imos apoiar esta moción. É certo que desplazarse a Pontevedra para ter que examinarse, para obter o permiso de conducir, é moi costoso. E agora máis, tendo en conta o incremento do gasoil. E, además, quítanos un tempo maravilloso. Por eso, se conseguimos, igual que se fan en outras poblacións, como acaba de nomear o compañeiro Paco, incluso poblacións máis pequenas que Lalín, pódense realizar os exámenes, pois por supuesto que sería ben recibido, non? E, además, Lalín conta con varias rúas amplas, de sentido único, de dobre sentido de circulación, avenidas, cruces, interseccións, rotondas, direccións prohibidas, incluso un tramo de autovía e autopista libre de peaxe, tamén o entrecomillamos, que facilitaría moito a realización dos exames, non? Si ben é verdad que non temos semáforos, pero dende o Grupo Socialista queremos aproveitar esta moción e instar o Goberno de Lalín a que faga un estudo para solicitar a instalación de semáforos en varios puntos de Lalín. Creemos que existen cruces que sí precisan de semáforos e serían máis seguros, dinamizaría moito o tráfico e, o que é máis importante, evitaría accidentes e colisións. Non teño nada máis por esta intervención. Moitas grazas. Gracias. Turno para Compromiso, Miguel Medela. Bueno, pois nós tamén estamos a favor do que propón Paco Vilariño, do que propón o BNG, xa que, como ben di el, pois Lalín ten todas as condicións para poderlo facer, non? Ademais, sería un beneficio moi grande para os veciños e veciñas, tanto do noso concello como dos concellos veciños nosos, e iso sería traer riqueza para Lalín. Nada máis. Terminache xa? Sí, sí. Gracias. Turno para Pablo Areán. Sí, presentación do Partido Popular. Bueno, bos días a todos, antes de nada. Preparei esta moción, remonteime ata o ano 2000, que ando atopei en hemeroteca un pouquiño os datos onde se iniciaba en novembro dese ano, por un solicitud do PP, do Partido Popular de Lalín, grupo do goberno que naquel entón encabezaba tamén o actual alcalde Xosé Crespo Iglesias, presentábase unha moción con esta mesma proposta. Aprobouse por unanimidade, remitiuse acompañado dun montón de cartas asinadas a diferentes asociacións e cooperativas, remitiuse á Dirección Xeral de Tráfico do Ministerio do Interior en Madrid. A resposta foi negativa, argumentando que había unha falta de vías e de infraestructuras grandes, que os habitantes éramos poucos, entre outros motivos. A partir de aí, o Partido Popular volvería a presentar esta moción nos anos 2005, 2008, 2009, nas que se justificaban cambios significativos que correxían esas carencias, argumentando esas correccións para justificar a aplicación desa proposta. No 2010, dábasenos para atrás dunha forma bastante contundente, argumentando que había unha moi baixa densidade de tráfico
que conducir pola lei non presentaba dificultades suficientes para facer os exames. Entón, incluso no ano 2012, o alcalde solicita audiencia coa directora xeral de tráfico en Madrid para tratar o tema. Entre medias, varias remisións de documentación, varias reunións con o ministro do Interior, que naquele momento era Alfredo Pérez Rubalcaba, delegados ou delegados do goberno, xefatura provincial de tráfico. A raíz de isto, a min quédame claro unha cousa. Legislatura tras legislatura veuse presentando sempre unha moción neste sentido, unha moción do Partido Popular, salvo nunha das legislaturas, a legislatura na que gobernou o cuatripartito. Perdón, mandato, perfecto, ten usted toda a razón, cando a ten hai que darlla. Queda aprobada entonces a insistencia de tenacidade política exercida polo PP de Lalín neste tema, que queda unha vez máis fora de toda dúbida. Se é verdad que ao pelexar moitas das propostas de cada CEN queda un par delas fora do tinteiro, pois esta sería unha delas pola dificultad que hai, pero sí que é verdad que non hai ningunha dúbida que o PP en este caso dou absolutamente todo para conseguilo. Parece máis ben que este tipo de propostas que exixen moito traballo e non teñen o éxito asegurado non lles interesan, solamente lles interesan para facer política de pancartas. Por eso, mellor non a presentaron nese mandato que tuveron a oportunidade de facelo. Pode ser que cambiaran as cousas significativamente, non lles coitei decir exactamente en que cambiaron, porque basicamente é o que renunciaron da anterior vez, pero o gallá sexa así, o gallá o contemplen, porque entendemos que esta infraestructura, este servicio sería fundamental para Lalín, sería moi interesante para Lalín. Estou convencido de que neses informes que fixeron para argumentar a denegación desta proposta se confundiron, que Lalín realmente ten infraestructura seguramente para admitir esta proposta, pero propoñémoslle un engadido. Cando o señor Rego alá en Madrid tente defender esta proposta, presente esta proposta, que condicione, por favor, o voto do BNG aos apoios do Goberno á execución desta medida. Se fai falla, modestamente, na miña modestia, na miña ignorancia nestes momentos, como novato, facilitarei incluso o dossier de todo o historial das mocións presentadas que está a miña disposición. Pero parecera máis ben, pola orden que se están sucedendo os acontecementos, que sexa máis ben o señor Rego o que necesita ese apoio e non que este preocupado máis ben por solucionar o problema a xente de Lalín, senón que a toro pasado nos está pedindo a nós un apoio para fortalecerse. Non se preocupen, sabemos que non van a aceptar esta proposta, con total certeza, aínda así anunciámoslles que imos a votar a favor, porque isto é votar a favor dunha moción do Partido Popular, pola que o Partido Popular leva loitando moitos anos, pelexouse e traballouse moito por conseguilo, o centro de exames sería moi positivo para os lalinenses e incluso para os concellos de toda a contorna. Pero reclámolles, por favor, algo menos de política de pancartas e menos postureo e moita máis xestión. Moitas gracias polo momento. Por certo, Paco, tes o segundo turno, dicirche que eso que non se vai conseguir, xa cho anuncio, vale? Que non teñas dúbida ninguna, por se a tes, salvo que ao mellor o Sánchez necesitou o voto, e o voto do BNG sea decisivo, entón yo transaccione. Pero se vai ser o mínimo que a AP53, que a meteste de Ramanguillé e nin nos reciben, para eso, cando lle deste a solución, que lle deste esa solución para a investidura. E iba a AP53, iba a AP53. Estás en intervención ti ou eu, pregunto? Non, digo, estás estou esperando. Eu estou mirando aquí no dicionario, teño a palabra, estou mirando no dicionario como non chamarte tonto pola tua intervención, entón voute definir a tua intervención de panoco, porque así te parece máis light. Mira, hai que ter jeta para que a súa primeira intervención teña un grao de demagoxia tan grande. Porque que nos queira vir dar leccións aquí
quen tuvo oportunidade de que isto fora unha realidade, porque ademais hai que ser tonto, porque hai que ser tonto relatar a historia, porque en todos esos anos de historia que vostede relatou, mira, se hai que ser tonto, vostedes gobernaron en Madrid moitos anos, que é onde se decide, listo. E vostedes foron os que lle negaron a Lalín a capacidade de que os exámenes se fixeran aquí, listo. Entendes? Entón, menos pancarteo como vostede di, infórmense algo, non vaya de tan listo, porque ao final o que queda é do que é, de panoco. E mire, o BNG votoulle en contra dos orzamentos tamén, infórmense algo dos orzamentos do Estado. Non vaya, entende, tamén de listo neso e polo menos infórmese, ou quen lle di esas cousas, polo menos que tamén se preocupe de sabelas. Nos vemos aquí cunha moción que vostedes, no fondo, parece que lles fastidia, que se esqueceran de presentar, claro, porque máis gobernaba o goberno PSOE agora, entón, levaulles o demo, dixo, hostia, isto xe que é unha putada, estaba o PSOE e nos impedir isto. Pois mire, nos presentámola e temos a mesma posición, goberno PSOE ou Madrid, ou PP en Madrid. E é algo que, desde logo, na propia moción, en vez de ter un listo como vostede, argumentando de pena, menuda intervención máis patética acaba de ter, o normal é, porque na propia moción non hai unha soa alusión a este goberno local. Eu incluso dixen que isto viña de anteriores gobernos, que veña vostede de panoco a facer unha intervención tan ridícula sobre algo tan importante que sería, e que a nos de verdad, pero é que a nos non nos doen prendas en votarlle a favor das súas cousas. Pero é que, de verdad, e resulta que ven un concelleiro que non ten nin idea, que xa empeza dicindo que isto é unha legislatura, aquí non legislamos nada, señor Panoco, entenda, aquí non legislamos nada. E ainda lle doi que o BNG presente isto. Para que os veciños de Lalín podan ter este servizo. E vostede que fala de rego, pero cantos deputados teñen vostedes en Madrid? Ou non gobernaron vostedes en Madrid? Onde se decide isto? E me ven vostede aquí a contar o relatorio do que fixeron. Menudo ridículo, porque está admitindo que mentres gobernaron, negaron ya a Lalín esta posibilidade. Porque senón o teríamos. E con presidente gallego, con presidente gallego como o señor Rajoy. Imagínense, E a quen te estás dirixindo agora? No, o señor... Pois con que non teña respeto, con que non teña respeto cos calificativos, vanche volver de revolta. Xa xo direi eu. Que tocalle agora ao Partido Socialista. Tocalle agora ti. Señor concelleiro, dende o máximo respeto, digo porque... Mire, deixo moi ben o señor Vilariño, a súa intervención foi un tanto atrevida. Eu creo que teria sido máis intelixente políticamente dicindo simplemente que isto é unha cuestión pola que vostedes tamén loitaron e que se suman á moción do BNG. Pero si é certo que mentres vostedes en tempos pretéritos presentaban mocións aquí, gobernaba en Galicia o Partido Popular, aínda que parece que a época de Fraga non existe, porque o señor Alfonso Rueda di que vai pola quinta maioría absoluta, que o saiba o señor Fraga tivo 3 máis, serían 8, pero parece que ese período xa non existe. Digo con tristura, eso ademais. É simplemente que yo dixo moi ben Paco Vilariño, é dicir, quen tiña que decidir isto era o goberno do Estado, gobernado polo Partido Popular no seu momento. E quen ten podía facer con esta cuestión era o goberno da Xunta de Galicia, presidido por presidentes do Partido Popular. Polo tanto, o buenismo ou ben intencionado por parte das mocións do Partido Popular, se tivesen peso específico en Madrid co seu goberno, con o señor Aznar e con o señor Rajoy, tanto o señor Crespo como a min coñecémolos hai moitos anos, pois seguramente teríamos máis posibilidades de que isto pasase en Lalín. Eu entendo que a súa intervención era de boa fe, polo menos na primeira parte. Na segunda, eu creo que se extralimitou un pouco e decirlle que benvido á vida política, que dura ás veces e que en mí terá sempre un concello respetuoso con vostede. Eso, de logo. Moi ben. Turno para Pablo Areán, gran concelleiro, espabilado, arquitecto, vou a facer o que fixo antes Mariluz. Arquitecto de profesión, fixo a carreira con boa nota, e sabe facer casas,
e pendellos varios se se pon o caso. Por lo tanto, que non che afecte os calificativos que che dixo o señor Vilariño, que eres un tipo sobradamente inteligente, sobradamente preparado para facerlle frente cada un que asuma os seus comentarios, está claro. Tes a palabra, Pablo. Mira, queda claro que esta moción se traballou desde ben lonxe, desde moi atrás, onde todos os partidos votaron a favor. Algún momento puxo algunha pega. O traballo foi duro e arduo. Independentemente de quen estuvera no goberno do Estado. Pero permítanme que lles diga que foi exactamente na época do presidente Zapatero, continuando co mismo, onde se denega, tanto que me están dicindo que nas forzas do PP que efectivamente que tampouco axudaron, pero que non me veñan vendendo a moto esa. Foi na época de Zapatero onde se denegaba a proposta porque en Lalín era moi fácil conducir. Vale, non me veñan ca moto de que é o PP o que impide todo eso. Desde aquí intentouse, apoyándonos en todos os partidos, con unha unanimidade clara en todas as mocións, conseguir isto polo ben dos larinenses. Nadie pon en duda esa unidade, independentemente de quen fora ese partido. O que estamos vendo agora neste caso non poño en duda que sea bo para a Lalín, todo o contrario, sabemos que todo isto é correcto para a Lalín, é o que necesitamos, e de feito eu penso que os informes que fixeron estaban equivocados, vendo eu partidistamente, segundamente eles fundamentaron de outra maneira, pero que non vexo nada ben é o que están facendo vostedes, como coa AP53, como co tema do outro día dos carteiros, como o tema deste centro de examinación de conducir, o centro de exames para conducir. O que estou vendo é que isto máis ben parece unha política de pancartas, de perogrullo, un foguete ao aire a ver que o que sai aquí. Sabemos que é moi difícil conseguilo, lanzámolo, aí queda, e queda a cousa moi ben. Nos, desde logo, isto ímolo apoiar porque é bo para todo, pero empezou dicindo que as cousas cambiaran moito, que en Lalín xa reunía os requisitos, non sei exactamente en que cambiou. O Gallá cambiara moitísimo. Eu vexo que vai a ser moi difícil conseguilo, pero o Gallá cambiara moitísimo. De todos modos, pasaron 4 anos nos que non propuxeron nada neste sentido. Non sei, nestes 4 anos, que foi o que cambiou. Sí que é verdad que levamos 3 anos de goberno do PP, o mellor, as cousas que fixo o Partido Popular, conseguiron mellorar este Concello tanto que ahora mismo sí que reunimos estes requisitos. Moi ben, Pablo. Turno para Paco para rematar. Madre de Dios. Mira, do 11 ao 18 non goberna Zapatero. Vale? Di vostede en que cambiaron, madre bendito. Pois mire, cambiaron as cousas moito. Cando se pediron non había un tramo de autoestrada, por exemplo, que era un dos problemas, vale? Non sea tonto. A ver, non sea tan tonto. Nunha das peticións, que llas ensino eu, que a teño aquí, da hemeroteca, unha das cousas que pedían que Lalín non tiña era eso. Despois, a posterior, o tiña, noutras das peticións. O BNG daquelas votou a favor, pero es que non nos doi votar a favor. A vostede o que lle quero dicir, madre mía, eu sempre digo que é imposible que... Bueno, os novos sempre son peores que os vellos no seu partido. E vostede, tal. Di, o que lle molesta a vostede o da P53, o que? Que o PP fixera a autoestrada máis cara do Estado. Iso que lle molesta a vostede. Pero vostede é un enfermo. Vostede como pode ter tanta jeta de decir que lle molesta o BNG o da P53? O que? Que os veciños de Lalín paguen a autoestrada máis cara ou kilómetros que non van? Que na fixo? O BNG? Quen vota en contra cando gobernou en Madrid? Quen? O partido onde ti militas. Inda ter jeta aquí a citar a P53. Este, de verdade, o teu bueno, eu creo que hai especialistas para tratar os problemas que ti tes e que, ademais, todos os necesitamos seguramente nunha etapa da nosa vida, é o primeiro. Mira, e cambiaron moitísimas cousas. Densidade de poboación, densidade de tráfico. Houve un momento que decían que non tiñamos densidade de tráfico. A Nacional 525, se non ten densidade de tráfico, a ver cala ten. Entón, houve moitísimas cuestións que cambiaron. E claro, se me comparas Lalín con Foz, calquera pode imaginar o que facer un examen en Foz
e facelo en Pontevedra ou en Lalín. Pois, evidentemente, é moito máis fácil en Foz. Pero, desde logo, mire, hai cousas que se pode vir aquí e querer quedar de simpático. Usted de simpático quedou de desinformado e de atrevido. Nos traemos aquí para que isto vaya outra vez avalado polo pleno. Pero presentado onde hai as competencias. En Madrid, onde vostedes gobernaron moitísimos anos e lle negaron sistemáticamente... Vai terminando. Ben, o concelleiro... tes que queres terminar ti? Home, unha moción miña vai terminar... Non, é el, perdón, é que pensei que... No, que... A ver, que foi... Perdón, que foi un erro meu, hombre, que foi un erro meu. Me daba conta que era unha moción túa, porque como tanto foi nosa, non me daba conta. Ben, Pablo, nora boa pola defensa e non lle fagas caso a Paco Vilariño porque che chame, como che chamou? Panoli. Panoco. Bueno, eu mirei sinónimos de Panoli e pon Lelo, Parvo, Memo, Simple, Pánfilo. E se queres, cal deles queres? Escolle un. Pablo é unha persona lista, non é un listillo, é unha persona lista. Eu demostrará que ten bagaxe para demostralo. Non lle quepa a vostede dúbida. O que pasa é que vostedes os do bloque son uns demagogos que pensan que son chave de moitas cousas e non se dan conta que non son de tanto. Porque todo isto é un canto ao sol. Iso traballei no eu, señor Vilariño. Perdóname. A ver. Espera. Se me deixas acabar. Eu escoitei o que dixeches, creo que me debes escoitar ti, o que diga eu. Vale. Entón, como te escoitei o que dixeches, mira, nos levamos unha moción. Esa moción non foi unha roda de prensa aquí para quedar ben e non gastar nada. Levaba as firmas das autoescuelas de Lalín, levaba as firmas dos colectivos, das cooperativas. Era unha moción ben traballada, non era un canto ao sol como este. Que nós imos votar a favor para que non digan que sí, pero non. Nós votamos a favor. Pero isto é unha absoluta estupidez como a presentades, porque ten posibilidade de progresar cero. E vostede sábeo. Polo tanto, nós presentámoslo aquí coa mellor das intencións, avalámoslo con quen había que avalalo, cas cooperativas de gandeiros, cos colectivos todos que había, e levamos un montón de firmas para lá, e logo eu pedí unha entrevista ca directora xeral de tráfico e fun a ver, personalmente, a través de algún ministro interposto para que me recibiran, e expliqueille como era caso. E dixeronme que iban a estudiar, pero cando dixo unha cousa chirín que o van a estudiar, é sinónimo de que non. Vale? Por lo tanto, iban a estudiar e ainda o deben estar estudiando. O que é certo é que non queren dotar de máis persoal. Era factible, e algún día farase, supoño, ou quitarán os outros. Entón, a mí o que me dixeron naquel momento non pode dicir que nós non o traballamos porque eu traballeino, porque fun a Madrid unha, dúas, tres veces, nós traballámoslo. O que pasa é que non saleu por qué? Porque o goberno non quixo, pero é que despois vostedes durante 4 anos gobernaron tampouco a presentaron. Eu cando gobernei presenteina, vostedes gobernaron ou non presentaron. E aquí todo o mundo nos gustaría que fixeran aquí os exámenes de tráfico, todo o mundo. E a min o primeiro, pero eu traballei, non é? Eu non presentei unha moción e aí vai. E logo o Rego vai a presentar ali, menuda jeta ten. Agarra e presento da AP53 porque yo reclamaches ti de remanguille ao final que despois noutros documentos aparecía AP53, noutros non, e nin puñetero caso lle fixo o Goberno do Estado, nin lle vai facer. En toda a legislatura a AP53 por parte do Estado e da intervención do bloque, a pesar de que iba no convenio de legislatura, non lle vai facer nin puñetero caso. Ningún estudio se molestaron en facer, ningún estudio. Xa non digo facelo, ningún estudio. E neste caso vai pasar o mesmo. Vostede sabe, presentará ali no Parlamento, moi ben, eu xa falarei cos nosos diputados, e os nosos diputados, tranquilo que non van votar en contra, pero sabe unha cousa, non van votar en contra, pero sabe unha cousa, que o señor Rego, cando fai falta o seu voto para apoiar a Sánchez, tamén pode negocialo conforme negocian outras cousas, tamén pode, digamos, transaccionalo. Sí, en contra dos orzamentos, sí, e non votou a favor da investidura, non hai acordo de investidura. Hai un acordo de investidura que non se cumple para nada.
Por eso non se cumple para nada. En todo caso, nós vamos votar a favor, pero que sepan vostedes que xa me gustaría a min que viñeran e que se collen en vez desta moción o historial que hai na Dirección General de Tráfico, sería moito máis eficiente. Moitas gracias. Votamos. Votos emitidos 19, sí 19. Apróbase por unanimidade. Punto siguiente, rogos e preguntas. Alguna pregunta? Hai alguna moción por urxencia, di o secretario? Non. Rogos e preguntas? Algún rogo, alguna pregunta? Empezamos solo vos? Que lle dou primeiro, dos dous? Xa estedes aquí. Vale. Quen fala primeiro? Teresa ou ti? Venga. Para que remate a cousa máis doce. Señor alcalde, eu rogolle, en primeiro lugar, que cando son atacados os altos funcionarios do Concello, o máximo representante do Concello salga en defensa de alguén, ou de dúas persoas que son altos funcionarios máis que cualificados e que fan informes que podemos estar de acordo con eles ou non, pero fan o seu traballo de xeito absolutamente independente e víronse públicamente insultados por un sindicalista ao que eu non lle tolerei nin a máis mínima. Pídolle que se poña do lado de quen ten que estar, que son os funcionarios que ten o seu carón e que son xente máis que decente, que non son xentuza como os cualificaron en unha rolda de prensa e que simplemente teñen o seu criterio. Punto 1. Punto 2. Rógollo, señor alcalde, tamén que teña ben darlle para adiante a posibilidade de que o Departamento de Igualdade faga o informe solicitado por toda a oposición sobre a cuestión do presunto machismo en artigos da publicación La Lín e Comarca, porque se está facendo de xeito repetitivo e creo que non temos dereito a solicitalo porque non é nin o secretario de interventora, senón que depende de vostede. Pídolle que non me faga traer este tema a pleno, porque estou disposto a traelo. Despois me gustaría saber por que, dende o respeto máximo á persoa que vou citar, siguen misturando o que é o Partido Popular co que é o Concello de Lalín, en calidade de que a señora Eva Montoto foi a unha reunión coa Consellería de Sanidade. Non dubido das boas intencións, pero creo que deben ir as persoas lóxicamente competentes como a señora Candala Roy e como é o propio alcalde e non alguén que en este momento non é ninguén. Ese é un rogo ou unha pregunta? Rógolle que non faga... Ese é un rogo ou unha pregunta? Rógolle que non faga este tipo de cuestións de misturar o que é o partido co que é o goberno. Eso pode ser un rogo, César. Sí. É que se isto me roga algo que eu lle teño que contestar, eu non podo contestar. Vale. Entón aclaremos. Sabe, pódeme contestar o que vostede considere do xeito que vostede considere. Unha cousa é unha pregunta, outra cousa é un rogo. Eu rógolle que non misture o partido co Concello. Non se preocupe que nunca o misturamos. Despois, hai un moi contundente, perdón, é que non lle escoitei, dígame. Que non se preocupe que non o misturaremos. Usted tranquilo. Quero dicir, o partido co goberno. Oiga, sempre me di... Pero as personas somos as mismas, Sí, pero sempre me di este tranquilo. Eu son presidente do Partido Popular en Lalín e tamén son presidente do Pleno. Moi ben. Sí, e tamén traen aquí a Feijóo de Pregoeiro en condición de presidente da Xunta. Certo. Sí, certo. E non veu Touriño porque non quixo. O que pasa que normalmente... E non veu Touriño porque non quixo. E non veu como se chamaba o de Allariz. E non veu a Xo Quintana porque non quixo. Vale? Sí. Pero os que queren. Moi ben. Sigamos en este ambiente caciquil, non hai problema ningún. Rogo yo, señor Cuñarro, que non minta presuntamente en prensa cando di que non houve queixas por parte dos actos, de algúns actos, non de todos, do que aconteceu na carpa. Habrá que institucionalizar algo, claro usted, que é un rogo e que é un tal, porque senón é unha parte dos rogos. Collo, pero rogo... Señor secretario, estou non facendo correctamente. Unha certa lógica. Señor secretario... Se van a utilizar os rogos para semejante estupidez. Señor secretario, bueno, primeiro...
A ver, pero o que non pode ser, eu rogo ao señor Cuiña que faga non sei que, non sei canto. Eu rogolle primeiro que non se dirixa a min en termos de estupidez que fun correcto todo o pleno. Eu non digo estupideces, digo cousas nas que pode non estar de acordo, pero estupideces non. Pero vostede o que non pode facer é convertir isto nun circo. Ao mellor interesa, en un pero a mí non. Pero vostede rogo o que queira e pido o que queira, pero é que vostede non é competente en este caso para decirme se estou facendo os rogos correctamente ou non, é o señor secretario. Señor secretario, estou facendo correctamente os rogos, sí ou non? Por lo tanto, sí, de acordo, gracias. É o que pensaba eu. Nin máis nin menos. E remato... O sea, se empeza ca palabra rogolle, pode dicir que vostede é un cabestro, entón, rogolle, e por favor, seamos serios. Como se empeza ca palabra rogolle? O sea, que se empeza ca palabra rogolle, pode se facer... Quédame dous. Bueno, quédame dous. Perdón, señor secretario, pero como pode dicir semejante tontería, hombre? No, pero non quero que diga unha pregunta, pero non me diga que un rogo se empeza ca palabra rogolle. Quédame dous rogos. Como queira. Señor Crespo, a ver, por favor. Señor Crespo, rógolle que admita democráticamente o zasca que lle acaba de dar o señor secretario. E rógolle por último tamén, e isto máis serio, que tomen en consideración, porque senón teremos que falar en outros termos, do informe demoledor que a señora tenente de alcalde a mellor non lle gustaba moito que se coñecese sobre o que pasa co... Iba a calificar algo de panfleto, non o quero facer, sobre o xornal La Liña e Comarca e sobre como están facendo vostedes administrativamente. Pensei que iba a falar de outro xornal. Pensei que iba a falar dun xornal digital. Rógolle que teña en conta o informe demoledor do señor secretario, porque eu sei perfectamente o que están facendo, pero non me penso quedar quieto con quen non o merece, ou senón con quen merece todo o contrario. Digo yo aquí claramente, porque non quero ningún problema con vostede, moito menos persoal, por suposto, nin político. Pero estou dicindo que por aquí non vou pasar, e máis cos informes que hai da señora interventora e do señor secretario con este tema. É unha recomendación que lle fago de xeito constructivo e se me quere admitir afable. Teñamo en conta este rogo que estou facendo. E agora ten se me permite, Teresa Varela. Teresa Varela ten a palabra. Eu non vou rogar nada, eu só vou preguntar. Usted faga o que lle dé a gana, que está no seu dereito. Gracias. Se di rogo, se non... Ti se pos rogo che podesme matar a min, que según o secretario é legal. Mira, di, rogolle e mándame unha... Mira, dis, rogolle e mándame unha botella a cabeza e é un rogo. Non... Hombre, é que o que dixo o secretario non ten per nin cabeza. Hombre, dice, se empeza dicindo rogolle, despois pode decir o que quera ou convirte un rogo nunha moción. Hai que ser hábil, Pepe, hai que ser hábil tamén. Eu non estou de acordo co secretario para nada, el ten todo o dereito de dicir o que quera, pero eu non estou para nada, estou nas antípodas do que el di. Porque, o sea, que se ti pos a palabra rogolle, podes dicir o que che dé a gana. Non, concho, non. A xente cumplindo os requisitos de forma que eu non podo entrar no fondo. Home, no fondo... Está pedindo unha actuación municipal, e punto. Aí está. Vale. Gracias, César. Si a min pareceme ben. Dá gusto ter un secretario de nivel en la LIN. Dá gusto ter un secretario. Valo votar de menos. Bueno, ou eu, o próximo mandato, veremos. O gusto é para ti que estar na oposición, certo? Claro que dá gusto. E no goberno pensaba o mesmo, sempre que dixen, ademais. No. No goberno pasaba o mesmo. Sí. No, estás equivocado. Co secretario, sí. Non. Como que non? Estás equivocado. Eu só quería facer unha pregunta. Con respecto á oposición, non. Con respecto á oposición, non. Pasaría o mismo para o goberno. No traballo de goberno. Non teño queixa. Teresa, ti que me rogas. Ti procura rogarme, non me mandar unha botella a cabeza, vale? Porque o secretario daría por ben feito. Venga. Non é a forma miña de ser facer ese tipo de cousas, pero bueno, eu simplemente quería que, como tivemos acceso aos decretos deste pasado mes, e sí que viñeron facturas reparadas, pois preguntar que carroza foi transportada, porque hai unha factura de grúas, e como aquí só ven a relación, non veñen as facturas, non se ve o concepto. Entonces, pois quería saber que carroza se trasladou mediante unha grúa. Moi ben. Gracias. Mais, alguna cousa máis? Non vou rogar nada nin. Fagolle unha pregunta. Hai algún rogo, alguna pregunta máis? No, eu digo
se hai algún rogo, non me convirtas un rogo nunha moción, porque o Cuiñas vai convertir rogos en mocións. A ver, señor secretario, o alcalde pode facer rogos ao pleno ou non? Tiña que saber, o que xa leva moitos anos de alcalde. Por eso, pero... Leva moitos anos xa tiña que saber. A ver, é certo, pero eu que lle digo é que, a ver, o que non podemos facer, o que non podemos facer é prostituir a cousa, é dicir, eu rogoche que tal, porque se me preguntas podoche contestar, se me rogas é chabacano, que é unha forma, digamos... Non, a ver, vamos a ver, se eu podo dicir a vostede, e vostede coinxirá comigo, rógolle que non faga cacicadas todos os días porque é vostede un cacique, porque tal, e como puxen a palabra rógoche, según o secretario é legal, porque eu poño rógoche, e según o secretario é legal, pero sabe que vostede non me está rogando, senón que me está preguntando. Entón, agora, eu ao secretario xa lle encargo máis informes dos que dá feito, porque cando llevou cun informe nun cor dá feito, todos os que lle pido, entón, xa lle encargo bastante máis dos que dá feito. Perdón, rematamos o pleno. A ver, por favor. Deixademe rematar o pleno. Digo que, independentemente do que opine o secretario, que é moi dado a opinar o que queira, faltaría máis, para iso é o secretario que é moi dado a facer as súas opinións. O sea, de lado do debate político. Non, eu deixámoslo de lado do debate político, por suposto que o deixamos. Eu que digo é que, se eu fago, eu quero, xusto esta comedia, home, falou acaso, sí, xusto, esta comedia, claro. Esta comedia, xusto. Mira, levas un aplauso. Non se queixe vostede que leva un aplauso. Esta comedia, xusto, porque se eu fago un rogo en forma de pregunta e poño rogo, non lle das a opción de contestar. Eso é inmoral, porque os rogos non se poden contestar. Os rogos non se poden contestar. As preguntas, sí, pero se eu lle fago a vostede unha pregunta en forma de rogo, rogoche que non fagas non sei canto e tal. Moi ben, é un rogo, sí, pero realmente está descafeinado, porque lamento que tiñas que fazer unha pregunta como fixo Teresa. Perdóname, eu podo facer tamén rogos. Eu podo facer rogos porque o secretario dixo que levaba tantos anos de alcalde que podía facer rogos, que tiña que sabelo. Entón, como tiña que sabelo, estamos no apartado de rogos e preguntas. Entón, antes de levantar a sesión, rógovos que entón falamos de facer a foto isto en baixo ou así, pero ao mellor podíamos utilizar, que collemos todos, o balcón do ayuntamiento, que non se utiliza casi nunca, é un balcón bastante chulo, e podemos nos poñer aí no balcón, podemos poñer aí no balcón, ou se non se queredes facemos lá abaixo, a min dame igual, Pois podémola avisar aí a Inma que veñan para facer unha foto abaixo e poñémonos aí no balcón.